Ben, bos días a todos e a todas. Dá comezo o pleno ordinario do Concello de Pontevedra do 18/4/2016. Ben, hoxe imos a estrear un novo sistema propio de grabación do pleno na súa integridade. Agardamos que daqui ao verán poidamos facer xa unha retransmisión en directo por internet de todo o pleno. Polo tanto, o mecanismo consiste no seguinte: todos teñen vostedes un micrófono aí diante. Cando se apreta o botón se pon verde, que é a solicitude da palabra. Cando sea para estar en uso da palabra poñerase en roxo. Hai un pequeno período refractario, que deso sabemos máis os homes que as mulleres, pero que é imprescindible para bueno, por darlle algo máis de... É imprescindible para que as cámaras que están apuntando aquí pois poidan xirar e apuntar enfocar a persoa que vai a ter uso da palabra, non? Pido disculpas anticipadas porque a min as cuestións estas tecnolóxicas me leva algún tempo controlalas, o sea que, en todo caso, pois este é un pleno de proba, non? Vale. Ben, pois, dito isto, bo día a todos e imos a empezar co orde do día. O primeiro punto é a aprobación do borrador da ata da sesión ordinaria do 21/3/2016. Hai algunha intervención ao respecto? Se non, dase por aprobada por unanimidade. Pasamos á parte resolutiva, que é o punto número 2 da orde do día, ordenación do territorio e urbanismo, ratificación no seu caso do acordo da Xunta de Goberno Local do 22/3/2016 sobre requerimento de anulación da resolución do 20/1/2016 relativa á prórroga de ENCE. Ten a palabra o señor secretario. Bos días. Paso a ler a ditame da Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente do 5 de abril deste ano, que ditaminou favorablemente a presente proposta cos votos en contra dos dous concelleiros do Partido Popular e a abstención da concelleira do Grupo Mixto Ciudadanos. Algunha intervención? Non hai intervencións? Sí, mima. Ten a palabra en primeiro rollo dona... Estou esperando o período ese. É que como as mulleres non o levamos ben, pero a ver se xa me enfoca. Bueno, primeiro, moi bons días a todos e a todas. Este tema, aínda que pode parecer pola número de veces que veo a este pleno, e porque se trata dun paso máis no expediente administrativo que hai no Concello respecto da última decisión do Goberno de Estado respecto de ENCE, sí que é un tema que ten moito interés e que ten moita importancia, porque do que se trata é de solicitarlle ao Ministerio de Medio Ambiente que rectifique e que a resolución pola que fixo que ENCE teña concedido unha prórroga durante 60 anos máis na ría de Pontevedra, e 60 anos máis supoñen pois que todo este século vai estar ENCE aí na ría de Pontevedra condicionando todo o futuro da ría, que aínda están a tempo, que é unha decisión que aínda se pode dar para atrás, que reflexionen tendo en conta que a sociedade pontevedresa masivamente lle está solicitando que esa prórroga non se conceda, que rectifiquen a decisión, que están a tempo de facelo, que neste momento un goberno que está en funcións na situación na que está neste momento o Goberno do Estado, ademais, o normal sería que rectificase a decisión, porque non só é Pontevedra quen llo pide, non só é a sociedade de Pontevedra quen masivamente llo pide, sino que todas as sociedades conscientes
que non entenden por que nunha ría como a de Pontevedra, co valor que ten, co potencial que ten, se prima a instalación desa fábrica durante 60 anos máis. Unha instalación que é responsável da contaminación da ría, unha instalación que verte máis de 13 millóns de metros cúbicos cada ano a ría de Pontevedra. Esos son os seus datos, non son datos que teña este Concello, que nin siquiera pudo ter acceso a ese expediente porque estivo a exposición pública durante moi pouco tempo e en Madrid. Unha falta máis de respeto por parte do Goberno do Estado sobre as decisións que hai que tomar en Galiza porque lle afectan a Galiza. A falta de respeto por este país, polo seu medio e polo seu futuro chega ao extremo de que un expediente destas características se somete á exposición pública en Madrid para deixarnos claro que nas decisións económicas, que nas decisións ambientais, quen manda é Madrid. E nós tamén nos remexemos ante eso. Tamén nos opoñemos claramente a que decisións que van condicionar todo o futuro da ría de Pontevedra e o futuro de Galiza tamén sexan tomadas de espaldas á sociedade galega, de espaldas á sociedade pontevedresa en Madrid e, ademais, con nocturnidade e alevosía, como se fixo neste caso. Unha empresa que tería que estar aportando 10 millóns de euros anuais ás arcas públicas en materia de imposto, tanto polo coeficiente da agua como polo canon de vertedura. Impostos da Xunta que recaudan os concellos para os cidadáns e que todos, absolutamente todos, temos que pagar. Aquí é unha demostración máis de que o Goberno do Estado e a Xunta de Galiza, coa súa complicidade, non hai máis que ver, as viaxes, reunións, todo o que estivo pasando estes días, é sumisa cos poderosos, sin embargo, é implacable cos veciños. Veciños que ven incrementados os seus impostos polo único feito de consumir agua e, sin embargo, a ENCE se lle perdona ano tras ano, tras ano, tras ano, millóns e millóns de euros dese imposto. Polo tanto, como decía ao principio, está o Goberno do Estado a tempo de oír a sociedade de Pontevedra, está a tempo de rectificar, que reflexione, que pense en que o que nos estamos xogando é o futuro da ría e se esa é a herencia que lle queremos deixar aos nosos fillos e aos nosos netos. Porque esta decisión que tomou o Estado, xa decía, a espaldas da sociedade galega, co que implica para o noso desenvolvemento económico e co que implica para o noso futuro, esa decisión non vai afectar hoxe, vai afectar hoxe, dentro de 10, dentro de 20, dentro de 30, dentro de 40, dentro de 50 e dentro de 60 anos. Condena a ría de Pontevedra a súa desaparición como produtora pesqueira, marisqueira e polo potencial turístico, porque neste momento, donde o turismo é un sector importante en Galiza, que promoción turística se pode facer dunha ría que, así como se entra nela, o primeiro que se ve é unha instalación que ningunha outra sociedade europea admitiría dentro dun entorno urbano. Ese é o destino que quere para nós España e o destino que quere para nós o Goberno do Estado. Polo tanto, que rectifiquen, que están a tempo. Eu sei que son conscientes, teñen que ser conscientes a estas alturas do erro tan gordo que foi a súa decisión. E, desde logo, tamén teñen que saber que a sociedade de Pontevedra non está en venta. E non está en venta e non estivo nunca. Que paguen o que teñen que pagar, pero que non pensen nunca que nos van comprar, nin a nós, nin a ninguén da sociedade pontevedresa. Porque cando nos chegamos ao futuro non admitimos limosnas. E iso é o que parece que está neste momento querendo facer a Xunta con ENCE. Darnos unhas limosnas para ternos calados e que teñan en conta que, se non rectifican, a loita para que ENCE salga da ría de Pontevedra vai seguir. Moitas grazas, señora da Silva. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Xa podo. Non te toca, le toca a Luís. Ten a palabra o señor Rei. Bo día a todos. Desde o minuto 1 da prórroga de 60 anos a ENCE estamos na batalla pola anulación nas tres frontes onde se libra, que é na popular, na política e máis na xudicial. Na vía da movilización popular
secundamos a manifestación do día 29 de xaneiro, a primeira que houbo despois de coñecerse unha decisión que tanto perxudica a ría de Pontevedra e a todos os pontevedreses, e participando tamén activamente na plataforma Ence Fora. Na vía política, o grupo En Marea conseguiu dos demais partidos de esquerda e nacionalistas, obviamente entre os que están presentes no Congreso dos Diputados, o apoio para unha proposición non de lei de só 2 puntos, pero 2 puntos clarísimos. O primeiro, a volta da Lei de Costas á súa redacción anterior, a conservacionista de 1988 fronte á contrarreforma do ano 2013. E o segundo punto, a anulación da prórroga concedida por un goberno en funcións. Ademais desa vía política, pensamos que é decisivo seguir a vía judicial. Neste sentido, nos apoiamos as iniciativas emprendidas desde un colectivo como Salvemos Pontevedra e, por suposto, tamén acordos como este do Concello que, desde logo, vai contar con o noso voto a favor. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández, ten a palabra. Xa? Xa. Vale. Cando está en vermello xa se pode falar. Vale. Bueno, eu son como o señor alcalde, tardo en coller estas cuestións tecnolóxicas. Tardas en coller. Bueno, bons días. Os socialistas imos a apoiar todas as medidas administrativas, xudiciais e sociais ou de calquera tipo que se adopten para evitar a permanencia de Ence na nosa ría, máis alá do 2018. Pero queremos aproveitar para facer tamén algunhas reflexións críticas hacia a actitude do señor alcalde. Nós compartimos as iniciativas que se están a facer, señor alcalde, pero creemos que o seu cargo lle exixe a vostede un pouco máis. Non é suficiente ir tra a pancarta ou facer roldas de prensa. Vostede non é un cidadano máis. Vostede é a persona que escolleu a cidadanía de Pontevedra para que xestione o Concello, e iso non é un tema menor. Ten vostede unha responsabilidade engadida polo cargo que ocupa que non está a cometer. Vostede debe trascender da protesta e remangarse para buscar alternativas, e non o está a facer, ni siquiera o intenta. E iso é impropio dun alcalde se de verdade se preocupa polo futuro dos seus veciños. Resulta curioso que teña que ser o Partido Socialista, dende a oposición, o que intente abrir canles de comunicación que permitan explorar novas vías, sempre dende o rexeitamento a ubicación actual da empresa máis alá do 2018. É incomprensible que vostede, señor Lores, non estea intentando sentar ao redor dunha mesa as 4 administracións e a empresa para falar de posibles alternativas. É absolutamente incomprensible, máis ben é absolutamente inadmisible. O Partido Socialista comprometeuse a intentar que esa mesa, comisión ou como se lle queira chamar, chegue a constituirse. En ese sentido estamos traballando xa. Dende logo, as administracións nas que gobernamos ou gobernaremos sentaránse. Espero que vostede este á altura e que non só se sente, senón que colabore con nós de forma activa para facer posible esa opción. Non basta con protestar, señor alcalde. Eso está ben para os milleiros de pontevedreses que o fan, pero a vostede hai que exixirlle un plus e a responsabilidade se non o fai. Dende logo, os socialistas sí que o faremos. Con vostede mellor, pero se é necesario, sen vostede. Porque xa perdemos 17 anos nos que se puderon facer cousas e non perdan máis o tempo. A segunda reflexión que quero transmitirlle é que se Ence é un asunto importante, que o é, non é o único. Esta cidade necesita un impulso que non se atopa nunha penalización máis ou nun cambio de sentido dunha rúa. Hai asuntos de enorme importancia que vostede está ignorando e que son vitais para esta cidade. O saneamento da ría, cuestión de vital importancia. O PESIón, o diseño dun plano estratégico, o transporte público, a humanización integral de barrios, a reactivación económica. Son temas capitais para o futuro desta cidade que merecen a mesma atención que o asunto de Ence. E nós non vemos esa actitude pola súa parte. E nos preocupa. Se se dese unha volta pola cidade, daríase conta de que ese impulso, ese ímpetu, está esvarecéndose. Estamos camiñando hacia a tristeza, cara a desilusión. E iso non se arranxa con actuacións cosméticas, señor alcalde. Hai que atacar os problemas de fondo e hai que decidir o que queremos ser para impulsar as transformacións necesarias. Sería bo que empezase a cumplir
tamén esa parte das súas responsabilidades. Moitas gracias. Xa está, non? Moitas grazas, señor Agustín Fernández. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, en primeiro lugar, nós non imos apoiar esta ratificación dunha decisión tomada pola Xunta de Goberno Local, que é a competente para adoptar iniciativas xudiciais e requerimentos de anulación. En todo caso, agradezo que traia este asunto pleno para darnos a oportunidade de decir que siga habendo políticos que prefiren falar do pasado e hai outros políticos, como o Partido Popular de Pontevedra, que preferimos mirar hacia o futuro. En ese sentido, nós non imos traballar por destruir nada, sino por tratar de compatibilizar a industria co medio ambiente, co desenrolo de Pontevedra. En ese sentido, xa está anunciado que o saneamento da ría vai contar, ademais, cunha contribución, exigencia por parte do Goberno da Xunta de Galicia de 15 millóns de euros para sanear a ría de Pontevedra coa ampliación da depuradora. E sería convinte que, dende o Concello de Pontevedra, se tomara nota desto, se colaborara no saneamento da ría, se eliminaran de unha vez por todas os vertidos que a día de hoxe seguimos botando desde Pontevedra ao río Lérez e, por tanto, a ría, e que se tomara en serio de unha vez por todas este tema do saneamento. E, a partir de aquí, buscar compromisos de maior inversión, de maior industria e maior emprego, que creo que sigue vostede a día de hoxe sin darse conta de que a falta de emprego e a falta de oportunidades é o problema número 1 que teñen os pontevedreses. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, unhas pequenas consideracións. Empezando polo principio, eu só tiña que decir que, bueno, alégrome de que o PSOE manifeste a súa oposición a ENCE. O que non entendo moi ben é a expresión de xa perdimos 17 anos, porque, claro, nos últimos 17 anos houbo gobernos do PSOE no Estado. E a verdade é que non se viu por parte do Estado nese momento, por parte do Goberno de España nese momento, ningunha decisión importante, nin que se sentasen en ningún sitio para garantizar que ENCE salía da ría de Pontevedra. E esa mesa da que falaba o señor Fernández debe estar un pouco apolillada, xa debeu comer a carcoma, porque se non recordo mal, esa mesa xa falaba dela Touriño cando era presidente da Xunta. Xa constituía unha mesa para falar das alternativas. En este momento, só hai unha alternativa, anular a prórroga de ENCE. É a única alternativa que hai. A única alternativa é anular a prórroga de ENCE. E a verdade é que da reunión que tivo o PSOE co conselleiro delegado de ENCE, co señor Comenares, parece que, bueno, pues que quedaron un pouco afectados. Porque el ve tristeza, donde nos en Pontevedra vemos convicción. Convicción no futuro dunha cidade, convicción no proxecto que colectivamente estamos desenvolvendo e seguridade de que ENCE ten que deixar a ría de Pontevedra. E só hai unha cousa que me preocupa como pontevedresa, non como concelleira, preocúpame como pontevedresa e como galega. O feito de que dixera que o PSOE se sentaría coa empresa a negociar se estaban no Goberno do Estado. Coa empresa neste momento non hai que negociar. A empresa neste momento hai que anularlle a prórroga. Hai que anularlle a prórroga, porque esa empresa sabía que no 2018 se lle acababa o seu plazo para estar na ría de Pontevedra. E o que fixo foi negociar no Estado, algún día se saberá a cambio de que, e negociar co Partido Popular a súa permanencia. E o que nos preocupa é que neste momento se digan representantes do PSOE que hai que sentarse coa empresa. Supoño que sería, bueno, pois, que non deixaría de ser un equívoco e que realmente manteñan a postura firme que a día de hoxe din que teñen en contra da permanencia de ENCE en Pontevedra. E ao respecto do portavoz do Partido Popular, a verdade é que tampouco esperaba nada diferente. O señor Moreira vese na obriga de ter que defender, e ademais penso que con convicción, a
permanencia de Ence na ría de Pontevedra. Ten que decir que unha fábrica, unha industria que durante anos e anos e anos contaminou na ría é o futuro da ría de Pontevedra. A verdade é que non deixa de ser desolador que por parte de representantes públicos pontevedreses se diga que como queren garantizar o futuro, que como queren o futuro da ría, Ence ten que permanecer aí. E despois se atreva a falar de saneamento, cando está falando de que permaneza aí o maior foco de contaminación que ten a ría de Pontevedra. Eses 13 millóns de metros cúbicos anuais verten colis. Todas as celulosas do mundo fan. Todas. E se alguén ten que implicarse no saneamento da ría é a Xunta de Galiza, porque a depuración é da súa competencia. E vostede, como deputado, supoño que xa terá presentadas un montón de iniciativas a este respecto no Parlamento sobre a necesidade de que Aguas de Galicia sanee e depure a ría de Pontevedra porque é da súa competencia. O único que se lle ve a vostede é defender a decisión que o Partido Popular negociou coa empresa de permanencia na ría de Pontevedra 60 anos máis. Como xa dixen antes, a cambio de que saberás algún día, porque todo se acaba sabendo, todo, absolutamente todo, se acaba sabendo. Pero neste momento pensen un pouco na responsabilidade que teñen co futuro. Empecé a miña intervención dicindo que era un chamamento á reflexión e á rectificación. Rectifiquen. E como lle decía na miña primeira intervención, a sociedade de Pontevedra, a sociedade galega non acepta limosnas. Nós somos os que queremos decidir sobre o noso futuro. Queremos decidir sobre a ría de Pontevedra e non vamos a aceptar quen está provocando o problema nos veña cunha limosna, porque non queremos ser unha colonia, non queremos que o que nos ocasiona o problema nos veña a decir que nos salva, cando sigue contribuindo o problema unha outra vez. Isto, señor Moreira, non estamos falando de que as decisións se toman na metrópole sobre as colonias da periferia. Queremos tomar a decisión nós. A sociedade de Pontevedresa falou clarísimo que non quera a permanencia de Ence e vostede debería contribuir a esa reflexión e a esa rectificación. E, polo tanto, dígalle a quen corresponda, se aínda ten comunicación con esas persoas, que rectifique esta decisión, que están a tempo de facelo e non pasar a historia como responsables da permanencia de Ence na ría de Pontevedra. Porque, como lle decía, non é unha decisión para hoxe, é unha decisión para todo o século no que estamos. E iso parece ser que o que lle queren deixar a conta, a cambio de non se sabe moi ben o que, os veciños e veciñas da ría de Pontevedra de agora e do futuro. A moitos que aínda están por nacer é o que lle queren deixar. De verdade que deberían reflexionar sobre isto. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, vou intentar explicarme un pouco mellor, porque parece ser que non se me entendeu ben ou non se me quere entender. O Partido Socialista é o responsable da elaboración e aprobación da Lei de Costas no ano 1988, co seu correspondente regulamento que estableceu que Ence se tiña que ir daí no ano 2018. Iso fixo o Partido Socialista, non o fixo o BNG. Fixo o Partido Socialista. Por lo tanto, algún mérito tenemos que ter, ou algunha rentabilidade temos que ter no tema de que Ence se teña que ir daí no ano 2018. Nós tampouco fomos os que modificamos a lei para evitar esa marcha, eso foi o Partido Popular. Por tanto, vamos a ter claras esas cousas. Cando decimos que perdemos 17 anos, decímolo conscientemente. É dicir, porque vostede di que hubo gobernos do Estado, evidentemente. Hubo gobernos no Estado, como xa lle digo, que no ano 88 aprobaron unha lei de costas modélica. Por certo, en Galicia hubo un conselleiro de Industria do BNG que saboteou conscientemente as posibilidades de que Ence se fora da ría. Saboteouna, boicoteouno conscientemente, nun goberno no que, ao final, non se pudo facer. Por lo tanto, a veces, cando se saca a lengua a pasear, hai que ter cuidado, porque tamén vostedes tuveron, no seu momento, responsabilidades de goberno. Por certo, teño a palabra eu. Por certo, insistía, 17 anos. En 17 anos non se fixo o que fixo unha asociación privada como foi Salvemos Pontevedra, que foi iniciar un procedimento de caducidade, que
se se houbera iniciado no ano 1999, probablemente tuvera un fin distinto o que tuvo, porque xa non houbera collido a modificación da Lei de Costas. Esa é a realidade. O Concello de Pontevedra non só non colaborou con Salvemos Pontevedra, sino que lle puxo todos os atrancos posibles. Si quere, os explico outro día, porque non nos dá tempo nun pleno. Pero coñezos a perfección. Ese señor que ten sentado a seu lado era concelleiro de urbanismo e nos negaba os papeles do Concello. A Salvemos Pontevedra. Nos los negaba. Tuvemos que ir a un contencioso administrativo. Tuvemos que ir a un contencioso administrativo para coñecer o expediente administrativo. Por lo tanto, cando digo que se perdeu moito tempo, seino de primeira man. Seino de primeira man. Por tanto, non diga cousas nas que se pode arrepentir de habelas dito. Se o señor alcalde e o BNG naquel momento decidiran o que tiñan que decidir, que era iniciar un procedimento de caducidade, a situación houbera sido hoxe moi distinta. Por lo tanto, por ese lado, creo que se equivoca. Tristeza, moita. Pregúntelle aos 7.000 parados. Pregúntelle ás 1.300 personas que non reciben ninguna axuda de ningún tipo nas súas casas. Pregúntelle se hai tristeza en Pontevedra. É culpa do Concello de Pontevedra? Non. Non, é certo que non. Pero pode poñer o Concello de Pontevedra elementos para paliar esa situación? Sí, fagámolo. Fagámolo. Deixémonos o mellor de cambiar direccións de sentidos de calles e fagámolo. Na nosa modesta posibilidade, que ao mellor non soluciona grandes cousas, pero fagámolo. Transmitamos ilusión a esa xente. Polo menos transmitamos ilusión. Por tanto, non diga que non hai tristeza cando esa situación se está dando en Pontevedra. O candidato do Partido Socialista xa dixo no seu momento, e xa se votou no Parlamento, que Ence se ten que ir aí no ano 2018 e que se hai un goberno presidido por o Partido Socialista, Ence perderá a prórroga concedida. Por certo, a proposición presentada pola Marea saliu adiante cos votos do Partido Socialista e enmendada polo Partido Socialista, porque senón, tal como estaba redactada, non deixaba claro que Ence se fora aí da ría no ano 2018, porque falaba no caso de que se declarase como vicio de nulidade radical. Por lo tanto, bueno, tamén convén que as proposicións non de lei se redacten algo mellor. Vostedes están instalados nunha situación que desde o punto de vista electoral lles dá sempre moito beneficio, que é a do enemigo exterior. Sempre dá moito beneficio, todos buscan un enemigo exterior. Vostedes buscaron como enemigo exterior a Ence. E entón, desde o punto de vista electoral, chapó, lles funciona perfectamente, pero que están gobernando. E gobernar significa buscar solucións e alternativas e sentarse con xente, aínda que sea para discrepar totalmente, aínda sea que para dicirlle á cara, por aí non tragamos. Aínda que sea para eso, hai que sentarse a falar. E vostedes non o están a facer. Por tanto, están a incumplir parte do mandato que lle deron os cidadáns, que é falar e buscar alternativas e solucións. Se as hai. E se non as hai, decille aos cidadáns, nós polo menos o intentamos. A mesa non está nada apolillada. A mesa ten que funcionar. Polo menos para sentarse para falar. Nadie morre por falar. Por lo tanto, como é a obriga dun alcalde buscar alternativas e buscar solucións, se as hai, é a obriga del liderar eso. E se non o quere liderar, se vostedes non o queren liderar, teremos que facer outros. Pero a nós nos gustaría estar acompañados de vostedes nesa mesa e buscar alternativas para Pontevedra. Non é só pedir que Ence se peche, que é importante pedilo, é importante que se vaya da ría, fundamental, senón buscar alternativas e solucións se as hai. E esa é a obriga de quen goberna, que para eso os votaron. Non nos votaron para facer roldas de prensa solamente, non nos votaron para facer cómics, votáronos para tomar ideas, para ter ideas e ter solucións. Para eso os votaron. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Rei, ten a palabra. Bueno, moi brevemente. Quixera recordarlles aos señores do Partido Socialista e aos señores do Bloque Nacionalista Galego que foron familia moitos anos. Foron familia aquí en Pontevedra, foron familia no goberno da Xunta de Galicia e agora están sendo familia no goberno da Diputación de Pontevedra. Por lo tanto, non nos regalen unha riña entre familiares. Pensamos que non é este o momento de volver a abrir un debate interminable e monográfico sobre a presenza de Ence na ría. Aquí estáse debatendo un requerimento para que o Concello interveña na vía xudicial
contra esa prórroga de 60 anos concedida por un goberno en funcións á empresa ENCE, e é preferible cinguirse a iso sen recordar vellas liortas familiares. Bueno, nada máis. Volvo a reiterar que nós votamos a favor disto. Moitas grazas, señor Rei. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, a familia ben gracias. Neste momento, de familia co Partido Socialista, creo que Podemos está intentando saber algo máis e xa saben polo resto de Galiza tamén bastante. Entón, señor Rei, preocúpese da súa familia, que da nosa xa nos encargamos nos. O respecto da mesa, de verdade, é que hai cousas que non deixa de sorprendernos, porque cada vez que a sociedade pontevedresa amosa firmeza claramente para que ENCE salga da ría, ven alguén coa ocurrencia dunha mesa. Supoño que será pola carpintería de eucalipto, porque senón é difícil de entender. Porque xa estamos de mesa pa aquí, mesa pa lá, para negociar que? Porque non se entende o que hai que negociar. A prórroga é irrenunciable que non se conceda. Polo tanto, a partir de aí, ENCE sabe o que ten que facer, que irse da ría de Pontevedra. E a ningunha outra empresa en Galiza se lle está dicindo a vostede acabouse o plazo, ten que irse dai, pero non se preocupe, porque nos sentamos nunha mesa e llevamos a buscarnos o terreo e lle vamos a regalar. É que se está pretendendo que se sexa con ENCE e non o estou dicindo por vostede, señor Fernández. Eu só estou dicindo que a mesa, os tempos das mesas, hai moito tempo que pasaron. Neste momento o que hai é que anular unha prórroga. E, por certo, o Congreso dos Deputados é o legislativo. É o legislativo. Polo tanto, ten capacidade para legislar. E igual que neste momento se están presentando outras leis, tamén se pudo presentar como proposición de lei, e non como proposición non de lei, unha modificación da lei de costas, e non instar a un goberno en funcións que foi o que deu a prórroga a que rectifique. Non, puderon presentar unha iniciativa legislativa, e non o fixeron. Está moi ben que se faga unha declaración de intencións por parte do Congreso, pero teñen capacidade legislativa, porque é quen aproba as leis e, polo tanto, quen pode modificalas. E, desde logo, nós o que estamos agardando é que se faga esa modificación legislativa. E, pola miña parte, nada máis. Como hai unha maioría clara da sociedade pontevedresa que se manifesta tamén neste pleno, traballemos no que nos une, que é que ENCE salga da ría de Pontevedra. Que ENCE salga da ría de Pontevedra. Pero, desde logo, non nos pidan a este goberno municipal que nos sentemos a darlle a oportunidade a ENCE de negociar absolutamente nada, porque é innegociable que se vaya da ría de Pontevedra. É absolutamente innegociable. E despois, cando se marchen, xa falaremos. Moitas grazas, señora da Silva. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta. 6, 7, 8. Abstencións unha, perdón. Votos a favor 17, pode ser, non? Moi ben, pois pasamos ao punto seguinte. Punto número 3, ordenación do territorio e urbanismo, plan especial de infraestructuras e dotacións na rúa Antón Fraguas, na unidade de actuación número 35, aprobación definitiva. Ten a palabra o señor secretario. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, na súa sesión de 13 deste mes, ditaminou favorablemente a aprobación definitiva que nos ocupa coa abstención do concelleiro do Grupo Marea de Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Se non hai intervención, sométese o asunto a votación. Votos en contra? Sí, hai unha intervención. Señor Núñez, ten a palabra. Señor Rei Núñez. Bueno, ben, para justificar a nosa abstención, pensamos que oxalá que poida resolverse do xeito menos gravoso ou nada gravoso para o Concello un tema como este que ven coleando xa moitos anos. Eso redundaría en beneficio de todos os pontevedreses e alegraríamonos deso.
Con todo, é un asunto que seguiu ao longo dos anos voltas e reviravoltas en vías administrativas, en vías judiciais, que son a penitencia que houbo que pagar polo seu pecado orixinal. Permaneceremos atentos á pantalla á espera da segunda película da saga, que será cando teña que sair a licitación o novo concurso para a adxudicación do aparcadoiro. Nesta primeira non imos votar en contra, pero tampouco non imos votar a favor, porque non temos nada que ver con todo o percorrido que seguiu este asunto e aínda non sabemos en que dará finalmente. En consecuencia, imos absternos. Moitas grazas. Sométese, polo tanto, o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, 2. Votos a favor, 23. Apróbase por unanimidade, perdón, por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao punto número 4. Economía e Facenda. Aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 3/2016. No orzamento do Concello mediante crédito extraordinario e suplemento de crédito. Hai un voto particular do concelleiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, Raimundo González Carballo, como membro da Comisión de Economía e Facenda. O señor secretario ten a palabra. A Comisión de Economía e Facenda celebrada neste mes ditaminou desfavorablemente a proposición orixinal do señor concelleiro delegado de Facenda, que ven en facer, como dixo a presidencia, un voto particular que debería ser o primeiro en debater e votarse. Ten a palabra o señor González Carballo. Se lle das... Era o do refractario, claro. Era o de darlle ben, iso de darlle ben. Gracias. Ben, este asunto foi, como ben dixo o secretario, foi dictaminado desfavorablemente en comisión e, dado a normativa existente e dado, digamos, o posicionamento dos diferentes grupos políticos na comisión, pois se presenta un voto particular. O voto particular, en concreto, é retirar a partida 10.162.-625.01, o sea, colectores, composteiros e recollida selectiva, por un importe de 400.000 euros. En consecuencia, o que a propia modificación pois pasaría a estar situada en 1.443.000 euros. Nesta modificación, con este voto particular, pois iría incluída, por un lado, expropiación e adquisicións de terreos, como pode ser as expropiacións de Pasarón por un importe de algo máis de 286.000 euros de varios propietarios. Por outro lado, a UA 24 dos xuzgados por importe de case 243.000 euros, que maioritariamente é unha reclamación que presentou a empresa Constru 4, e o resto desta adquisición de terreos pois sería a adquisición de unha parcela en Mollabao e unha parcela no Burgo que están pendientes da inscripción rexistral, por iso se dota de crédito para a súa posible adquisición. Así mesmo, tamén iría incluído unha amortización de débeda por casi 514.000 euros e tamén o último prazo do convenio da Ronda coa Diputación de Pontevedra por 174.000. Despois hai dúas cousas menores, pero fundamentalmente son os asuntos que van a esta modificación de crédito que se financian na práctica totalidade con remanente líquido de tesorería. Ben, eu creo que, dado, digamos, o comportamento e o posicionamento que houbo na Comisión de Facenda a respeito deste asunto, dado que tanto o tema de Mollabao como o tema do Burgo son demandas dos veciños, en concreto, pois, entrou por rexistro
escrito de un grupo de veciños de Mollabao, máis de 40, na que solicitan que se recapacite e se incluya este asunto na modificación de crédito, dado que non entenderían ou, digamos, verían con estupor, leo textualmente, o feito de que non se incorporara, digamos, a adquisición dos terreos de Mollabao nesta modificación. E, ademais, os propios grupos políticos no discurso de investidura falaron todos eles de garantir a estabilidade e a gobernabilidade deste Concello. Por tanto, creo que unha vez solucionado o tema que aparentemente xeneraba máis discrepancias, que é o tema dos colectores, creo que o demais está para votarse por unanimidade sen ningún problema. Moitas grazas, señor González Carballo. Señora é que estaba con Y. Señora Rey, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, y buenos días. Tal y como he manifestado, una vez retirada la partida para el compost, no tengo argumentos para no votar a favor de unas partidas de obligado cumplimiento por parte del Ayuntamiento y de otras que van a mejorar la vida de los vecinos. Añadir que Ciudadanos no está ni en contra ni a favor del Plan Municipal de Compost. Lo valoraremos en cuanto tengamos los informes necesarios. Porque eso, señores, es responsabilidad. El resto es demagogia. Moitas grazas, señora Rey. Señor Rey, ten a palabra. Ben, lamento discrepar da señora Rey. O seu voto coincidente co do bloque debería dar pé aos expertos en pinzaloxía, que en Pontevedra son lesión, para que falen dunha nova pinza entre o nacionalismo galego e o nacionalismo español. En fin, os señores do goberno volveron esquecer falar connosco e creo que tamén cos demais sobre este tema. Trátase dunha cantidade importante. Inicialmente eran máis de 1.800.000 euros e agora co voto particular do señor González Carballo quedarían en 1.400.000 euros, que é o 2% do orzamento total do Concello para este ano de 2016. Sorprende que se propoña esta modificación do orzamento en temas que se omitiron cando se presentou o documento e foi aprobado aquí. Sorprende que un orzamento case novo do Trinque teña que recibir un par de meses despois unha modificación deste tipo. Nun principio ia a proposta un lote completo que incluía pagos, o último pago da ronda urbana, que incluía expropiacións e compras de terreos e que incluía a adquisición de composteiros. A respecto da ronda urbana e a respecto das dúas partidas que hai para expropiacións en Pasarón e máis na zona da Parda, estamos totalmente a favor. Non sucede o mesmo co que se propón para Mollabao e para o Burgo. Entendemos as razóns que poidan ter algúns veciños e as suxestións lexítimas que poidan facer, pero creo que tamén no plano municipal é importante contar cos informes e co asesoramento dos técnicos que presentan a respecto disto dúas notas. Nunha primeira din que non existe justificación da cuantificación dos prezos dos terreos que se propoñen. En unha segunda nota din que a adquisición de novas parcelas non ven avalada a súa urxencia por ningún informe. Por tanto, estando a favor das outras expropiacións e probablemente destas compras no futuro, pero dado que seguimos sin ser consultados absolutamente para
ningún tema de importancia para o Concello, e por esa falta de diálogo e por aviso tamén xa para o futuro, imos votar en contra disto. Moitas grazas, señor Núñez. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu creín entender que vai haber dúas votacións, a da voto particular e logo a da modificación, non? Ou unha sola, non sei. Hai unha votación que é do voto particular e dependendo desa votación habrá unha segunda. Bueno, en todo caso, a intervención por o voto particular para facer unha intervención xenérica con respecto a todo o punto e así ir adiantando cousas. Bueno, nós sí que vamos a actuar coa responsabilidade coa que non actúa o goberno, porque é fácil decir que na sesión de investidura se falou de garantizar estabilidade e reclamarlle á oposición que faga ese esforzo de responsabilidade para que o goberno teña unha estabilidade cando o goberno non fai nada para conseguir esa estabilidade, porque hasta onde eu sei, por lo menos co Partido Socialista e polo que acabo de escoitar con outras formacións, non se falou para nada para sacar adiante unha modificación de crédito que non é un tema menor. E cando un goberno está en minoría, aínda que sea minoría mayoritaria, debe ter a cintura suficiente para falar con aqueles grupos cos que poida ter sintonías e chegar a un acordo para sacar adiante a modificación. O que non se pode facer é unha especie de trágala donde se nos presente unha serie de cuestións que teñamos que aceptar. Por certo, a modificación que se puido facer desdoblada con aqueles temas que son compromisos que temos que cumplir, como son o pago das expropiacións ou o convenio de ronda urbana, que nós estamos evidentemente a favor de que se cumplan porque son os nosos compromisos, e aqueles outras cuestións que son máis discrecionais e que dependen da xestión do goberno, como pode ser a compra dunhas parcelas ou a compra dunhos composteiros. Se pudo facer así, pero o goberno decidiu non facelo así, sino que decidiu plantexala toda conxuntamente. Por lo tanto, é a súa irresponsabilidade a que leva a este plantexamento de voto particular donde se suprime parte da anterior cuestión. Nós vamos a asumir a responsabilidade que nos compete como parte da oposición e garantizar que Pontevedra non se paraliza porque o goberno sexa incapaz de negociar. Nós vamos a asumir esa responsabilidade. Pero, evidentemente, isto que se trae hoxe aquí e este voto particular que se presenta, o que é reflexio é da debilidade na que se instalou este goberno. É a asunción dunha derrota. Indica claramente que vostedes van improvisando e que, como improvisan e non son capaces de falar con nadie, pois están derrotados. Esa é a realidade. Entón, o asunto estrela da súa modificación, eso que vostedes venden da modificación, que era a compra de composteiros para esa proposta estratégica de mandato que vostedes queren facer e que a nós non nos parece mal, teñen a que retirar porque foron incapaces de falar con nadie. Por tanto, ten vostede, señor alcalde, o dudoso honor de facer posible que toda a variopinta oposición se posicione contra unha proposta de goberno. Un honor dudoso, e isto non é unha anécdota, é a realidade. Fai vostede esas cousas tan mal que, ao final, teñen que recuar no que é o proxecto estrela do seu mandato. Por qué? Porque os socialistas estemos en contra do compostaxe? Non, nin moito menos. Simplemente porque vostede non só se equivoca, sino que persiste na equivocación como se fose un neno mimado. Se alguén, dende os gobernos municipales, ven apostando por fórmulas de xestión diferentes dos residuos, somos os socialistas. Por certo, vostede, ese fervor composteiro entrou agora. Antes, os seus amigos da empresa concesionaria levan campando as súas anchas algúns anos, prórroga de 3 anos incluída, contra a opinión dos socialistas, por certo. Por lo tanto, para empezar a ser convincente nesto de reciclaxe, debe empezarse por sentarse coa empresa concesionaria para exixirlle un pouquiño máis. Vostedes, cando plantexan isto, plantexan un cambio radical na xestión dos residuos e comenzan con esta proposta que nos fixeron e intentan vender ou facer a casa pola ventana, pero sin saber asentar o novo edificio que vostedes pretenden fabricar. E nós xa dixemos nun pleno aquí que a nós o plan de residuos da Diputación non nos disgusta. A música nos gusta. O que falta por coñecer é a letra.
consta nun acto dun pleno, consta nun acto dun pleno, e nos reafirmamos. Pero seguimos sin coñecer a letra dese pleno, desa proposta, señor alcalde. E vostede está desafinando moito, e así lle pasa que trae modificacións que non pasan adiante, non? Para poder falar de investir 400.000 euros en composteiros, antes debemos saber en que consiste ese novo sistema que se queira implantar. Ata agora, o que coñecemos é moita rolda de prensa, algunha reunión con veciños e veciñas, pero nin un solo documento, nin un solo informe donde se basee ese proxecto. Entón, vostedes levan facendo política de imaxe neste mandato, pero non coñecemos o contido. Falar dun cambio de sistema de xestión de residuos é moito máis que facer roldas de prensa. E tamén moito máis que comprar contenedores. Ou alugar unha parcela que nos costa ao redor de 25.000 euros ano sin que se saiba moi ben para qué, porque cada día que van cambiando vostedes de opinión. Falar dun cambio de modelo é ter clara unha folla de ruta en todos os aspectos. E a día de hoxe, nin nós, nin creo que vostedes teñan claro os aspectos máis elementais do seu proxecto, non? Insisto, hai que ter algunhas cousas claras. Por exemplo, hai que ter un estudio de viabilidade económica do proxecto. A nós non nos consta que os servicios de intervención emitiran ningún informe do custo da implantación nin das variables de ingresos e gastos. Non hai ningún documento coñecido por nós donde se diga canto vai a costar, como vai a repercutir nos cidadáns, canto tempo estimado vai a ser máis caro o servicio, porque durante un tempo, alo menos durante un tempo, o servicio vai ser máis caro. Un cronograma da instalación con previsións de porcentaxes de material reciclado. É dicir, a viabilidade económica. Pero que tampouco sabemos como se vai a aplicar sobre o terreno e que non vai a facer. Vai non facer a empresa concesionaria? A cambio de que? Vais a incrementar ou disminuir o canon da concesión? Canto? Con que medios conta a empresa para a súa implantación? Vais a facer con medios humanos e económicos propios do Concello? Donde están esos medios? Sabemos o seu coste? Vai axudar a Diputación? Como? Canto material compostado esperamos ter no ano 17 e no ano 18? Hai algunha previsión? Que non vai a compostar? Unha vez compostado, a donde vai a ir? Donde se vai a almacenar? Vais a comercializar? Hai algún contacto feito para esa comercialización? Canto esperamos recaudar con esa comercialización? Temos previsto cal vai a ser a calidade que esperamos conseguir do compost? Hai algún estudio serio que permite utilizar ese compost para algo? Falouse coas comunidades de montes para a súa posible utilización? Explicouselles que o compost por sí mesmo non ten a consideración de solo e, por tanto, esparcilo polo monte sen tratar non vale prácticamente para nada? Falouse con algunha empresa distribuidora? Que grado de colaboración material e económica van a ter outras administracións? Hai algún estudio comparativo serio do que se ven facendo en outras cidades a nivel de compostaxe? Non falamos de vilas e povos pequenos, falamos de cidades de tamaño medio. Hai algún estudio comparativo? Hai algún estudio serio de como vai a repercutir, se é que vai a repercutir, no recibo dos cidadáns nos anos 17 e 18? Van a asumir, se é que teñen que asumilo, no seu recibo, os cidadáns un incremento do coste, ou se hai ese incremento vai a asumir o Concello con fondos propios? Recibiremos axudas de outras administracións para afrontar ese gasto, se é que hai un gasto? Dado que o sistema necesita unha colaboración moi amplia por parte dos cidadáns que non se consiga de noite para mañán e que vai haber un período lóxico onde a separativa doméstica non vai a ser a máis adecuada, que está previsto eso? Como se vai a solucionar? Que pensan facer cos terrenos da Canicouva? Para que van a servir? Según informacións de prensa, se pretende que se trate non só o compost, senón tamén os inertes. É eso certo? Van a facer vostedes na Canicouva un vertedoiro que albergue non só o compost, senón máis residuos? Que capacidade vai a ter o que pretenden facer na Canicouva? Vai a ser só para o servicio de Pontevedra ou vai a ter unha dimensión maior? Hai algún proxecto onde se estime o coste desa planta? Como se vai a pagar? Vai non facer a Diputación? A cambio de que? Sairá dos cartos dos futuros convenios a asinar coa Diputación? Se é así, que vai a pasar coas demais necesidades que se pretenden financiar a través do organismo provincial? Hai algunha previsión acerca do coste de execución dos viais de acceso á planta que vostedes queren facer na Canicouva? Por onde van a ir? No caso do que o compost non alcanza a calidade mínima, cousa máis que probable nos primeiros anos, que previsión hai para ese compost? Vai a quedar almacenado na Canicouva como pasa con Lousame ou vais a queimar en Sogama como pasa con outros compost de outras plantas de Galicia? Como se vai a contemplar o novo sistema na futura concesión para a recollida de residuos?
porque entenderá vostede que este é un cambio radical e, evidentemente, se necesita darlle a volta tamén á concesión, dado que a prórroga acaba no ano 17 e os pliegos non se elaboran nun par de meses. Están vostedes traballando xa nos novos pliegos ou pretenden levar a cabo unha nova prórroga? É dicir, comprender vostede que non basta con falar de composteiros, que hai moitas preguntas antes que hai que responder. E iso se responde con informes, non con rodas de prensa. Se responde con informes, deixando ben claro todo o que supón o cambio de modelo na xestión de residuos. Por certo, o cambio de modelo no que nós estamos dispostos a colaborar porque participamos desa filosofía. Pero, evidentemente, antes habrá que aclarar algunhas cuantas dudas. Vostede, a responsabilidade de chegar a acordos non está na oposición, está no goberno. É vostede quen ten a responsabilidade para chegar a acordos. Nós temos a responsabilidade de ser receptivos a escoitalo e a poder chegar a acordos. Pero a responsabilidade é súa. E neste caso, vostedes pasaron totalmente de intentar siquiera chegar a un acordo. Vostedes intentaron un trágala. E como lle saliu mal, ahora pois recúan e buscan unha fórmula para sacar adiante este tema. Por certo, con respecto aos terrenos, as compras de terrenos, a nos non nos parece mal comprar terrenos e aumentar o patrimonio municipal, pero, bueno, eu creo que hai temas máis importantes que os terrenos. No caso de Burgo, que é un precio razonable, nos parece que antes hai que pensar en unha intervención integral no barrio de Burgo, antes que estar comprando terrenos. No caso de Mollabao, que parece ser que hai un grupo de veciños que están interesados en que se compre e que mostran un certo estupor porque non se poida comprar, Mollabao tamén presenta para nós outras necesidades moito máis importantes que a compra dun terreno a un banco. Por certo, en Mollabao, o que si hai en Mollabao é terreno público no que actuar. Hai moitísimo terreno público onde, se quere, se pode actuar. Hai un terreno público que se utiliza como aparcamento chamado disuasorio ou para montar circos ou para aparcar as caravanas dos feirantes das feiras da Peregrina, que é un terreno onde se pode actuar se quere. E está en Mollabao. E non se fai nada. Temos o uso dese terreno. E, por certo, non fai falta comprar un terreno privado para, cando se teña o terreno da concesión chamada de Malvar de Costas, actuar sobre ese terreno. Sobra terreno onde actuar. Por certo, esperemos que ustedes sepan negociar ben, porque se a negociación vai a ser que nos van a trasladar o uso tal como está, vamos a ter que facer unha inversión bastante importante para poñelo en uso, porque aquelo está feito unha cochambrera. Sería mellor que Costa non lo cedera xa máis preparadiño. Por lo tanto, se queremos actuar sobre terrenos públicos en Mollabao, temos un montón, sin necesidade de comprar unha parcela e darlle un pequeno beneficio á banca. Temos un montón de terreno. E hai outras necesidades en Mollabao que están para nós, antes de comprar ese terreno. Mismamente ter un local social. Mellor os veciños preferirían ter un local social a comprarlle un terreno a un banco. De todas formas, nós non vamos a ser como vostedes. Nós non vamos a entorpecer a labor do seu goberno. Por lo tanto, como vostedes retiraron unha partida que a nos parecía absolutamente impresentable que figurase sin estar negociada, e o resto está composto mayoritariamente por partidas que son compromiso de gasto, nós non vamos a entorpecer e vamos a absternos na votación. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Ten a palabra o señor Domínguez. Buenos días a todos. Estou moi orgulloso deste presupuesto. Con esas palabras terminaba el alcalde Lores el pleno sobre el presupuesto en el pasado mes de diciembre. Estou moi orgulloso. Por cierto, presupuestos que sacó adelante aprovechándose de la falta de salud de uno de los concejales de nuestro partido. Si estaba disculpe usted, no va a poner usted en duda que está siendo sometido a una operación quirúrgica. Es lo que me faltaba ya. Si estaba tan orgulloso del presupuesto, ¿cómo es que en menos de 3 meses tiene que hacer una modificación ni más ni menos que 1,8 millones de euros, 1,4 ahora con esta enmienda? ¿El presupuesto del que estaba orgulloso era el de hace 3 meses
o es el de ahora? ¿Las cuentas buenas eran las de antes o las cuentas buenas son las de ahora? Entre las características generales de un presupuesto público deberían estar las de previsión, credibilidad, eficacia y, por supuesto, capacidad de cumplimiento. Características todas de las que adolece su presupuesto. Previsión. Las modificaciones de crédito aparecen ante las necesidades que pueden surgir a lo largo del ejercicio o las nuevas necesidades no previstas que sea necesario atender. Analizamos las modificaciones de crédito presentadas y casi todas eran conocidas por la Xunta de Gobierno hace unos meses. ¿Hace cuánto que saben que quieren comprar la parcela de Moyabao? ¿Por qué no lo pusieron en el presupuesto? Por cierto, lo dijimos en la comisión, estamos a favor de ese punto. ¿Hace cuánto que saben que van a apostar por el compostaje como manera prioritaria del tratamiento de basura? Por cierto, otra improvisación. Llevamos pagando ya hace unos meses un terreno vacío en Acanicouba en la que aún no sabemos lo que quieren hacer, tirando el dinero de los pontevedreses que tampoco les importa. Una tras otra, las modificaciones de crédito que aquí se presentan podían haberse incluido perfectamente en el presupuesto aprobado de forma sibilina hace unos meses. Por lo tanto, la ausencia de previsión es escandalosa, siendo el presupuesto uno de tantos elementos en los que el BNG demuestra su improvisación. Otro factor importante es la credibilidad. En cuanto al rigor y a la credibilidad del Bloque Nacionalista Galego, también estamos en un punto sin retorno. El día 14 de marzo, el concejal que lleva los asuntos de economía anunciaba a los cuatro vientos en rueda de prensa que el superávit era de 3,1 millones de euros. 20 días más tarde sabemos que no es cierto y ya nos dicen que es 1,2. Otra vez, ¿el dato correcto era el de antes o el dato correcto es el de ahora? Carecen de cualquier credibilidad. Capacidad de cumplimiento, otra de las características que debe tener un presupuesto. La verdad es que no deberíamos estar preocupados con que el BNG apruebe un presupuesto porque esto es igual que aprobar un papel mojado. La tasa de cumplimiento del capítulo 6, que es el de inversiones, es vergonzante. El presupuesto que proponen es de 14 millones para inversiones en la ciudad. ¿Saben cuántos han ejecutado? 8, el 56%. Son incapaces de llevar a cabo sus propios presupuestos. Privan una vez tras otra a la ciudad de Pontevedra de una inversión que tanto necesita. Por lo tanto, lo que nos traen aquí es una modificación de crédito sobre sus propios presupuestos aprobados hace 3 meses, fruto de improvisación, la absoluta falta de capacidad y que no tienen ninguna credibilidad. Y a pesar de eso, desde el Partido Popular hemos intentado ser generosos. Públicamente hemos dicho que podríamos sentarnos a negociar algunos puntos. De hecho, como hemos dicho en la Comisión de Economía, estamos a favor de la compra de la parcela de Moyabao y de Burgo. Y por eso votamos en contra una proposición del PSOE en la que se negaba eso. Moción del PSOE que votó a favor Ciudadanos diciendo que estaba en contra de la compra de terrenos públicos, de terrenos privados. Lo dijo explícitamente en esa sesión. Y lo estaríamos a cambio de nuestras demandas históricas, que es lo de siempre, reducir la carga impositiva a los pontevedreses que es elevada y terminar con el timo del alcantarillado para muchos de nuestros ciudadanos. Ya para terminar voy a recordarles qué ha sucedido con una de las últimas modificaciones de crédito que aprobaron ustedes el 20 de julio de unos 2 millones de euros, que también apoyó Ciudadanos. ¿Quieren saber qué pasó con esos 2 millones de euros? De los 2 millones de euros aprobados el 20 de julio, solo consiguieron consignar en tiempo y forma 690.805,72 euros y dejó comprometidos 795.272,31 que por ley tuvieron que ser incorporados a remanente por incapacidad para llevarlos a cabo y dotados nuevamente en el 16. Pero lo más sangrante es que dejaron 477.000 euros que debieron ser destinados sí a sí a amortización de deuda. ¿Sabe para qué era aquella modificación de crédito? Para las obras anunciadas de la mellora de Sabarís Campañó y a Carballera Lourizán. Repito, incapacidad manifiesta, improvisación y falta de credibilidad. Esta es la política económica de nuestro Concello dirigida por el Bloque Nacionalista Galego. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Ten a palabra a señora Rey.
Señor González Carballo. Joder, teño un conflicto, para ser unha patacada, moito tiveron que inventar, Moito tiveron que inventar para ser algo así que, bueno, non trascende nada, non tenemos pulso, non sabemos facer nada, Dios mío del cielo me valga, É dicir, é acojonante. Bien, home, señor Fernández, menos mal que quitamos o dos composteiros, senón nos ten aquí hasta pasado mañán, hasta pasado mañán, falando do proceso aeróbico, anaeróbico, o que corresponda. Pero, bueno, e cos nitróxenos, os carbonos e as moléculas de cada un deles. Bueno, nos tería aquí dando tal. Menos mal que o quitamos. Bien. E despois a posición do Partido Popular xa é tremenda. En comisión dice, estamos a favor desto, estamos a favor desto, non estamos a favor dos composteros, perdone usted, e resulta que, bueno, salvo no do Burgo porque non conocemos ben. Vale. Non dixeron nada de outra cousa, non pediron nada a cambio, dixeron que estaban de acordo. E agora veñen con que resulta que quieren ou dejan de querer. Non, é dicir, se lambainan. E, entre outras cousas, na do PSOE se estiveron, non votaron en contra, que eu sepa ou que eu recorde. Vale? Entón, bueno, de todas maneiras, non deixa de ser curioso que cando facemos as cousas e non as variamos, somos arrogantes. Se as variamos, somos débiles. Claro, non sei onde está o punto tomista aí no medio. Non sei onde está. É dicir, que neste caso, unha vez vista a posición, e visto que vostedes estaban absolutamente todos en contra do tema dos composteiros, cuestión que incluso plantexaba os partidos socialistas que se pidan a la Diputación, bueno, pois pode haber outros frentes por aí tal, pois hai se escoita a todos os grupos políticos no sitio que os hai que escoitar, que é a comisión, se fai un movimento e vostedes siguen indo pola vella. Pero, bueno, a cuestión é que, digamos, se modifican e se escoita o que dicen os grupos da oposición. E aí se fai o cambio. Pero tampouco lles vale, non lles vale que se escoite. E claro, tampouco vale o de Mollabao, non vale o de Mollabao. Os de Mollabao non son xente do común, non, en absoluto. Son ali, deben de ser casta, porque eso. Sin embargo, os do lado están en zona catastrófica. Digo, coño, nos lindes onde chega o linde da zona catastrófica. Bueno, pois parece que non son nin xente do común, nin son limítrofes con nada, nin necesitan nada. E despois, en todo caso, lea os expedientes, porque os lea cachiños, e, entón, claro, eso non lle dá unha composición global do asunto. É dicir, xa dice que non se no informe de intervención la devolución negativa do ano 2013 que se incorpora agora, dado que a liquidación é provisional, e o dice na liquidación, e dice despois, pero que non está dicindo son os técnicos municipais, tanto no anterior como neste, vale? E esas obras de Sabarís, etc., se incorporaron este ano, por tanto, se van a facer, e se están facendo, e se están executando. Entón, o problema é, resulta que hai 2 meses, que se tardou 2 meses. Bueno, pois a cuestión non está 2 meses, é que os veciños van a ter esa obra, e os veciños de Campañó van a ver mellorados os seus servicios cunha obra na zona de Sabarís, etc. Non, bueno, entón, para eso existe a figura da incorporación. Incorporar. Por tanto, é poñer no orzamento cantidades que non foron executadas, se executan ou se incorporan para o exercicio seguinte. E é este caso. Por tanto, eu agradezco o voto favorable de Ciudadanos e incluso, pese a que polo que dixo, a verdade que non merece que lle diga isto,
tal. Pero, bueno, vou agradecer tamén ao Partido Socialista ese movimento que fai e se abstén neste asunto, que o cual, bueno, non deixa de ser un avance. Non? O que non entendo, é o suposto dos demais grupos, non entendo esa alianza Partido Popular-Marea. É dicir, eu creo que deso saben tamén os compañeros do Partido Socialista nas negociacións en Madrid, digamos, tándem que está facendo Podemos co Partido Popular. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González. Señora Rey. Señora Rey, ten a palabra. Gracias. Señor Domínguez, parece que usted se está riendo de mí y no me gusta. Con lo brillante que es usted profesionalmente, me despista su falta de memoria. Debimos de estar en comisiones diferentes. Y a mayores, creo que recordar, y corríjame si me equivoco, ¿gracias a quién se aprobaron las dedicaciones exclusivas? ¿Gracias a quién no se aprobaron las enmiendas a los presupuestos que presentó el Partido Socialista y apoyamos María y Ciudadanos y que pudieron cambiarlos? Es más, ¿quién consiguió que nos aprobase en esta modificación un cambio de dictamen propuesto por el señor Fernández, que también pudo cambiar esta modificación de crédito? ¿Qué le pasó a su grupo municipal en los presupuestos? Y ya a mayores se les llena la boca con la bajada de impuestos y bajada de impuestos y bajada de impuestos, impuestos que no hablan de bajar en Madrid, no hablan de bajar en Santiago, solo quieren bajar impuestos donde hacen ustedes oposición. Moitas grazas, señora Rey. Vamos por orden. Señor Rey, ten a palabra. Moi brevemente, dado que hai tanto interese polos veciños de Moñabao e que son dunha zona do concello limítrofe con Lourizán, van ter a oportunidade tamén de demostrar ese interese polos veciños de zonas deprimidas do concello nun próximo punto da orde do día, e confiamos en que en coherencia co que acaba de dicir o señor González Carballo agora, nesa moción que presentamos aquí en defensa da parroquia de Lourizán, pois voten a favor. Moitas grazas, señor Rey. Señor Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu sinto que o señor González Carballo lle parezcan extensas as miñas intervencións, que probablemente o sexan, non? Pero lle recordo que hai rodas de prensa do alcalde que duran máis e que explican menos. Por lo tanto, bueno, vaya lo comido por lo servido. Entón, en todo caso, pois sinto moito que se aburra coas miñas intervencións, pero, a ver, o único que fai o Partido Socialista é pedir certas explicacións que convén dar antes de presentar as propostas dun goberno en minoría. Porque, claro, esa filosofía que intentou transmitir hoxe aquí o señor González Carballo de que nós xa levamos as cousas á comisión e ali xa poden falar todos e vamos recollendo as propostas dos demais. É dicir, é unha forma de negociación novedosa, como mínimo novedosa nun goberno en minoría. Eu entendo que as negociacións deben, incluso con un goberno en maioría, as negociacións, porque está ben negociar sempre, deben facerse a priori. Debe sentarse a priori a buscar alternativas. De feito, nós na Comisión de Facenda levamos unha proposta alternativa. Nós temos unhas propostas alternativas e un modelo de xestión de goberno absolutamente, polo que vexo, diferente ao seu. E nós plasmámoslo en propostas e as levamos ali. E é certo que non saliron adiante porque un partido se abstivo, non por outra cousa. Por lo tanto, nós temos unha proposta diferente, pero somos capaces de entender unha cousa que parece que vostedes non entenden, e é que os intereses de Pontevedra e dos veciños de Pontevedra están por enriba dos intereses electorais. E, por lo tanto, por eso, hoxe, nos abstemos. Eu sei que están vostedes incómodos hoxe aquí con isto, porque están vostedes escenificando unha derrota nun tema que foi calificado polo alcalde como o elemento estratégico máis importante a desenrolar durante este mandato, que era o cambio de modelo na xestión de residuos sólidos. E pode ser que sea importante, non digo que non sea importante. E hoxe aquí o que se está significando é que vostedes non teñen o respaldo de todo o mundo para esa proposta, pero non porque non nos guste, sino porque non falan.
Son vostedes os muditos. Hablan entre ustedes e pouco. E falan pouco entre vostedes. Deberían falar máis. Deberían perder máis tempo falando. Por que vou falar, non? Entón, creo que eu entendo esa incomodidade e a verdad que entendo que estén incómodos, non? Entón, bueno, espero que esta situación no futuro se corrixan se son vostedes capaces de baixar da pola na que estaban instalados o último ano. A min agrádame moito escoitar de que por fin se acordan de Mollabao. Agora lles entrou a teima por acordarse de Mollabao. Tardaron en encontrar Mollabao no mapa, pero xa encontraron, non? Entón, tempo lles levou. E agora se acordan de Mollabao e parece ser que o único problema que ten Mollabao, ou o problema máis grande que ten Mollabao, é comprarlle a un banco unha parcela. Parece ser que ese é o gran problema dos veciños de Mollabao. Pois vai a ser que non, vai a ser que non. En Mollabao hai outros problemas moi importantes, moito máis que comprarlle unha parcela a un banco, moito máis importantes. E non digo que non haya que comprarla, digo que habrá que priorizar e habrá que actuar sobre o que xa temos. E temos suelo público de sobra para facer cantidad de cousas en Mollabao. Hasta un campo de fútbol, se queren. Hasta hai terreno para eso. Por lo tanto, non utilicen vostedes ese subterfuxio de que ustedes non quieren aos vecinos de Mollabao, porque esa é unha política que está xa un pouco pasada de moda. Insistimos, nós somos oposición, vimos aquí a pedir explicacións, vimos aquí a fiscalizar e tamén, pola parte que nos toca, vimos aquí a presentar propostas rigurosas e serias. Polo menos desde o noso punto de vista, das que esperamos sempre conseguir a complicidade de cantos máis grupos mellor, non? Vostedes veñen aquí con outra filosofía distinta, veñen aquí a o lo tomas o lo dejas, e iso non funciona, incluso nin tenendo maioría absoluta, pero en minoría funciona menos. Por tanto, eu o que lles insto é a que rectifiquen esa actitude. Eu tamén vou a felicitar por modificar a modificación de crédito, por presentar o voto alternativo. Non é que o merezca tampouco, non o merece para nada, pero como somos xente de ben e tal, vouno a felicitar tamén por esa cousa de modificar. Entón, por aquilo de o fair play, non? Para que nos sigamos levando ben, por lo menos no aspecto personal, que aí non hai ninguna dúda. Vounos a felicitar por eso e vou a reiterar que nós non estamos aquí para facer política de trincheira, sino para establecer canles que permitan que os cidadáns de Pontevedra melloren a súa situación e, por tanto, vamos a absternos para que logo non digan. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Ten a palabra o señor Domínguez. Muchas gracias. Reconozco que no me esperaba este apoyo de Ciudadanos a la modificación del BNG. Entre otras cosas, porque la concejala de Ciudadanos anunció en la Comisión de Economía bombo y platillo que estaba en contra de la compra de parcelas privadas con fondos públicos. Es más, fue beligerante con la modificación de crédito. Es más, votó en contra de la modificación de crédito. Es más, votó a favor de la propuesta del PSOE, que el Partido Popular vota en contra porque no incorporaba la compra de terrenos de Mollabao, entre otras cosas, y así lo hicimos constar en acta. Pero mire, yo soy optimista. Da igual que veamos una vez más cómo Ciudadanos apoya al bloque nacionalista galego. Como le digo, soy optimista porque le reconozco que usted habló en clave nacional, yo hablo en clave nacional y yo con Ciudadanos estaba perdido. Muchos españoles, me imagino que también, no entendíamos la posición de su grupo en el tema de pactos. En Madrid, en la comunidad, pactan con el PP porque es el partido más votado. Bueno, se puede entender. En Andalucía pactan con el PSOE, a pesar de que el gobierno socialista de allí participó en el escándalo político-económico más grande jamás destapado. Apoyaron a un partido corrupto, pero bueno, era el más votado, me costaba entenderlo. Lo puedo entender. A nivel nacional ya no pactaron con el partido más votado, pactan con el segundo, con el que sacó el peor resultado de su historia. Ahí ya me perdí. Pero ahora, por segunda vez en unos meses, pactan una modificación de presupuestos con un partido nacionalista, separatista, anticonstitucionalista, que quiere salir de la Unión Europea y del euro, que no cree en la libertad de mercado ni en la unidad de España. Y por eso digo que soy positivo,
porque gracias a usted he tenido la oportunidad de saber cuál es la política de pactos de Ciudadanos. Lo que no entendía hasta ahora me lo ha hecho entender usted, me ha abierto los ojos. Y es muy sencilla. La política de pactos de Ciudadanos es simple, es la de venderse al mejor postor. Si no, no se puede entender que usted apoya a un gobierno acosado por sospechas de corrupción, no se puede entender que lo que el miércoles no le valía le valga ahora, no se puede entender que su partido, Ciudadanos, pacte con partidos separatistas, pacte con partidos comunistas, pacte con los que públicamente dicen no sentirse cómodos en España. Pacta con los que hace unos meses insultaron personalmente al presidente del Gobierno. No juzgaron una acción política, no recriminaron un hecho. Lo insultaron personalmente llamándolo persona non grata. Los mismos que desprecian lo español argumentando un falso amor a Galicia. Y no es la primera vez, es la segunda. La primera vez que vote con ellos puede ser fruto de la buena voluntad de intentar ayudar a hacer bien las cosas. Pero en este caso es premeditado. Lo que decía el miércoles ya no le vale hoy. Si usted pensase en sus votantes, ¿cuántos crees que le votaron para que pactase con los nacionalistas? ¿Cuántos de sus votantes cree que están de acuerdo con dar cuerda a los que quieren romper con España? Se lo digo, ninguno. Es usted libre de votar lo que quiera, pero a partir de ahora Ciudadanos ha perdido cualquier crédito, ha perdido cualquier cordura y ha pasado a venderse al mejor postor. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Hai unha petición de, ou non, por alusións da señora da Silva Méndez. Bueno, non é por alusión, realmente é que dadas as dúbidas que se manifestaron neste pleno ao respecto de como vai ser o sistema de tratamento de residuos centrado fundamentalmente na compostaxe despois de que xa fora este tema explicado polo miúdo nunha comisión do Concello, bueno, pois quería aproveitar aquí para anunciar que no próximo pleno comparecerei a petición propia para explicar pormenorizadamente no pleno en que consiste o proxecto, cales son todos os detalles que aquí se manifestou e se preguntou en que podían consistir. Simplemente era para decir eso, que comparecei no próximo pleno a petición propia, dadas as dudas que hai, para explicar polo miúdo este tema. Non sei, porque isto... A ver, fixo unha referencia porque se falou. A ver, a mí non me importa que se fagan todas as referencias que se queren, sempre que sean razonables e nun plazo curto de tempo. Por lo tanto, eu teño pedido unha palabra antes do señor Iván Fuentes. Ai, Dios mío. Pontes, se puxera Pontes... Puentes, me sale a Fuentes... Ten a palabra o señor Iván Puentes. Bueno, non está mal, que levamos casi un ano aquí, a ver se nos aprenden os apelidos aos que formamos parte da Corporación Municipal. En todo caso, era simplemente unha intervención moi breve porque se facía referencia a esa comisión na que eu estive representando o Partido Socialista e era para dicir que na comisión o que se explicou foi o plan de residuos provincial, non o particular de Pontevedra, que se lle solicitou á persona que veu a comparecer e concretamente a quen presidía a comisión que se fixese unha nova comisión para explicar o caso concreto de Pontevedra, que seguimos agardando, que entendo que se suple con ese anuncio, e que, entre outras cousas, os membros da comisión solicitamos copia do PowerPoint con algúns datos que se puxo ali na comisión e hoxe, creo que 2 meses despois, seguimos esperando a recibir copia desa documentación. Por lo tanto, bueno, con moitos matices. Moitas grazas, señor Puentes. Está ben? Bueno. Xa. Ten a palabra a señora Rei. Solo un inciso muy corto. Me sorprende que todo eso que el señor Domínguez acaba de soltar lo trajese ya por escrito, con lo cual me da la sensación de que lo iba a decir o sí. Eso significa que probablemente le interese la política nacional y yo desde aquí lo apoyo. Por fin entraría en política nacional del Partido Popular una persona que en principio no es corrupta y además igual anima al señor Rajoy a salir de donde está escondido. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor González Carballo. Bueno, continuamos co que estábamos falando. Ben, eu só en todo caso dúas aclaracións. Mire,
Así, a bote pronto, e sin traer a chuleta de Mollabao, pois están todas as actuacións que se fixeron na Colonia Pina, as actuacións que se fixeron en materia de recollida de pluviais, que vai polos terreos de costas e desemboca na ría, os temas relativos a saneamento, agora recientemente na zona que accede a Ruibal tamén, e a solicitud, eso sí que non fixemos, de medidas de calmado de tráfico á Xunta, que estábamos dispostos a facelas nós, pero o vial é de titularidade autonómica. Por tanto, así a bote pronto, que se me ocurran pois esos e probablemente me esqueza de moitas máis, non? En todo caso, eu vexo con tremenda preocupación e coincido co señor Domínguez, que tamén está moi preocupado. Eu é esa unidade de destino universal entre Podemos e vostedes. É dicir, me teñen moi preocupado, porque me recorda aquelo de Anguita. É dicir, Anguita, que daquela estaba en IU, bueno, agora supoño que tamén, pois resulta que tamén estaba aí en connivencia con Aznar, etcétera, etcétera, e eu vexo con suma preocupación, sin ser trotskista, quede claro, que esa unidade, é dicir, e, por tanto, tamén quero manifestar esa preocupación. Moitas gracias. Sometemos o asunto a votación. En todo caso, que se someta a votación, en primeiro lugar, para a aclaración de miña, para empezar, e máis de todos os presentes, é o voto particular. E o voto particular consiste na proposta de modificación de crédito agás a compra de composteiros. Sometemos eso a votación. Votos en contra desa... En contra temos 9. Abstencións 3. Está complicada a votación. Votos a favor 13. 13. Se aproba entón por maioría suficiente e, polo tanto, decai a proposta original de modificación de crédito. E pasamos ao seguinte punto, que é Economía e Facenda tamén, aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 2, 2016, no orzamento do IMD, mediante crédito extraordinario e suplemento de crédito. Señor secretario, ten a palabra. O presente asunto ditaminouse favorablemente na Comisión de Economía e Facenda antes sinalada, coa abstención do señor concelleiro do Grupo Marea de Pontevedra. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra dona María dos Anxos Ribeiro. Gracias por todo o nombre. Pois moi bo día, señor alcalde. Esta modificación de crédito se aprobada tamén na Xunta Reitora do Instituto Municipal de Deportes para atender neste 2016 a diferentes accións relacionadas coa promoción do deporte, por unha banda, para suplementar tamén a partida de reposición de maquinaria, instalacións e utillase, e tamén unha partida para axudas a clubes. En total, é unha contía de 248.021,37 céntimos. Moitas grazas. Moitas grazas. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da modificación de crédito. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas, bo día. Non se tiveron en conta nos orzamentos de 2016 esta aplicación orzamentaria. Non chega o crédito. Quizais os presupostos non se deben aprobar con tanta premura. Se a estas alturas estamos suplementando con créditos extraordinarios, non nos esta proposta nos imos abster. Moitas grazas. Moitas grazas. Sométese a votación. Votos en contra da modificación de crédito do IMD. Ningún. Sí. Unha. Abstencións. 2. Votos a favor. 3. 7. Nos cantos está? 7, 3, 10, 7, 17. Apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao punto número 6, persoal e réxime interior.
Concesión da medalla do Corpo da Policía Local ao axente don Moisés Potel Silva. Ten a palabra o señor secretario. O asunto ditaminouse favorablemente por unanimidade na Comisión de Persoal e Réxime Interior deste mes. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Simplemente para deixar constancia en acta a felicitación do Grupo Municipal do Partido Popular a don Moisés Potel Silva, agradecéndolle os servizos prestados. Moitas grazas. Polo tanto, sométese a votación a cuestión. Votos en contra, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para a reducción do imposto de vehículos de tracción mecánica. O señor secretario ten a palabra. O presente asunto ditaminouse na Comisión de Economía e Facenda este mes desfavorablemente polos votos en contra dos grupos do Bloque Nacionalista Galego e María de Pontevedra e a abstención do grupo do PSDG-PSOE e Mixto Ciudadanos. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Domínguez. Buenos días outra vez. Un año más, los pontevedreses van a ser atracados con el pago del impuesto de vehículos de tracción mecánica, la llamada viñeta. La capital de provincia tiene uno de los impuestos más altos de nuestro entorno y, sin embargo, los pontevedreses no disponen de las comodidades mínimas para el uso de los vehículos. Una ciudad donde los aparcamientos disuasorios son claramente insuficientes, con instalaciones deficientes y graves problemas de accesibilidad. Una ciudad donde vemos que cada obra que se realiza va destinada a quitar los pocos lugares de aparcamiento libre que hay. Una ciudad donde hay vehículos policiales destinados únicamente a multar a los usuarios que exceden unos minutos el tiempo máximo de estacionamiento. Es una ciudad que obliga a los ciudadanos a recurrir a unos especialmente caros parkings privados. Estas empresas son las únicas encantadas con el alcalde Lores. Desde el Partido Popular anunciamos que nos oponemos a este atraco. Entendemos que los ciudadanos deben pagar un impuesto equitativo a los servicios que reciben, y aquí se paga muchísimo y los servicios son escasísimos. Entendemos que si el Gobierno de Lores no hubiera despilfarrado el dinero de los pontevedreses con juicios desfavorables, aún hace poco, conocimos una nueva sentencia que condena al Concello a pagar 1 millón de euros con el caso Sercoísa. Esa es más o menos la repercusión que tendría la reducción que nosotros proponemos. Y habría posibilidad de bajar los impuestos. Gestionando mejor, se pueden bajar. Así que el Partido Popular trae aquí al Pleno una moción para bajar la viñeta de forma general el 25%, aunque habría bajadas, como ustedes han podido leer, en casos especiales que pueden llegar al 50%, 75% según el tipo de los vehículos. La bajada impositiva a los ciudadanos es una premisa del Partido Popular y aquí la defendemos nuevamente. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Luis. Ten a palabra o señor Rei Núñez. Bueno, é curioso, non? De pobo sae popular e de popular sae populismo, que consiste en dicir cousas distintas cando se está na oposición e cando se está no goberno, ou simplemente en dicir unha cousa e facer outra. Nos dicimos o mesmo agora na oposición e diremos o mesmo cando nos toque gobernar. Os impostos en Pontevedra, os ingresos en Pontevedra víronse reducidos drásticamente como consecuencia da burbulla, do pinchazo da burbulla inmobiliaria no que se refire ás licenzas urbanísticas. Eses ingresos proceden basicamente da parte correspondente das transferencias dos tributos do Estado, os cartos do Concello proceden do IBI, do Imposto de Bens Inmobles, do IAE, e, por suposto, deste imposto de vehículos de tracción mecánica, polo que o Concello de Pontevedra recada
4,5 millóns aproximadamente de euros este ano 2016, e o que propón o Partido Popular é reducir esa cantidade nun cuarto, é dicir, reducir 1.125.000 euros aproximadamente. Por certo, o contrario do que fixo o goberno de Rajoy, que subiu nos 4 anos que leva gobernando a presión fiscal un 2,4%, pasando do 36,2% en 2011, do 36,2% do Produto Interior Bruto ao 38,6% en 2014. É dicir, subindo o 2,4% esa presión fiscal e recaudando con iso 25.000 millóns máis dos petos de todos. Ademais, da porcentaxe extraña tamén que a rebaixa que se propón desde o Partido Popular, desde o Grupo Municipal, sexa indiscriminada, o mesmo para calquera empresario de éxito que para calquera parado da cidade que dispoña dun coche rexistrado neste Concello. Sabemos que o Concello ten xa exencións para persoas de mobilidade reducida e tamén ten bonificacións para coches históricos ou coches que superen 25 anos que teñan máis de 25 anos. Poderíase plantear, e sería, pensamos, sensato, ampliar as posibles bonificacións aos coches que circulan con baixas emisións de CO2. Nos poderíamos estar a favor de incentivar cunha bonificación bastante sustanciosa este tipo de coches, pero non estamos de acordo cunha rebaixa universal que o que fai é de traer dos ingresos do Concello unha cantidade que obrigaría a facer recortes noutras partidas. Por tanto, votamos en contra desta proposta do Partido Popular. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Gracias de novo, señor alcalde. Bueno, nos anunciamos o noso voto en contra desta proposta, porque, a ver, o que realmente queda por facer neste país, neste Estado, é un gran compromiso, un compromiso serio sobre a financiación dos concellos, un compromiso que se axuste á realidade das competencias e dos servicios que se están a dar dende o Concello. O que non pode ser é que cada día os concellos teñan que asumir máis competencias, incluso algunhas que non lle corresponden, porque as administracións que as teñen que dar non as dan, e en cambio a financiación se vexa reducida, ou incluso, cando non é reducida, estancada. Por lo tanto, creo que o que hai que falar é de un compromiso serio por unha nova financiación para os concellos. De eso estás a falar hoxe polo presidente da FEN co señor Montoro, e esperemos que o señor Montoro sexa receptivo ás propostas que se llevan a levar. En canto á proposta en sí que se plantea, o imposto de vehículos é un dos elementos recaudatorios máis importantes que ten o Concello, unha das ferramentas propias das que dispón para nutrirse de cara ao orzamento municipal. Os socialistas non estamos por aceptar propostas que poden caer moi ben entre algúns veciños, algúns sectores, pero que políticamente son insostibles dende o sentido común. Como xa dixen tamén na comisión, non é posible decir e facer unha cousa e a contraria. Non é posible pretender que o Concello asuma competencias ou leve a cabo actuacións e ao mesmo tempo intentar recortar a súa capacidade recaudatoria. Non ten moito sentido, insisto, plantexar nun pleno que se habilite e manteña unha biblioteca municipal, por poñer un exemplo, e no seguinte pleno pedir unha baixada dun imposto que pode supor disminuir a recaudación entre 800.000 e 1 millón de euros. Non parece que se sea moi coherente. Nos apoiaremos propostas que nos parezcan coherentes, esta non nos parece e, por tanto, non a vamos a apoiar. Moitas grazas, señor Fernández. Señor González Carballo, ten a palabra. Bos días de novo. Eu creo que este tema
é un tema manido por parte do Partido Popular. Eu creo que xa leva falado, esta debe ser a terceira ou cuarta vez que fala deste tema neste mandato. Entón, claro, pouca imaginación, non? Porque están reiterando sempre o mismo e, desde logo, unha carencia absoluta de frescura, non? Quer dizer, cando non teñen outros temas, se dedican R que R con isto, e xa digo, no que vai de mandato debe ser a terceira ou cuarta vez, non? Non vou entrar na enorme cantidad de erros materiais, conceptuais, económicos, xurídicos, que son de bulto, non? Como inventarse bonificacións que son regladas e que non existen e se inventan unhas bonificacións que non veñen determinadas na lei, pero eles resulta que póñenas, non? Ben, eu, en todo caso, vamos a facer, gustaríame, así, un pouco a nivel comparativo, ver cal é a situación, non? Eu teño aquí o estudio de vehículos de menos de 8 cabalos fiscais, de 8 a 12, de 12 a 16, de 16 a 20 e máis de 20. Collemos, por exemplo, Vigo, máis altos que Pontevedra, en todos os vehículos. Podo dicir, é que Vigo, claro, o Partido Popular leva tempo sin estar gobernando e resulta que, bueno, non llevamos a achacar ese problemilla. Vamos a Coruña, máis altos que en Pontevedra. Hasta hai pouco estuvo gobernando o Partido Popular. En Ourense, que está gobernando, non vin eu que baixara. Tenos máis altos que en Pontevedra. En Lugo, máis altos que en Pontevedra. En Santiago, que estuvo gobernando o Partido Popular hasta hai menos de un ano, máis altos que en Pontevedra. En Ferrol, que tamén estuvo expresidente da Federación Galega de Municipios, tamén máis altos que en Pontevedra. É dicir, das 7 cidades, o imposto de vehículos, o máis baixo en Pontevedra. Pero que fíxense, incluso Culleredo o ten máis alto que Pontevedra. É dicir, sitios así, que tal. Pero, bueno, en función da población, todas as de maior población que Pontevedra teñen máis alto, pero de menor población que Pontevedra, pois tamén non o teñen máis alto, como pode ser o caso de Ferrol ou, insisto, outros máis por aí. Se vamos a nivel do Estado, é terrible. Debe de haber como centos e centos de concellos con 100 habitantes, con 1000, con 2000, con 5000, tal, que teñen moitísimo máis alto que Pontevedra. E se vamos ao ranking ese famoso de capitais de provincias do Estado, pois hai polo menos 42, 43 capitais de provincia que teñen o imposto de vehículos máis alto que Pontevedra. Por tanto, creo que a presión fiscal, que a todo isto a presión fiscal non é unha cuantía, é unha relación, é un concepto, é unha tasa, e, por tanto, non é dicir, a presión fiscal son 800 euros, non, a presión fiscal é unha porcentaxe sobre algo, non é tal. Bien, en todo caso, eso, Pontevedra ten menos imposto de vehículos que a maioría das capitais de provincia do Estado, ou que a práctica totalidade. E, dentro das cidades de Galiza, a que máis baixo ten. Por tanto, en todo caso, aplíquense o conto, ali onde gobernan, ali onde estiveron gobernando, pois non vexo eu que fixeran tal cousa. E, en todo caso, só unha cuestión, non? O que non pode ser é unha cousa máis la contraria, que por un lado, neste pleno, pidan que se reduzcan 1.600.000 euros aproximadamente, e, por outro lado, pidan que destinemos diñeiro para certas parroquias ou para o que sea. Iso é demagoxia e o demais é conto. É demagoxia pura e brava. Non se pode estar pedindo que se reduzcan os impostos e, ao mesmo tempo, pedindo que se incremente o gasto, porque, iso é a cuadratura do círculo. Por tanto, evidentemente, vamos a votar en contra desta moción, e eu, en todo caso, lle rogaría ao Partido Popular que xa que se discutiu, e xa debe ser eso, a terceira, cuarta vez, que non a volva a traer, porque vamos a repetir os mesmos argumentos todos. Moitas grazas, señor González Carballo. Algúnha outra intervención? Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, primero decir que efectivamente la rebaja es indiscriminada, pero es que el pago del impuesto es indiscriminado. Esto quiere decir, ahora mismo paga lo mismo el que tiene un coche de determinada potencia y está en paro que el que es un rico empresario le ha tocado a la lotería. Por lo tanto, la bajada tiene que ser
de esa forma. En cuanto a lo de la reducción de dinero, pues fíjese ustedes, con buena gestión sería suficiente. Solo sin incurrir en sentencias judiciales en contra, los pontevedreses podrían estar casi 5 años sin pagar la viñeta. Solo con las sentencias en contra que ha tenido el Bloque Nacionalista Galego, a veces con el PSOE, porque en los años anteriores estaba con el PSOE, con sentencias en contra, podríamos estar los pontevedreses sin pagar nada. Por lo tanto, con buena gestión se podría hacer y se podría utilizar ese dinero para hacer muchísimas cosas que nosotros proponemos. Señor González Carballo, habla usted de falta de imaginación. Le voy a decir, ¿ha visto las propuestas del Pleno? ¿Cuántas trae el Bloque Nacionalista Galego? Por cierto, es habitual. Le voy a decir yo, trae una. ¿Y es sobre Pontevedra? No, sobre los refugiados, que tiene su importancia. Por lo tanto, no me venga usted aquí a hablar de falta de imaginación cuando no trae ninguna propuesta a este Pleno, cosa que es habitual y reiterada en los últimos meses. Bueno, dicen que nosotros nos reiteramos. La verdad es que en lo que es bajar los impuestos a los pontevedreses nos reiteramos y nos reiteraremos porque es una premisa del PP de Pontevedra. Y yo represento a quien represento. Y le voy a decir una cosa. Nos reiteramos porque a veces los veo a ustedes un poquito lentos. Cuando el Partido Popular trajo al Pleno la reducción del IBI para la universidad, la trajimos aquí, ¿sabe qué votaron ustedes? En contra. Años después la votan a favor. O cuando votamos y trajimos aquí la desafectación del campo de fútbol de Ponte Sampaio, la trajimos aquí, ¿sabe qué votaron ustedes? En contra. Y años más tarde la hacen ustedes y la ejecutan. Por lo tanto, tenemos la esperanza de que les vaya entrando, aunque sea con lentitud, la idea de bajar los impuestos en la ciudad y que, aunque sea en unos años, podamos bajar los impuestos a todos los pontevedreses. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra. 19. Abstencións. A ver, 12, 13, 15, 2, 17, perdón, sí. 17 abstencións, ningunha, votos a favor, 8. Rexéitase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, punto seguinte, proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra solicitando determinadas medidas en relación cos terreos de titularidade municipal e non municipal. O señor secretario ten a palabra. Este asunto ditaminouse polo que atinxe o seu primeiro punto no apartado primeiro na Comisión de Réxime Interior, que foi favorablemente informado coa abstención dos señor concelleiros do Grupo de BNG, e na Comisión polo que atinxe o resto do seu contido de mobilidade, infraestructuras, obras e servizos, favorablemente se ven na modificación proposta pola señora Carme da Silva, que consta se queren a leo. Sí. A ver, hemos rematado o debate, a señora concelleira dona Carmen da Silva propón de viva voz que se modifique a redacción da proposición presentada. Os membros da comisión amosan a súa conformidade á modificación proposta, de xeito que o teor literal do acordo quede redactado da seguinte maneira. O Concello de Pontevedra, unha vez analizada nas parcelas de titularidade privada ou doutras administracións, o Concello de Pontevedra, unha vez analizada a situación dos solares urbanos en estado de abandono, cursará de oficio unha orde de limpeza. Outro guión instará ao Concello a garantir as condicións de seguridade e salubridade das parcelas para conseguir que sexan máis seguras, evitando furacos, chancas, moreas de terras, etc., facilitando a eliminación dos riscos e, asemade, a limpeza posterior e periódica dos soares. En terceiro guión, o Concello definirá un protocolo de limpeza consonte a normativa que estableza as periodicidades e forma en que se debe tratar a vegetación, nunca menos dunha vez ao ano. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Os solares resultantes do proceso de urbanización que están na contorna de diversas zonas do Concello, como pode ser a urbanización de Tafisa, Eduardo Pondal e o 12 de novembro, Valdecorvos ou o barrio de Monteporreiro e a Parda, atópanse na maior parte dos casos en estado de abandono e manifestan diversas deficiencias
e posibles riscos froito dunha simple falta de interese do equipo de goberno pola materia. Falamos de problemas como proliferación de vegetación, desniveis, acumulación de entullo de obras e presenza de animais domésticos abandonados. Este abandono e mala xestión afecta non só a parcelas particulares ou de promotoras inmobiliarias, senón tamén a un importante número de parcelas urbanas de titularidade municipal e doutras administracións. A pasividade do Goberno municipal diante deste problema non ten justificación, posto que dispón dun abano de normas que o facultan para actuar. A Lei do Solo de Galicia e a Lei de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, incluindo ordes de execución ou execución directa dos traballos. En Tafisa, por exemplo, estamos ante 112.000 metros cadrados que equivalen á superficie de 11 campos de fútbol e se excluímos os terreos por 17.500 metros cadrados reservados para a universidade e a parte de zonas verdes e de viais, que son case 60.000 metros cadrados máis, que están en estado aceptable, hai unhas cantas parcelas sobre as que sería conveniente actuar. Particularmente grave parécenos o exemplo que o Concello está dando coa parcela máis valiosa de todas, que é unha de 3.173 metros cadrados de propiedade do Concello e postos a venda para instalar nela un hotel de 5 estrelas. É importante que o Concello dé a orde de limpeza aos propietarios de solares co amparo da normativa legal, pero tamén que predique co exemplo. Toda esta superficie á beira do río pode completar con algo máis de celo do Goberno municipal o magnífico lugar de expansión que xa é a Illa do Cobo. Ese é o ánimo con que Marea somete a súa proposta aos demais grupos, con 2 puntos. Un, como xa se dixo aquí polo secretario, informado favorablemente na comisión correspondente, relativo a parcelas de titularidade municipal, e un segundo punto sobre solares urbanos de outras administracións ou de particulares, no que asumimos a emenda que fixo verbalmente na comisión a concelleira Carme da Silva. Trátase de dotar de orzamento para a realización da segunda fase do inventario para coñecer e ter registrados os que son terreos de titularidade municipal. Trátase de instar ao equipo de goberno para garantir condicións seguras, que se eviten pozas, que se eviten buratos, que se eviten moreas de terra e desniveis, e para establecer un protocolo de xestión para a súa conservación que contemple, cando menos, unha limpeza exhaustiva, así como a vigilancia periódica do seu abandono. E a segunda, o segundo dos puntos, relativo aos solares urbanos de outras administracións ou de particulares, concretase en que o Concello de Pontevedra, unha vez analizada a situación dos solares en estado de abandono, curse de oficio unha orde de limpeza. O Concello garantirá que existan condicións topográficas de seguridade e salubridade das parcelas para conseguir que sexan máis seguras, evitando furados, evitando pozas, evitando moreas de terra, evitando a acumulación de entullo que supoñen riscos para as persoas, singularmente para os nenos que xa na parcela de Tafisa están neste momento utilizando o parque infantil que está nunha das zonas urbanizadas. E, finalmente, o Concello definirá un protocolo de limpeza consonte a normativa que estableza as periodicidades e forma en que se debe tratar a vexetación, que debería ser, en todo caso, non menos dunha vez ao ano. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rei Núñez. Señora Rei, ten a palabra. Gracias. Estamos de acuerdo con esta propuesta. Es más, una vez recibamos la catalogación de las parcelas de titularidad municipal, desde Ciudadanos continuaremos trabajando en el estudio de posibles usos para aquellas que actualmente carecen de utilidad. Esto pondría en valor los vacíos urbanos y permitiría a los ciudadanos su uso y disfrute. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Iván Puentes. Moitas gracias. Nos, como xa dixemos na comisión, e esta moción ademais leva un longo recorrido con varios cambios, non? Algún deles formulado, entre outros, polo Partido Socialista, non? Cando, por exemplo, na redacción original se propoñía valar determinadas parcelas de titularidade, concretamente as públicas, que eran as que nos preocupaban, que creíamos, bueno, pues que significaría, por exemplo, no caso de Tafisa, retroceder tempo atrás e bueno, pues
independentemente do estado no que estean as parcelas, desde logo entendemos que están mellor abertas e permitindo un uso moi limitado, pero en todo caso un uso por parte dos cidadáns naquelas que son de titularidade pública. Por lo tanto, coa redacción tal como está, a noso contido da moción nos parece axeitado. Temos unha dúbida que no caso das parcelas de titularidade privada, a facultade do Concello para obrigar a nivelar esas parcelas, non? Pero, como en todo caso, a moción é unha moción que o que fai é instar ao Goberno, unha vez que sexa instado, supoño que fará o que legalmente poda facer. Polo tanto, como espírito da moción é adecentar as parcelas públicas e privadas, facer cumplir a normativa no caso de limpeza, fundamentalmente, de retirada de maleza, e tamén no que se poda en materia de seguridade, nós eso o compartimos. Creemos que hai espacios públicos en diversos puntos do Concello que poden estar nunha situación mellor da que están neste momento e, polo tanto, vamos votar a favor da moción. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Abal. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días a todas y a todos. Bien, pocas veces una moción de un grupo político me ha alegrado tanto. Esta moción que hoy traen aquí y con las sugerencias que ha aportado el grupo del BNG viene a darle la razón a este grupo en un recurso que presentó ante el Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuales en Madrid, en el cual alegábamos dos cuestiones. Una era que los terrenos de Tafisa no estaban recepcionados y otra era los terrenos de Pasarón, que estaban contemplados en el nuevo pliego del contrato de jardines con 2.840 metros cuadrados de zona verde. Leyendo esta moción vemos cuestiones que nos agradan muchísimo. Por ejemplo, empieza la exposición de motivos, a la cual el PSOE que ha dicho que el contenido de la moción é axeitada. Dice, derivados dunha mala xestión no proceso de urbanización e na recepción das obras. Unha recepción das obras que este grupo protestou enérgicamente e que un técnico municipal aseguró ante el Tribunal Administrativo Central que las obras estarían recepcionadas antes del 28 de febrero del año 2015, cuestión que no se cumplió. Dije aquel día, cuando salió triunfalistas todo el grupo de gobierno, dije textualmente, gana el BNG, pierden los pontevedreses. El tiempo da y quita razones, y hoy, una vez más, nos vuelve a dar la razón de que ganó el BNG y perdieron los pontevedreses. Está admitiendo el BNG con esta moción que los terrenos de Tafisa no están siendo mantenidos adecuadamente. En la moción que ustedes traen aquí, hablan de una parcela ubicada en Tafisa de 3.109 metros cuadrados, otra de 3.055 metros cuadrados, otra de 3.725 metros cuadrados. Bien, y obviamente hay parcelas de titularidad pública y obviamente hay parcelas de titularidad privada. Pues bien, el pliego que los señores del BNG pudieron y tuvieron la opción de rehacer porque sabían que estaban mal, y me consta que lo sabían que estaban mal, estaban sobredimensionados, lo digo en pleno municipal. ¿Saben cuántos metros cuadrados tiene que mantener el concello en Tafisa? Se lo voy a decir, 49.903 metros cuadrados está pagando el Concello de Pontevedra a una empresa concesionaria para que tenga los terrenos de Tafisa limpios. Estamos pagando por casi 50.000 metros cuadrados. Este contrato está sobredimensionado. Pues bien, hemos visto otro de nuestros recursos, que era el de Pasarón, por el cual estamos pagando por una zona verde categoría A, 2.840 metros cuadrados, horas cemento, la mayoría. Exijo, por lo tanto, a raíz de esta moción que den las instrucciones oportunas para que se produzca la detracción económica en el contrato de jardines y consecuentemente, el ahorro a todos los pontevedreses. Nuestro voto a favor y nada más. Moitas grazas, señor Abal. Ten a palabra o señor Bará Torres. Sí. Bo día. Sí, quería decirle ao señor Abal que xa está tardando en falar co fiscal amigo ese que teñen aquí en Pontevedra para que denuncie todos estes feitos, non?
En todo caso, eu aseguro unha cousa, que os técnicos municipais certifican, creo que non dubidará vostede diso, certifican os traballos que fai a empresa, exclusivamente iso, e que se axusten ao contrato. Con respecto á moción, que é o tema de debate, efectivamente é unha moción que tivo un longo percorrido, que tivo varias redaccións e cambios, pensamos que foi mellorada, e ainda que non compartimos varios aspectos da exposición de motivos, porque ten así algúns retrousos que xa se veñen repetindo sempre, eu creo que xa forman parte de serie das mocións do Grupo da Marea, iso da pasividade, todos os desastres do goberno municipal. Con respecto á parte resolutoria, pois efectivamente creo que tivo unha serie de melloras na redacción. Preferiríamos que no primeiro punto, en lugar de dotar de orzamento para a realización da segunda fase do inventario, se cambiase por impulsar a contratación da segunda fase do inventario toda vez que xa existe unha partida nos orzamentos para esta finalidade. Pensamos que quedaría máis clara así a vontade dos proponentes. En todo caso, non sería obstáculo para que votásemos a favor. En canto ao apartado 2 dos solares urbanos de propiedade privada e os que son de titularidade municipal, teño que decirlles que tanto no caso de Tafisa como nos demais terreos que hai na cidade, o goberno municipal estáse preocupando de que eses terreos estean nas mellores condicións. No que son as zonas verdes, desde logo non hai dúbida de que está facendo un mantemento axeitado deses terreos, e hai outros que son terreos que se conseguiron, por favor, señores compañeros de grupo, permítanme, que se conseguiron por razóns de xestión urbanística ou por cesións. O Concello, desde logo, ten numerosos proxectos para darlle uso, xa o está facendo, como estacionamentos en algún caso, cando son terreos de equipamentos, como zonas verdes, como hortas comunitarias, ou para equipamentos socioculturais e deportivos. E así o imos facer tamén con esa famosa parcela que tanto lles gusta a vostedes, tan gorentosa, de 3.173 metros cuadrados, situados á beira da Rúa José Malvar, da que lles dará máis detalles a miña compañeira Ana Gurías. Ten a palabra Ana Gurías. Aí, outra vez. Dalle outra vez. Dalle aí outra vez. Este é un follón. Bo día a todos e a todas. Grazas, señor alcalde. Efectivamente, tal como dicía o concelleiro Luís Vara, estamos traballando, levamos bastante tempo traballando en buscar novos usos a parcelas nas que tiñamos xa pensado recentemente e dende finais do verán pasado puxémonos a traballar para ver se era viável, e efectivamente así o foi, a utilización deste terreo para unha área de estacionamento de autocaravanas. Parece ser que sí que o é, reunímonos incluso coa Asociación Galega de Autocaravanas para o que poñer en marcha xa un proxecto con moita demanda e que nos celebramos. Faremos unhas pequenas obras de acondicionamento polo tema dos depósitos, tamén algunha obra de sinalización, e eu agardo que sexa do gusto do Partido Popular, de Marea, PSOE e Ciudadanos este novo uso de un terreo que sen dúbida traerá beneficios á cidade. Moitas grazas. Señor Rei, ten a palabra. Só un segundo. O dúo do bloque, o dúo dinámico do bloque nacionalista galego, alegrámonos das coincidencias. Quixera recordarlles que os preceptos da legislación que permiten intervir nos terreos mal conservados, por exemplo, na Lei do Solo de Galicia falase de que os propietarios de toda clase de terreos, construcións e edificios deberán emprender os traballos para telos nas mellores condicións posibles. E no caso de que eso non sexa así, mesmo lle faculta aos concellos a realizar as actuacións necesarias para dar debido cumprimento aos deberes sinalados nese artigo. Entre elas, a execución deses traballos e as obras executaránse, di a Lei do Solo, a custa dos propietarios se están dentro do límite do deber de conservación. Parece que ese é o caso. Entonces,
alegrámonos de que haxe esa intención a partir de agora. A idea de situar un aparcadoiro para caravanas de paso pola cidade aí a mí me parece magnífica e, bueno, pois mel nas filloas. Moitas grazas. Ten a palabra para rematar o señor Vara. Efectivamente, señor Rei, aquí traballamos en equipo. Non sei, dá a impresión de que quedou usted un pouco trastabillado así na resposta, non sei. O que lle digo tamén é que o Concello traballa intensamente todos os días a respecto de predios de propiedade privada e emítense diariamente ordes de execución para obrigar os seus propietarios a telos en condicións axeitadas. O que non se pode facer, como pretendían vostedes, era esplanar todas esas parcelas. Afortunadamente xa cambiaron, aceptaron o cambio na redacción para tomar outro tipo de medidas. Sométese o punto a votación con todas as modificacións recollidas, non? Se entende, señor Rei? Votos en contra, ningún abstencións, tampouco votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto número 9, proposición do Grupo Municipal de Cidadáns, instando ao Grupo de Goberno a deixar de utilizar as institucións públicas como medio de exposición ideolóxica. Señor secretario. O asunto ditaminouse na Comisión de Réxime Interior e Participación Persoal e Xustiza deste mes ordinaria, sendo ditaminada negativamente cos votos en contra dos señores concelleiros dos grupos do BNG, PSDG, PSOE e María de Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra a señora Rei. Gracias. Esta moción no está planteada con ánimo de crítica ni de ofensa alguna. Esta moción lo único que busca es que pongamos en valor la democracia y nos atengamos a la legalidad. Me da la impresión de que no nos damos cuenta que la casa consistorial es la casa de todas y todos los vecinos y no solo de una parte de ellos. Ello conlleva a que todos hagamos el esfuerzo de que sea un lugar libre de adoctrinamiento. No podemos estar a favor o en contra según sople el viento. Hay sentencias en la jurisprudencia que, según la Ley 7/85, dicen que no se puede hacer un uso inadecuado y que hay que buscar el principio de neutralidad política y objetividad en el uso de las instalaciones públicas. Las instituciones y cargos públicos han de ser los primeros en cumplir la ley y las sentencias judiciales. ¿Con qué moral le exigimos al ciudadano el cumplimiento de la ley si nosotros no lo cumplimos? Por eso instamos al Grupo de Gobierno local a que no se utilicen las instituciones y organismos públicos como medios expositores de sus ideologías políticas. Y en caso de que el Grupo de Gobierno quiera manifestarse en instituciones públicas sobre actuaciones o decisiones tomadas fuera del ámbito municipal, deberá tener en cuenta el resto de portavoces de los grupos de la corporación y aprobarse por unanimidad. Moitas grazas, señora Rei. Ten a palabra o señor Rei Núñez. Ben, francamente custa entender a petición do encabezamento, dejar de utilizar las instituciones públicas como exposición ideológica. Pero a paciencia sempre o ten premio e se segue lendo dá entendido o sentido da moción. Queda clara a aspiración de unanimidade que, en efecto, creo aconsellable sempre tamén no Concello de Pontevedra. De todos os modos, nos tres exemplos que invoca vostede, houbo aquí no seo do Concello, penso eu, gran consenso. Lémbrolle que somos 25 representantes dos veciños e que na condecoración que lle demos ao señor Rajoy só houbo un voto en contra, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Gracias, señor alcalde. Bueno, a verdade, isto de facer política coa antipolítica non deixa de ser curioso. A vez que tamén se me leva a unha certa dosis, me vai a permitir, de postureo, non? O sea, non...
A min, así por decir algo, non? Se me ocurre pensar nesta moción que deberíamos establecer quen é o responsable de dar certificados para considerar se hai unha utilización ideolóxica ou non, se nombraremos unha especie de censor que establezca cal é o ideolóxicamente admisible e o ideolóxicamente inadmisible, non? Por exemplo, colgar unha pancarta contra a violencia machista entra no perfil de utilización ideolóxica ou non. Poñer unha pancarta contra o cambio climático sería utilización ideolóxica ou non, ou unha para sensibilizar da loita contra a diabetes, non? Que habería que facer? Non colgar ningunha? Ou, non sei, cando veñan os afectados, por exemplo, por o Parkinson, pidan pois máis atención para a súa enfermedade, que facemos? Porque poderíamos entender que se está utilizando para criticar ao Ministerio ou a Consellería, entón eso sería utilización ideolóxica ou non? A min me parece que o problema non pode ser colgar unha pancarta, non? Porque é do que estamos a falar, estamos a falar de colgar ou non colgar unha pancarta. Eu estou seguro, e constame, da que a señora Rei entende e comparte a importancia que ten loitar contra a violencia machista en todas as súas formas. Estou seguro que, porque o sei, que comparte que temos que loitar contra esa violencia e que se eso supón colgar unha pancarta hai que colgala, non? Porque tamén colgando pancartas se loita contra a violencia machista, non? O problema é que se reduce a unha pancarta, a colgar unha pancarta en particular. Creo que ese é o problema, non? Porque a ninguén se lle ocurre utilizar o Concello para pedir o voto. Por lo tanto, estamos a falar dunha pancarta que levantou certa controversia, pero nós creemos que o Concello é a casa dos veciños e das veciñas e que os responsables, os que estamos aquí sentados, somos os que as representamos. Por lo tanto, se somos os legítimos representantes, por moito que a antipolítica pretenda facer o contrario, dentro desa legitimidade, cando se actúe de acordo coa maioría, non haberá nada que decir, haberá que respetalo, digo eu, haberá que respetalo. A min non me parece moi acertada esta moción, eu incluso diría que non estaría mal que pensase en retirala, porque con todo o cariño, a antipolítica tamén exixe certa dosis de coherencia, non? Vostede forma parte dunha formación de ámbito estatal, non? Entón resulta curioso que veña usted aquí a pedir eso cando a señora Cristina Cifuentes colga isto e vostede está apoiando, o seu partido está apoiando o goberno de Cristina Cifuentes en Madrid. E non se queixaron desto. En Madrid non se queixaron, non teño coñecemento de que Ciudadanos en Madrid se queixara de que Cristina Cifuentes utilizara un edificio público para colgar estas pancartas, coas cuales eu podo estar ou non de acordo. Pero están aí colgadas e, entón, por unha cuestión de coherencia, porque digamos que Ciudadanos ten un ámbito estatal, entón é conveniente que esas políticas que a veces se nos achacan a outros, que somos incoherentes, pois vostedes que chegan con novos ámbitos, novas ínfulas e tal, pois non caigan nos errores nos que caemos os vellos partidos de bella política, non? Por tanto, lle pediría que retirase un pouco por coherencia, nada máis. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Abal, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, esta moción, señora Rei, o espírito vai en línea co que este partido ven defendendo dende fai anos. Quero recordar que en febreiro de 2014, aquí en pleno, este grupo formulou unha pregunta para que se regulase a instalación de pancartas en edificios municipais. O 31 de marzo, como non houve resposta tamén en pleno no ano 2014, presentamos unha moción no que, a diferencia do que vostede propón agora, señora Rei, nos solicitábamos que, textualmente, citolle, un proxecto de ordenanza que regule a instalación de pancartas. Vostede sustitúe o proxecto de ordenanza porque o decidan os portavoces. A discrecionalidade a nós non nos gusta, pero, bueno, o espírito da moción sí, e vamos a votar a favor. Recordar que ao señor Tino que nós fixemos esta moción cando fíxose unha actualización claramente partidista por parte do BNG, cando foi aos problemas preferentes, instalaron unha pancarta co texto que decía textualmente contra o saqueo da Galiza.
cando había un acordo plenario de todos os grupos políticos nos que, entre outras cousas, o Concello de Pontevedra tiña que cancelar todas as contas hasta que se entregaran os cartos ás preferentes. O Concello de Pontevedra optou polo fácil, por instalar unha pancarta e non cancelou ningunha conta en solidaridade cos afectados das preferentes. Esta maneira de gobernar do BNG, a maneira pancartista, vamos a votar esta moción, pero a nós sí que nos gustando máis unha ordenanza, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor García Leguísima. Boa tarde a todos, ou bo día, digo, a todos e todas. En relación con esta moción, pola mañá normalmente o que me desperta é a música clásica, entón vou na facer nese tono, pero con todo respeto para a propoñente. Ben, aparece aquí exposición como exposición ideolóxica. E unha compañeira, cando falábamos desta moción outro día, unha compañeira do grupo, comentoume que debía determe no que é ideoloxía, pero non lle vou facer caso, porque, entre outras cousas, nós, os que estamos neste grupo, sabemos, e dende hai uns máis e outros menos anos, uns moitos, pois imos demostrando coa práctica diaria, non só no Concello, sino fora, cal é a nosa ideoloxía, cal é a nosa escala de valores, etc. Entón, non temos por que utilizar ninguna institución para mostrar eso ideolóxicamente, a cal é a ideoloxía. Pero vou me deter no que é a exposición, un expositor. Que é un expositor? Os membros da oposición, cando nos están falando, están expoñendo as súas mocións. Os do goberno, ou é unha vitrina no que se queren colocar cousas. Ou é a solapa deste concelleiro que trai por aquí, pois isto, con isto que trai este concelleiro, este Castelao, pois pode dicir moitas cousas, pero non é cuestión ideolóxica. Ou que se pon esta, de Groucho Marx, quere dicir que son marxista, ou quere dicir que son grouchista. Quere dicir que esa non é a cuestión. Nos respetamos todas as ideas, respetamos a todos os demais grupos, pero creemos que ás veces hai cousas que hai que deixar ver o que un opina, o que un pensa en aquilo que cree. E non son moitas as pancartas que se teñen colgado no Concello, que por aí van unha cordasá de Nunca Máis, ou a de Enceforo, esa que nomeadamente non son moitas. E, bueno, de alguma maneira, pois, o grupo de goberno e os outros grupos que se mostran conforme, pois creemos que non está de máis pois deixar beso e utilizar certas cousas como expositores, non como a solapa da miña chagueta, pero sí en certas cousas relevantes e da vida cotidiana. Por eso, imos votar en contra, pero o que nunca faremos será colgar, por exemplo, pois unha pancarta do BNG ou unha bandeira do BNG. Aí sí estaríamos deixando. E por aí non se preocupe que non nos atopará. Nada máis e moitas gracias, imos votar en contra por todo iso. Moitas grazas, señor García Leguísima. Señora Rey, ten a palabra. Señor Leguísima, ya me deja más tranquila. De todas formas, me gustaría decirle al señor Fernández, que me pide que retire la moción. Ciertamente no me quedó claro si no leyó el segundo punto o si lo leyó y no lo entendió, lo cual me preocupa más. Con lo cual, no tengo nada más que decir, simplemente insisto, intentamos que se ponga en valor la democracia y que nos atengamos a la legalidad y cada grupo quedará retratado con su voto. Gracias. Moitas grazas. Sometemos o punto a votación. Votos en contra. 17. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 8. Apróbase, perdón, rexeítase por maioría das concelleiras e concelleiros presentes. Pasamos ao punto número 10. Proposición do Grupo de Marea Pontevedra solicitando que o Concello aborde a situación de zona catastrófica social e ambiental da parroquia de Lourizán e impulse un programa plurianual 2016-2019 para compensar a débeda histórica que o conxunto de Pontevedra ten con esa parroquia. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Medio Ambiente, na súa sesión deste mes, ditaminou desfavorablemente a moción presentada cos votos en contra dos señores concelleiros do Grupo Municipal do BNG,
os voto a favor do concelleiro Marea Pontevedra e a abstención dos restantes señores membros da comisión. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Rei Núñez. Bo día, grazas. Sen terremotos, en tsunami, nin sequera unha guerra, o certo é que a situación de Lourizán cumpre condicións bastante semellantes ás dunha zona catastrófica e, evidentemente, unha zona deprimida. Marea Pontevedra cree de xustiza empezar a saldar a débeda histórica que toda a cidade ten con esta parroquia e por iso propón un plan plurianual 2016-2019. A ditadura decidiu emprazar a celulosa no seu areal e ese foi o primeiro día do resto dos días para a xente logo agasallada con el Nosa, coa Edar, co Escalestri e co tren e os recheos. Lourizán sufriu xa unha condena de 55 anos e un día, e agora o goberno do señor Rajoy engádelle a prisión permanente revisable de outros 60 anos. En Marea tivo algo que dicir no Congreso dos Deputados, pode ter algo máis que dicir no Goberno Central, terá moito que dicir no da Xunta de Galicia e moito máis no vindeiro Concello, pero de momento estamos neste e xa son horas de selar un compromiso cos máis desfavorecidos dos pontevedreses. Aínda que segue sendo a parroquia máis poboada, con 3.107 veciños, un 50% máis que a seguinte, Lourizán perdeu o 5% da poboación na última década. Un terzo das súas vivendas están abandonadas e conta, por exemplo, cun único supermercado. Ademais, non hai un centro para a terceira idade nin gardería. Acaban de desmantelarlle a única instalación deportiva. A Estrada Vella ofrece un estado calamitoso. O ramal ferroviario secciona en dous a súa praza. O único autobús non ten un sistema de subvencións. Os humidoiros onde existen rebordan un día sin e outro tamén, e vímolo este inverno. E o cemiterio está saturado. Marea Pontevedra propón que o Concello aborde esta situación de zona deprimida social e ambiental cun plan que salde a débeda histórica contraída con esta parroquia. Na parte resolutiva incluímos 2 puntos. No primeiro, con temas de responsabilidade do Concello,ínstase a dotar nos vindeiros 3 anos os seguintes equipamentos. Un centro social polivalente, similar aos que hai noutras parroquias xa neste momento funcionando. Unha zona deportiva que inclúa un campo de fútbol, pero que sexa máis ambiciosa e que vaya máis alá da práctica únicamente do deporte do fútbol. Unha ludoteca para os nenos e nenas e a ampliación do cemiterio. E no segundo punto, instase a buscar desde o Concello acordos coa Deputación, a Xunta e o Goberno cos seguintes obxectivos: o soterramento do tren, a mellora da Estrada Vella a Marín, a dotación dunha escola infantil, o aproveitamento do Pazo de Montero Ríos e a recuperación da xunqueira da Gandarela. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Ten a palabra a señora Rei Martínez. O noso voto é sí, porque en Cidadáns temos claro que os veciños nos elixiron para loitar por eles, por riba das siglas políticas. Ese é o compromiso que nos asumimos. Que non compartamos a ideoloxía de Marea non quere dicir que non compartamos a súa preocupación polos veciños de Lourizán e de casi todas as solucións que Marea aporta. Hai matices na moción que nós non apoiaríamos, pero sacrificamos esas diferenzas polo ben común. Non nos asusta apoiar mocións de outros partidos cando buscan mellorar a vida dos veciños e das veciñas. Esa é a forma na que Cidadáns entende a política. Moitas grazas, señora Rei. Ten a palabra o señor Puentes. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver, nos varios matices con respecto á moción. É evidente que nos compartimos tamén non sei, en fin, pódeselle poñer cada quen o calificativo que queira, pero desde logo o estado non axeitado no que está a parroquia de Lourizán, e ademais, independentemente deso, pero si ademais a comparamos con outras zonas do Concello, pois evidentemente está nunha situación, si cabe, máis grave que outras moitas zonas do Concello que tamén requiren de actuación e requiren de mellora, non? Polo tanto, partindo desa diagnose que nos compartimos, afectada
evidentemente nunha boa medida pola instalación de ENCE no seu momento, pero non só, non? Creo que ENCE por si só non xustifica pois todo, bueno, pois o abandono ou a chea de necesidades que nesta moción se expoñen, non? Aínda que sí que unha boa parte. Nela, insisto, inclúense cuestións que nos vemos, inclúense cuestións que incluso o propio Partido Socialista tamén chegou a plantear neste pleno en varias ocasións, como por exemplo a recuperación da Estrada Bella de conexión con Marín, ese ensanchamento, creación de carrís bici en detrimento do plantexado por diante de Ence Elnosa ao lado da ría, ou a recuperación de determinadas zonas verdes ao longo dese treito de titularidade xa pública que permitirían gañar tamén visibilidade cara á ría e recuperar ambientalmente unha zona que neste momento está moi degradada. Tamén do campo de fútbol falamos en varias ocasións de como solucionar esa decisión xudicial tanto sorprendente, no que o único ilegal que hai ali parece que é o campo de fútbol, e non todo o demais, e, por suposto, o tema da liña férrea ao que hai que darlle unha solución bastante máis axeitada que a que apunta o Goberno de España neste momento. En todo caso, nós sí que entendemos que para poder facer todo isto posible teríamos que ter orzamentado ou alo menos ter unha idea vaga, ainda que fora vaga, pero unha idea do custe de todo este tipo de actuacións, analizar posibilidades de poder poñelas en marcha e, por suposto, non esquecernos da situación na que se atopan outras parroquias, porque moitas das necesidades que aquí se detectan con respecto a Lourizán teñenas outras parroquias do Concello e, particularmente, cuestións tan básicas como o saneamento ou o abastecemento de agua, pero non nos esquezamos que temos zonas do Concello que ao 100% carecen de servicios tan básicos como o alcantarillado, como a rede de sumidoiros para tratar as augas fecais das diferentes vivendas. Por lo tanto, tendo en conta que no conxunto de Pontevedra hai necesidades que espero e que serán traídas a este pleno seguro polos diferentes grupos políticos e tamén, como decía, coa vontade de incentivar actuacións que efectivamente vayan mellorando as deficiencias que temos en Lourizán e que temos outras zonas do Concello, nos imos votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Puentes. Ten a palabra a señora Cañizares. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Rei e señora Moreira, o obxectivo dos partidos políticos é traballar por unha parroquia e as necesidades reais dos seus habitantes, que estas se poidan facer realidade. Non facer unha moción onde vostedes antepoñen os aspectos ideolóxicos da súa formación política. Se o obxectivo verdadeiro da moción é axudar a traballar polos vecinos de Lourizán, termos como anterior réxime para referirse a unha dictadura e así poder argumentar que hoxe vivimos noutra dictadura, en outro réxime, que sería o do señor Lores. Non, señores, hoxe vivimos en democracia. Tratan a parroquia de Lourizán dun xecto despectivo chamando a zona deprimida de carácter social e ambiental, e aínda que correxiron a denominación de zona catastrófica que aparecía na súa primeira moción, non estamos de acordo con isto. É a única parroquia que aínda conserva un pouco de alma mariñeira e se ven ten carencias que deben ser subsanadas urxentemente, a parte literal que vostedes describen de deprimida socialmente, a rexeitamos totalmente. A sociedade de Lourizán é puxante das máis reivindicativas da contorna, e iso ten un valor. O Grupo Municipal do Partido Popular é consciente destas carencias, como así o podemos demostrar, xa que esta parroquia ocupou unha parte específica do noso programa onde nos comprometíamos a unha programación a un programa de dignificación e humanización do barrio dos Praceres e a recuperar o Pazo de Lourizán, do que despois falaremos. Vostedes intentan dibuixar un panorama desolador da parroquia con afirmacións como que a parroquia perdeu poboación nos últimos 5 anos, mentre que o Concello de Pontevedra crece un 3,1%. Deixan de lado que todo o resto de parroquias perden poboación e isto é unha constante neste modelo de cidade, que só actúa no centro urbano e deixa o rural abandonados en servicios básicos aínda no ano 2016. Perden poboación Alba, Bora, Canicouba, Mourente, Ponte Sampaio, Verducido e perderon máis poboación entre 2008 e 2013 que Lourizán. Isto pode comprobarse según distintos datos do Concello. Todos os municipios de Pontevedra teñen a mesma tendencia, perden poboación en beneficio do centro urbano. Eu supoño que a catástrofe a que vostedes fan referencia que o goberno do señor Lores, coa excusa de Ence, desatendeu esta parroquia durante 16 anos. Fan mención das carencias que ten Lourizán,
Non hai centro de maiores, non hai gardería, non hai instalacións deportivas, non hai transporte público subvencionado e tampouco saneamento. Señores e señoras de Marea, é que todas as parroquias de Pontevedra están dos mesmos xeito, abandonadas polo Bloque Nacionalista Galego. Non recordo ninguna que teña transporte público subvencionado, a non ser que Monte Porreiro lle chamen parroquia, que teña centro de maiores, que teña gardería municipal ou teña ludoteca. Entón, aplicando o seu criterio, debemos declarar zonas deprimidas socialmente e ambientalmente as 15 parroquias de Pontevedra, xa non digamos aquelas que perderon máis población. As parroquias necesitan urxentemente un plan de transporte público subvencionado. Para isto, o Partido Popular e o seu voceiro, Jacobo Moreira, xa incluí dentro do plan de transporte metropolitano da Xunta de Galicia a Pontevedra. E que fixo o Goberno municipal? Pois nada, non fixo nada. Este plan, unido ao transporte urbano demandado históricamente, significaría que todas as parroquias e os concellos limítrofes quedarían conectados por un billete único. Estamos no século XXI e a nosa labor é facilitar a vida a toda a veciñanza, tanto a das parroquias do rural como aos habitantes da cidade. Pero para facer de Pontevedra cabeceira de comarca, que parece que non é o obxectivo primordial do Goberno do Bloque Nacionalista Galego. Que mágoa. En canto ás súas proposicións e deixando de lado outras coas que non estamos de acordo, como son referidas sentenzas dos recheos dos portos de Marín, propoñen vostedes ensanchar beirarrúas e implantar carril bici na estrada de Marín a Pontevedra. Entendo que se refiren a Bella. E iso, a Estrada Bella ten beirarrúas en todo o seu percorrido. E se vostedes queren ampliála e poñer un carril bici, pois é necesario expropiar vivendas. Pois non hai espacio para elo. Podesnos dicir aquí agora que vivendas van a expropiar? O Grupo Municipal do Partido Popular, consciente desta problemática, solicitou e truxo a Pontevedra a visita conxunta das ministras de Medio Ambiente en Fomento para comprometer unha solución ao problema viario dos ciclistas. Hai consignado 500.000 euros nos presupuestos xerais do Estado para implantar un carril bici peonil entre Pontevedra e Lourizán, que eu xa sei que non lles gusta, pero créanme se lles digo que é a única e mellor solución. E a maiores conseguimos que se instalasen paneis informativos na PO 546 de preferencia ciclista e co deseño que os usuarios da bicicleta demandaron. Solución insuficiente, pero nós temos un compromiso coa bicicleta e indudablemente avanzaremos cara á solución definitiva. Propoñen negociar coa Diputación o traspaso do Pazo de Lourizán, do Arboretum de Lourizán. Xa non mencionan a Xunta de Galicia, xa atoparon a titularidade do mesmo. Non compartimos que un dos edificios máis emblemáticos da historia desta cidade sexa xestionado polo Concello nin que sexa cedido ao mesmo. No Pazo de Lourizán, que é un símbolo da capitalidade da provincia, negociouse e firmouse o Tratado de París en 1898. E non poden ser tratado como un edificio máis. Necesita dunha singularidade específica que lle dé o valor que merece por historia e tradición. Queremos que este edificio sexa un referente na cidade, cunha proxección galega e nacional. E así o entendimos no pasado, e por iso foi elexido para albergar a sede do Parque Nacional das Illas Atlánticas, que despois, como non, a Xunta do Bipartito decidiu arrebatárnola e levar para Vigo ante a impotencia da Deputación de Pontevedra naqueles intres e a complicidade do goberno do señor Lores, que olvida velar polos intereses da cidade cando non son os seus os que están na Xunta ou na Diputación. Propoñen recuperar a xunqueira de Gandarela, pero para iso hai que ser valente e decir onde vostedes queren ubicar as mini depuradoras no municipio de Pontevedra. Se non queren depuradoras na zona de dominio marítimo terrestre nin a 200 metros das vivendas, como están propoñendo, hoxe teñen unha magnífica oportunidade para decirnos a todos os pontevedreses onde queren ubicalas, porque a ubicación é unha clara competencia municipal. E se vostedes son aspirantes a gobernar a cidade, móllense e digan xa. Resumindo, non se pode vir a un pleno sin solucións ás alternativas que vostedes propoñen. A súa proposición do acordo divídese en 2 puntos e nós, a pesar de todo, estamos para axudar a parroquia. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular propoñémoslles votar os puntos por separado. O punto 1, onde solicitan o Centro Social Comunitario, a instalación deportiva, ludoteca infantil e ampliar as plazas do cemiterio, ímolo votar a favor. Non así o punto número 2, nos que soamente estamos de acordo coa creación da escola infantil. Grazas.
Moitas grazas, señora Cañizares. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra. Ben, moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. A min custoume entender a tramitación desta moción e agora aínda máis. Pero, bueno, a ver, en primeiro lugar, presentaron vostedes unha moción para ser tratada no Concello hai uns meses que retiraron para correxir uns erros. Despois protestaron iso está recollido nunha acta dunha comisión, despois protestaron nunha comisión porque esa moción non se trataba e por fin témola aquí corrixida sen pasar por un trámite previo. Agora vexo que o seu intento de manter o pacto que teñen entre Podemos e o Partido Popular pois está así complicado, non? Eu realmente comparando unha coa outra atopo ben poucas diferenzas. Realmente hai 3 diferenzas exclusivamente. Unha foi porque nos fixeron caso aos grupos da oposición e retiraron o nome de zona catastrófica, aos grupos da oposición, perdón, ao resto dos grupos, e retiraron o nome de zona catastrófica e, polo tanto, motu propio, só fixeron 2 cambios. Dos 2 cambios, un é a referencia que tiñan ao PERI, que evidentemente era mentira, e non lles quedou máis remedio que quitala. E a outra, entendo que é un erro. Non pode ser. Din vostedes, as conexións de fibra óptica son un futurible de ciencia ficción. Non sei exactamente que ten eso que ver co Concello de Pontevedra, pero que ademais o meten no apartado do saneamento. Será un erro. E ademais agora, vostede, señor Rei, fai un cambio de discurso e as cosas que di non son as que están na moción. Si queren, retirámola, levámola, tratámola con calmiña e en outro momento discutímola. Non sei se estamos a tempo aínda. Se non, seguimos co debate, tampouco teño eu especial. Non? Aí nas carencias, cara abaixo, teñen esa referencia a donde falan de saneamento, as conexións por fibra óptica son un futurible de ciencia ficción. Eu, se queren, por respeto aos veciños de Lourizán, vamos a algo máis serio, máis traballado, póñense vostedes de acordo cos seus socios do Partido Popular e discutímoslo en outro pleno. Non? Seguimos? Pois seguimos. Bueno, isto non só se retirou para corrección de erros, senón que se retirou para manter unha asamblea cos veciños da parroquia, unha segunda asamblea cos veciños da parroquia e incorporar ou ter o visto e prace deles para esta proposta que chega aquí. A respecto da perda de poboación da parroquia, é evidente que todas as parroquias da periferia de Pontevedra foron perdendo poboación nestes anos en beneficio. Sí, pero eso é un debate posterior. Era si seguía coa moción ou non. Seguías ti falando? Pois prefiro contestar despois. Perdón, se non se retira a moción, será que estou eu trabucado e que aquí non hai un problema de desleixo, ni un problema de falta de respeto, ou ese sí, aos veciños da parroquia, senón que vostedes a mantenta redactaron isto, ademais, ben escrito. A min interesoume dese punto de vista. Se non é un problema de desleixo, de falta de gaña, etc., o que hai aquí é un intento de culpar ao Concello de todo canto mal aconteceu na parroquia de Lourizán, intentar, que polo que se ve, ni siquiera iso consiguen, o voto do PP e do PSOE e manter, ademais, ese pacto que vostedes parece que teñen todos para paralizar a administración municipal. Explícome. A ver, vostedes, isto foi bonito, escribiron un texto ben redixido. Aquí atopámonos un sermón. Isto é o mesmo tipo de estrutura que levan utilizando os curas desde alá ben a Idade Media. Enuncian vostedes unha tese, explícana
e logo nos exhórtanos como temos que facer para deixar de pecar. E a tese é que Lourizán é unha zona deprimida por culpa de diversas administracións. Debe ser que as negociacións non conseguiu vostede leválas a bo termo, porque entre esas diversas administracións, na moción que vostedes presentan, só citan unha. É curioso, só citan unha. Os distintos gobernos municipais. E iso, ademais, refírense a eles con xeralidades, cando non con falsidades. Non o entendemos moi ben. Claro, hai algunhas explicacións. Por exemplo, se non se refiren vostedes a xeralidades, se non poñen aí xeralidades como as que poñen, que non sempre son exactamente certas, terían que falar de obras de saneamento que se fixeron na parroquia, ou de obras de mellora viaria que se fixeron na parroquia, non na única vía de comunicación que hai na parroquia, como vostedes din. Resulta que hai máis vías de comunicación na parroquia. Nalgúnas actuouse e noutras están os proxectos aí para actuar, como pode ser o Agrobello, como pode ser a Carballeiro, como pode ser o Regueiriño. Terían vostedes que falar do novo comedor do colexio, das reformas que se están abordando na Praza dos Praceres, do Ari de Estribela, de que as rúas que rodean a Senén Sobral teñen exactamente o mesmo tratamento que o centro histórico de Pontevedra, das reformas que se abordaron no centro social, ou de que no plan de parroquia di que as novas reformas do centro social deben abordarse o ano que ven, e non neste. En cambio, frente, bueno, aparte de outras lindezas que hai aí, en cambio, frente a esas xeralidades, poñen vostedes casos concretos, concretiños de todo. Por exemplo, celulosas, pero non din quen instalou aí celulosas. Que querían? Ata aí se rebaixan para pactar cos seus compañeros do Partido Popular. A Edar, bueno, o de Edar é fantástico, a Edar é cousa de Viacua, segundo o seu escrito. E os recheos, por suposto, da autoridade portuaria. E o Escalestri. Esta, a min aquí saiu o meu profe de literatura. O do Escalestri é grande. Poñen unha personificación no Escalestri, que o propio Escalestri é o culpable das agresións ás veciñas de Lourizán. Será, usar unha metáfora, unha imaxe tan bonita para non poñer que as únicas alegacións que se presentaron a Escalestri foron as do Bloque Nacionalista Galego. Claro, será por iso. Claro, entón, o seu obxectivo, claramente, é paralizar o goberno, e o seu obxectivo, claramente, é poñer esquecementos para que lles vote a moción o PP. Claramente. Ni con esas, pero aí están. Vale? Dixen eu cando cheguei aquí, non, debo estar trabucado. Non pode ser. Hombre, os rupturistas, a izquierda, terán que... Pois non. Logo veñen as carencias da parroquia. E outra vez o mesmo. Só citan unha administración. A administración municipal. 2 veces. Unha... Bueno, no cementerio municipal. Como estaba en modo profe literatura, pois dixen, aí va o adxectivo. A outra é máis seria, porque citan outras que o Concello non subvenciona o transporte público, que é unha concesión da Xunta. Pero bueno, vale, se aquí chegamos, pois aquí chegamos. E logo xa, a min pareceume sangrante, e máis despois de escoitalo a vostede neste pleno. É unha tomadura de pelo. O campo de fútbol. Aí, como dice vostedes? Non o poñen aquí. Carencia absoluta de instalacións deportivas agravada coa destrucción do campo de fútbol. Ni referencias a Ence, ni referencias ao goberno de Madrid. Será para que vote o Partido Popular. E ni con esas, ni con esas. Desde logo, sabíamos que Podemos estaba disposto a facer renuncias, pero chegar a según que puntos é complicado. E por fin, rematan vostedes o sermón, e nese ton curil que adaptan no texto, pois propóñenos unha serie de medidas que realmente, volvemos ao mesmo, son curtas de miras, non atenden realmente as necesidades da parroquia e, ademais, pretenden lavarlle a cara aos seus compañeros do PP. A ver, se lles facemos caso, vamos ter na parroquia 4, 5 ou 6 centros sociais, xa non sei cantos. Pero, aparte deso, a ver, hai un plan de parroquia que é moito máis amplo que todo isto.
Está publicado no web municipal e está en constante revisión polos veciños da parroquia. Esta mesma semana van reunirse para ver como vai e como pretenden modificalo. Pero que é moito máis amplo. Aquí non hai ni viario peonil, nin patrimonio, nin actividades socioculturais, nin servizos, nin nada. Nin nada. Que Ence e o Goberno de Madrid se cepillan o campo de fútbol, que se meta o Goberno polo medio. Que Madrid soterra o tren, que o arranxe o Concello. Que a Xunta non cumple, que o Concello que non cumple coas súas... Que o Concello sufrague unha escola infantil. E, sobre todo, dúas cousas. Propoñen vostedes un centro multifuncional, dicen aí, pero para persoas maiores, dirixido ás persoas maiores. E, ademais, propoñen unha ludoteca para os pequenos. Pois non. Os centros sociais, os que hai por todo o Concello, os 30 e tantos centros sociais que hai por todo o Concello, son para todas e para todos, para favorecer a convivencia, vale? Entre veciñas e veciños, para que os cativos aprendan dos maiores, para que os cativos lle dean alegría aos maiores. Non podemos ir a centros deste tipo, pero onde vamos a acabar? E piden, ademais, o traspaso do centro de Lourizán. Bueno, isto, sinceramente, cantos centros sociais ou cantos centros culturais queren que teñamos para a parroquia de Lourizán? E, ademais, que facemos coas instalacións que hai ali? Escola de Capataces, onde vai? E máis aínda, que pasa? Que a Xunta e a Diputación teñen a súa discusión sobre como hai que manter isto e temos que ir desde o Concello a solventalo. Mais ben dá a impresión do que lle decía dende o principio, que pretenden vostedes que sexa paralizar a actividade municipal con cousas que non son da nosa competencia ou facendo cousas que xa hai nesa parroquia. Na parroquia de Lourizán xa hai un centro cultural, que é mellorável, pero hai un centro social. Vale? Por lo tanto, eu creo que deberíamos votar que non a esta moción. Moitas gracias, señor Gómez Xunqueira. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Bueno, acabamos de asistir a un comentario de textos que é moito máis longo que o texto que pretende comentar. Para un texto de tres folios necesitou o señor Demetrio espacio equivalente a un cento de folios. A respecto da pregunta que fai sobre as administracións as que emprazamos desde este grupo municipal a través desta moción, habería que preguntarnos en que administración estamos, non? O sea, nós estamos no Concello de Pontevedra e, por tanto, fundamentalmente, o que intentamos é que o Concello de Pontevedra dea demandas dentro das súas competencias aos veciños de Pontevedra. A respecto da pinza da que volven a falar vostedes, que repiten como 3 dúcias de anchoas seguidas, neste pleno xa veuse claramente que viñan ben aleccionados todos e que viñan insistindo, todos insistindo no mesmo. Bueno, podíamos ver as coincidencias entre os diferentes partidos representados nesta corporación a respecto da A57, por exemplo, as coincidencias a respecto dos recheos do Porto ilegais ou a respecto da estación depuradora de aguas residuais. Falouse aquí tamén da perda de poboación e da perda de poboación de Lourizán, que non era un elemento diferenciador, senón que era un elemento coincidente en todas as parroquias da periferia. Iso é certo, só que non hai outra parroquia que acumule un todo no que estean a empresa de celulosas, no que estea el Nosa, no que estea a Edar, no que estea o ramal ferroviario e no que estean os recheos do Porto. Eso non coincide todas esas características en ningunha outra parroquia do Concello. Por tanto, parece que demanda unha atención especial
despois de tantos anos de abandono e de desleixo. E non se pretende aquí resolver isto dun día para outro, senón que se fala dun plan plurianual no que, se o Concello ten a vontade de aportar solucións, pois se pode facer ao longo de 3 anos e cos propios recursos do Concello. Especificamente para iso é o primeiro punto da nosa proposición, e no segundo punto do que se fala é de instar a outras administracións e negociar con outras administracións que se poñan a disposición de veciños dunha zona deprimida, sí señor, dunha zona deprimida do Concello de Pontevedra, recursos que amparen, que resolvan a débeda histórica que todos temos con esa parroquia. Na parte propositiva hai 2 puntos. Por parte dun grupo municipal se nos empraza a que solicitemos a votación por separado de cada un dos puntos, e o que imos facer. Votamos por separado o primeiro punto e despois o segundo punto. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Moi brevemente, señor Gómez Xunqueira. Espera. Agora, sí. Home, que sexa máis longo o comentario que o texto do Quixote e bibliotecas enteiras escritas, home, tampouco pasa nada. Non, eu, de verdade, repítolle a miña proposta inicial. Se vostede do que pretende non é pactar co Grupo do Partido Popular, retire a proposta, levémola, que os veciños da parroquia son moito máis ambiciosos que a vostede. A isto non lle podemos votar a favor porque é moi curto de miras. A parroquia ten moitas máis necesidades que as que vostede aquí pon. É pouco o que vostede pide. Caramba, vamos a unha cousa máis interesante. Grazas. Señor Gómez Xunqueira, mantense a votación. Un segundo. É pouco que se pide, pois non deamos nada. Propoño manter a votación. Sí, votamos por separado, non hai problema. Entón, votamos o primeiro punto. Cal é o primeiro punto? Definir un programa anual de 2030. Ben, pois sometemos o primeiro punto a votación. Votos en contra. 12. Abstencións ningunha, votos a favor 13 son, non? Apróbase o primeiro punto por maioría. Punto número 2, votos en contra 12, abstencións 7, votos a favor 6, rexéitase por maioría. Ben, pois pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 11, creo. Proposición do Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á realización de melloras nas instalacións existentes no encoro do Pontillón do Castro. Señor secretario, ten a palabra. O asunto foi dictaminado na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos favorablemente por unanimidade. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Agustín Hernández. Compañeiro, despois de tantos anos. Aí está. Señor Fernández, solo ten a palabra. González, pero bueno, Fernández.
Bueno, temos o encolo do Pontillón, eu vou a seguir chamando así, non? O Pontillón do Castro. E temos aí unhas instalacións que son das mellores instalacións de piragüismo de Galicia, probablemente son as mellores instalacións de piragüismo de Galicia. Unhas instalacións que acolleron no seu momento un campeonato de Europa, con solvencia, con éxito, e que son utilizadas ao longo de todo o ano por miles de padexeiros e padexeiras, non? E unhas instalacións onde se veñen desenrolando campeonatos de España todos os anos, a veces incluso máis de un ao ano. Pero, como todas as instalacións que se usan, necesitan mantemento e melloras, non? E non parece que isto este a suceder, parece que están un pouco abandonadas a súa sorte. E a nós parecenos unha pena que este capital en infraestructuras se vaya deteriorando, non? A veces se fala con demasiada alegría de construir novas infraestructuras, pero nos esquecemos de que logo esas, as que se construen, hai que mantelas e incluso hai que melloralas. E cando non se melloran, cando non se manteñen, tamén é unha forma de despilfarro, non? A Xunta de Galicia apresurouse, despois de que se presentou esta proposta, a sacar unha nota dicindo que estaba nelo, non? Bueno, a Xunta só se apresura para sacar notas de prensa, para investir xa se o toma con algo máis de calma, non? Pero, bueno, para non ser reiterativos, estas instalacións requiren moita máis atención, porque costaron moito e fan un gran servicio a todos os pontevedreses, nomeadamente incluso ao Clube de Piragüismo da parroquia, non? Por lo tanto, podían facer incluso máis, pero sería bo que cumpriran coa función para que foron diseñadas, non? Os socialistas o que buscamos é poñer sobre a mesa que existe un problema, que non é novo, que os veciños veñen denunciando dende hai xa algún tempo e que canto máis tempo se tarden a actuar, pois máis costará arranxalo. Por iso nos propoñemos e solicitamos a este pleno que se aprobe esta moción, incluindo un punto máis que se lle dé a traslado da mesma a Xunta de Galicia para que se adopten as medidas oportunas. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Moreira, no, hai algunha outra petición? Moitas grazas, señor alcalde. Está encendido o meu, todavía. Sí. Yo, apago yo. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Marea Pontevedra votará a favor desta proposta, non sen antes aconsellar ao equipo de goberno local que faga un exercicio de responsabilidade coas instalacións que xestiona, como neste caso Pontillón de Castro, tendo ao día o mantemento e coidado para o seu use e disfrute de todos os veciños e veciñas, evitando así que estes espazos se deterioren e aforrando a duplicidade da inversión, que ao final nos vai o peto a todos. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Moreira. Algunha outra intervención, señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Son las 2 de la tarde y no sé si saludarles con buenos días o buenas tardes. En cualquier caso, opto por hola a las señoras y señores concejales, compañeros de esta corporación, a los funcionarios del ayuntamiento, a los medios de comunicación y, como siempre hago, a los asistentes al pleno de hoy. El PSOE de Pontevedra despierta del letargo y se interesa por el deporte de esta ciudad. Aleluya, aleluya. Así se podía titular la conducta política del Grupo Municipal Socialista, que después de 8 meses de descanso trae hoy al Pleno del Ayuntamiento de Pontevedra esta moción relacionada con el deporte pontevedrés o las instalaciones deportivas de Pontevedra. Si mi memoria no me falla, y creo que no, es en todo este tiempo, es decir, 8 meses, la segunda moción que en materia de deportes presenta el señor Fernández, el mismo señor Fernández que en la pasada legislatura, con el beneplácito del Bloque Nacionalista Gallego, presidía el Instituto Municipal de Deportes. Bloque Nacionalista Gallego. Presidía el Instituto Municipal de Deportes y asumía el cargo de concejal de deportes. Ojo que dije asumía y no ejercía. Su primera moción en este mandato data del 20 de julio del pasado año y resultó todo un éxito. Acabó usted mismo retirándola, señor Fernández. Y ahora nos presenta una moción para someter a votación y ser aprobado que el Pleno del Ayuntamiento de Pontevedra inste a la Xunta de Galicia para que elabore un informe técnico del estado de las instalaciones del embalse de Pontillón do Castro
en su conjunto y en base al mismo proceda al arreglo y al adecuado mantenimiento de las infraestructuras deportivas. Y para ello se tomó la comodidad de disparar unas fotografías a las deficiencias, que por cierto tienen una calidad pésima. Es más, es dificilísimo encontrar ahí una deficiencia, es más difícil encontrar una deficiencia que encontrar a Wall-E. Pues al menos podía usted redactar las mismas, los desperfectos que hay. Si se ajustan al número de fotografías que usted adjuntó en su moción, salen un total de 16 deficiencias. A nosotros, que también estuvimos allí, entre grandes y pequeños arreglos, mejoras y deficiencias, nos salen en total 21. Señor Fernández, esas deficiencias, esas 21 deficiencias, las detectamos hace casi 1 año y medio. Por ello, cuando recibimos su moción, nosotros nos preguntábamos, ¿dónde estaba usted cuando era concejal de Deportes formando gobierno con el señor Lores? ¿Dónde estaba usted, señor Fernández? Mire, le voy a decir dónde estábamos nosotros cuando usted era concejal de Deportes. El día 20 de noviembre de 2014, el señor Moreira, el señor Aval y yo mismo estábamos en las instalaciones de Pontillón do Castro, inspeccionando las mismas acompañados de los directivos del Club Piragüismo Verducido. Y esta es la fotografía de aquel día. El 21 de julio de 2015, el señor Moreira, la señora Teso y yo mismo volvimos nuevamente a Pontillón de Castro para conocer las necesidades del club y hacer un seguimiento de las demandas que allí habían surgido. Esta es la fotografía de esa segunda reunión. También tiene calidad. El 21 de noviembre de 2015, el señor Alfonso Rueda, vicepresidente de la Xunta de Galicia, el delegado territorial de la Xunta en Pontevedra, José Manuel Cores Tourís, nuestro portavoz, el señor Moreira, y yo mismo fuimos por tercera vez para mantener un encuentro con los deportistas, técnicos y directivos del club que allí se ubica. Y además aprovechó la ocasión para concertar una reunión del secretario general para el deporte, el señor José Ramón Letelasa, con el palista del club, Damián González. Yo no sé si usted sabe quién es Damián González. En su época, como era concejal, debería de saber que este es un palista que quedó 6º clasificado en el Campeonato del Mundo de Hungría. Y no hace falta que me diga qué foto tiene en el WhatsApp. Reunión que se celebró posteriormente en el actual edificio de la Xunta de Campolongo. Y aquí tienen la fotografía. Señor Fernández, a usted le pasa como al conejo blanco de las aventuras de Alicia en el País de las Maravillas, que sale en el libro sosteniendo un reloj de bolsillo y gritando ¡ay Dios, voy a llegar tarde! Y así es, ha llegado usted tarde. Primero, porque la Xunta de Galicia, que dicho sea de paso, en los últimos 3 años ha hecho una inversión allí de más de 300.000 euros y de más de 1 millón de euros en el piragüismo en general. Ahora, después de la visita de los técnicos de la Secretaría General para Deporte, ya ha aprobado la consignación económica para llevar a cabo las reformas en el complejo náutico y campo de regatas de Verducido David Cal, siendo la actuación más urgente el refuerzo del muro del Pantalán y luego se centrarán tanto en el recinto de oficinas como en los edificios deportivos. Mire, señor Fernández, es una lástima que su moción, la única que en materia deportiva ha propuesto hasta ahora, vaya dirigida a la Xunta de Galicia. Que por las gestiones que nosotros hemos hecho y por la petición de la Federación Gallega de Piragüismo, ya está, por tanto, poniendo en marcha un proceso de elaboración del plan de inversiones en las instalaciones del complejo. Y segundo, porque estando usted en la oposición, su moción debería ir dirigida al señor Lores, su ex socio, porque si tanto le preocupan los vecinos de ese entorno, debería saber que un tramo del sendero entre la Illa do Couso y el Pontillón precisa reposición del firme, señalización de tramos de madera y unas pequeñas escaleras, que también es un espacio frecuentado por diferentes deportistas. E insisto, si tanto le preocupan las instalaciones deportivas del entorno, es igualmente una pena que en su día, cuando fue concejal de Deportes, no se preocupara por construir el campo de fútbol de Gatomorto, cuyas obras fueron iniciadas en el año 2000 y llevan 16 años esperando los vecinos a que se remate. El PSOE de Pontevedra despierta del letargo y se interesa por el deporte de esta ciudad. Aleluya, aleluya. En definitiva,
Como hemos reconocido en nuestras visitas la necesidad de intervenir en el espacio deportivo de Pontillón do Castro, el voto de nuestro grupo a su moción va a ser a favor. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Abeigón. Señora. Señora Ribeiro, ten a palabra. Bo día outra vez. Realmente sí que hai unha cuestión coa que comezou o señor Abeigón que é certa e certificable en aquel momento, que eran as 2 da tarde, non? Logo hai outra cuestión, xa directamente, non sei se é polas horas, pola falta de azúcar que se vai notando aí nos nosos cerebros, nos de todos, Pero, vamos a ver, aquí hai unha cuestión a aclarar. Este é un espacio deportivo titularidade da Xunta de Galicia. O Concello de Pontevedra, se quere facer algunha actividade en eso, pide permiso á Xunta de Galicia, neste caso tamén a Federación Galega de Piragüismo, titular 1, co que ten a cesión dunha parte outro. O sea, eso para aclararlo. Nos concordamos con esta moción. O Pontillón do Castro, pois o que deixou ver durante moito tempo, quizáis demasiado, é o total desleixo da Administración Autonómica en materia de deportes cara ao mantemento das instalacións deportivas coas que están na nosa cidade. Podemos ver o estado de mantemento do Centro Galego de Tecnificación Deportiva, podemos ver o campo de tiro Cernadiñas Novas e tamén podemos, como ustedes foron moitísimas veces, ver como vai sendo o deterioro da pista do Pontillón do Castro na parroquia de Verducido. Por certo, os veciños puxeron de manifesto todas as eivas que tiña este espazo. Veciños os que, eles consideran que faltándolle o respeto por deturpar o nome que ese espacio ten, que é Pontillón do Castro Verducido. Eu só quero decir que xa é hora de que a Administración Autonómica, o sea, a Xunta de Galiza, o Partido Popular na Xunta de Galiza, pois acometa as melloras necesarias para poñer en valor este espazo. A cuestión é que, quizáis, eses anuncios son, curiosamente, moi preto da convocatoria dunhas eleccións. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señor Fernández, ten a palabra. Pois debe ser a falta de azúcar, Anxos, porque eu teño tamén dificultades para entender as cousas. Vamos a ver. Parece ser que, según dixo aquí o portavoz do Partido Popular, varios membros do Partido Popular levan subindo o Pontillón do Castro dende o ano, non sei, 2013 ou 2014, levan indo o Pontillón do Castro e enterándose de que hai deficiencias, facendo unhas fotos bastante mellores que as que fago eu, é certo, eso tamén é certo, pero non arranxan nada. E sigue habendo 21 defectos, según eles. Despois de 3 anos subindo o Pontillón de Castro, falando cos veciños e recoñecendo que está mal, siguen sin arreglar nada. Pero a culpa é do anterior concelleiro de Deportes. Menos mal que non é de Zapatero a culpa, non? A culpa é do anterior concelleiro de Deportes. E isto é o que nos traslada o portavoz de Deportes do Partido Popular. Bueno, con todo o cariño do mundo, alguén lle ten que decir, con cariño tamén, que aquí vimos a facer política, non o ridículo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández. Señor Abeigón, ten a palabra. Simplemente una cuestión de matiz. Yo no soy el portavoz del grupo municipal, es el señor Moreira. Yo soy un humilde concejal que vengo a trabajar y a solucionar en la medida de lo que puedo los problemas que tienen los pontevedreses y más en concreto los deportistas. En cualquier caso, recuerde que es mejor 3 horas temprano que 1 minuto tarde, señor Fernández. Y usted ha llegado tarde. Moitas grazas, señor Abeigón.
Sometemos o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, tampouco. Votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 12, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando melloras na parroquia de Campañón. Señor secretario, ten a palabra. Na mesma comisión, a proposta ditaminouse desfavorablemente polas votos en contra dos señores concelleiros membros do BNG e a abstención do representante do Grupo Mixto Ciudadanos. A señora Rodríguez Teso. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos. Bueno, este goberno local xa nos ten acostumados ao abandono do rural, pero o Grupo Municipal do Partido Popular non se vai dar por vencido e seguirá a anunciar este desleixo. Tal e como dixo hai un pouco o señor Raimundo González sobre os veciños de Mollabao, a miña pregunta é: os veciños de Campañó non son do común? Na parroquia de Campañó a falta de mantemento é incrible. O asfaltado das carreteras, as cunetas, onde as hai, claro, parques infantís, lavadoiros, fontes, etc. Na Boca, por exemplo, hai un lavadeiro que está novo, totalmente soterrado. Iso, señores concelleiros e concelleiras do grupo do BNG, era o que tiñan que facer coa liña de alta tensión de Monteporreiro, non cun lavadoiro de pedra que queda totalmente fora de uso, como poden ver nesta foto de alta calidade en color. Na Galeana, nin siquiera hai cunetas. Aquí poden ver unha que está feita polos veciños, para así evitar que as augas discurran pola carretera co consiguiente problema que podría causar. En Soutonovo hai unha zona que parece a boca dun lobo sin alumeado público. Os columpios do parque infantil caen a cachos a pesar de non ter tanto tempo, sinal da falta de mantemento. En Campañó de Arriba, outra cuneta feita polos veciños, tamén para evitar que as augas discurran pola carretera, e a canaleta, que está feita de bloque que cruza a carretera, está a piques de romper en varios puntos co perigo que isto representa. En Sabarís hai un descontrol total no seguimento á empresa de limpeza no cuidado dos contenedores de lixo, rotos, sin tapa, sin patas, como podedes comprobar aquí, e incluso hai un modelo bicolor que os veciños xa se preguntan se é un novo modelo de composteiro que vostedes queren poñer, porque non saben moi ben que tipo de lixo teñen que botar aquí dentro, como teñen tantos coloríns. E tamén, en Sabarís, no pleno pasado, o noso compañeiro Rafael Domínguez avergoñounos cun parque infantil en Tomeza cunha torre de alta tensión. Bueno, pois aquí temos un poste de Telefónica no medio da rúa porque o goberno local non é quen de falar con Telefónica e exixirlle que o poña noutro lado ou soterren a liña, co perigo que supón tanto cable como poste. No Ribeiro, igual son a título de película de ciencia ficción, pero teñen vostedes unha fonte cun excelente manantial totalmente escondida dentro da maleza. Hai que imaginar que está aí a fonte, pero está. En Carballiños hai un sucedáneo de parque infantil que xa cando era pequena casi non se levaban estes columpios. Entón, sería mellor que, por precaución, os retiraran e puxeran outros, ou mellor que non estea ningún, para evitar posibles accidentes cos rapaces. A Cachada, o Piñeiro, donde hai lombos naturais, por certo, feitos polas raíces das árbores para forrarlle cartos ao erario, Soutonovo, o Bispo, o Cochón, os Muiños, na carretera de Ferreiros a Cochón, en todos estes lugares a falta de mantemento no asfaltado é de vergoña. Para que vexan vostedes, señores do Goberno, o exemplo de bien e mal, porque ao mellor perderon o capítulo de Barrio Sésamo, onde explicaron, aquí lles traio unha foto da carretera que separa Campañó de Poio. Este cachiño é o de Poio que se ve perfectamente asfaltado, mentras que o que leva de Campañó a Poio é de vergoña. Entón, se vostedes teñen a ben e parecelles ben que isto estea así, pois alá vostedes. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Ten a palabra o señor Agustín Fernández. Non. Señora Moreira, perdón.
Moitas grazas. Imos votar a favor desta moción, pero como suxerencia, estaría ben que figuraran detalladas as propostas de melloras para a parroquia de Campañó e que incluísen e especificasen as necesidades detectadas das que fala na exposición de motivo. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Agustín Fernández. Gracias, señor alcalde. Eu comparto a petición que fai a compañeira de Marea de que sería bo que no texto da moción se fixese un relato das deficiencias desde que se fala. Nós vamos a votar a favor. Creemos que, dada a situación do rural, sería bo facer un plan específico para o rural moito máis ambicioso do que temos hoxe en día. Incluso sería bo que se fixese un plan xeral de ordenación municipal. Pero, bueno, eso xa parece que eso está no limbo, non? Moitas gracias. Moito que ver, non? Bueno, moitas grazas, señor Agustín. Señora... Queda alguén? No. Ten a palabras. Gracias, señor alcalde. Bos días. Boas tardes, Bueno, na parroquia de Campañó, claro que hai necesidades. Nas sabemos todos, non? Sabemos do bacheado que fai falta na corredoira, cunetas cerca da casa da familia de Vidaluteda, por exemplo. Sabemos tamén que falta poñer unha resilla, así como bacheado e cunetas na pista de moldes a Vilariño, aí por onde vive o presidente das Augas, e o mismo José Sousa tamén. Tamén hai que asfaltar a pista dos Muiños, por suposto, onde vive a familia Montoto, ou a pista da parada que vai ao colexio. Tamén o arranxo en Campañó de Arriba, claro que sí que sabemos del, non? Sabemos das necesidades, pero tamén temos que dicir que se levan feito moitas obras importantes e que seguimos traballando para levar a cabo todas as que faltan. No mandato anterior investiuse na parroquia máis de 4 millóns de euros en obras tales como na remodelación integral da Praza de Cabaleiro e tamén a instalación de saneamento no barrio. A mellora integral do barrio de Soutonovo, así como a instalación de saneamento. Levouse a cabo tamén o saneamento no barrio do Ribeiro. E isto tamén lle teño que dicir ao señor Tino Fernández que nas pasadas eleccións municipais encargouse de dicir onde quiso e onde fixo falta que no rural non habíamos invertido ningún euro no saneamento. Bueno, isto falando de Campañó, porque noutras parroquias tamén se invertiu bastante. Bueno, total, que colaboramos tamén na recuperación dos muiños. Colaboramos coas comunidades de augas na súa mellora. Levouse a cabo a construción do centro social de Sabarís, no barrio de Sabarís, o asfaltado do campo da festa e a mellora da súa contorna. Colaboramos coa contorna do centro social e área recreativa que os veciños levaron a cabo. Faise desbroce unha vez ao ano en toda a parroquia, e en todas as parroquias tamén. Levouse a cabo o arranxo e limpeza da fonte de moldes e vamos a continuar coas demais. Actualmente se están a facer obras de ensanxamento e asfaltado da pista que vai dende Sabarís ata as inmediacións do barrio de Ferreiros, por un valor de máis de 245.000 euros. E o bacheado deste ano vai un poquinho retrasado, pero por culpa do mal tempo, como debían de sabelo, non? O tempo non permitiu empezar o bacheado. Bueno, todo isto son necesidades reais e, ademais, levámolas a cabo consensuadas cos membros do Consello Parroquial. Estamos actuando alá donde é necesario e donde os veciños nos o piden. Por iso, lles pedimos tamén un pouco de respeto hacia os veciños de Campañó, e a verdad, queremos que non teñen idea das cousas que nos acaban de pedir, porque moitas delas non son de competencia municipal e nos estuveron sacando aquí unha cantidad de parques que non teñen nada que ver, que sean de propiedade municipal, e entonces podíanos acarrear problemas. Por lo tanto, por favor, entérense ben do que están pedindo e non llevamos a votar esta moción, vale? Moitas grazas, señora Comesaña. Algunha outra intervención? Señor Fernández, ten a palabra. Sí, simplemente porque ou eu entendín mal, que é posible, ou aquí acabo de escoitar algo que me parece
de absoluta gravedade, pero moi grave, ademais, porque eu entendín que hai camiños en Campañó que non se asfaltan porque viven personas que non votan o BNG. Dixo, claro que hai que asfaltar non sei que, pero claro, es que ali vive Vida Louteda, non sei, é que a mí me parece que estamos perdendo un pouco un descontrol. A mellor o que eu entendín mal, pero queda grabado, queda grabado, non sei, non sei. Queda grabado e entendeu mal, señor Fernández. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Alégrome que a señora concelleira, que é responsable de levar a parroquia de Campaño, estea enterada das necesidades. Tamén só faltaría, non? Bueno. En canto ao do saneamento, me parece que vamos a ter que falar un pouco, porque ter o coraje de decir que se fai saneamento en Soutonovo, cando a mitade de Soutonovo os veciños teñen que poñer unha bomba da chique, cando debería ser o Concello o que puxera unha ou dúas ou tres se fan falta e que os veciños se conectaran esas bombas, porque o máis barato que lle sale ao veciño só a obra de fora son 4.600 euros, se iso é facer o saneamento, que baixe Dios que o diga, Isto é unha tomadura de pelo, E que vostede, que xa que presume de coñecer o nombre da mitad dos veciños, non sei se dos do BNG, como di o señor Fernández, ou de todos, non sei, que me parece moi ben, que diga que só se piden cousas ao chou e que o que se está pedindo aquí non lle interesa aos veciños, tamén ten tela. Porque as fotos reflexan perfectamente como están as pistas. Vale? Hai un erro dun parque que xa eu non fixe mención de loxe, vale? Que é o dos maiores, vale? Xa non fixe mención. Pero dos nenos... En fin. Entón, que vostedes non queren arranxar as cousas no rural e deixalas como están porque non lles importa, pois alá vostedes. Vostedes son os que gobernan. A nosa función é controlar que vostedes fan as cousas que teñen que facer. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Rodríguez Teso. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da moción do Partido Popular. 12, abstencións. Ningunha, votos a favor. 13, apróbase por maioría da corporación. Pasamos ao punto número 13. Proposición do Grupo Municipal de Cidadáns relativa á dotación de aseos públicos adaptados a persoas ostomizadas no proxecto de rehabilitación da antigua sede da Xunta de Galicia en Pontevedra, emenda do Grupo Municipal do Partido Popular. Hai dictamen. Señor secretario, ten a palabra. O asunto determinouse favorablemente por favorablemente coa abstención dos señores membros do Grupo do Partido Popular na Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos e, como xa dixo a Presidencia, hai unha emenda que debería votarse previamente. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rey. Habrá que votar la enmienda antes, entiendo. Y para votar la enmienda, a mí desde el Grupo Mixto, me gustaría preguntarle al Grupo Municipal Partido Popular de Pontevedra que nos dé un ejemplo, uno, de un tipo de dolencia o limitación física que no esté contemplada en la Ley de Accesibilidad. Señor Moreira, a quen lle preguntamos? Quen é a portavoz do Partido Popular? Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, é un feito que non pasa desapercibido nesta moción e que nos estamos referindo a un edificio da Xunta de Galicia. Eu creo que isto é relevante porque denota que desde o Concello de Pontevedra estamos falando de edificios doutras administracións, pero a mí me gustaría tamén que falamos de edificios do Concello de Pontevedra. É relevante tamén porque estamos pedindo un uso determinado que se analizou pola Xunta de Galicia e que se aceptou que fora un uso público. Creo que é moi relevante que se renunciara á recalificación deste edificio para uso privado para obter recursos para a Administración da Comunidade Autónoma. É importante, polo tanto, que se... Eu non quero coartar a liberdade de opinión de ninguén, pero esta señora que estaba en uso da palabra fixo unha pregunta.
Posteriormente, usted expoñerá a súa posición que tiña que expoñer. Terá que responder ela que se acepta a emenda ou non acepta a emenda. Eu estou no meu turno de Entón, intervención. discutimos antes a emenda, facemos a pregunta, apréndase a pregunta. A ver. Deixámoslle que expoña ela a emenda? Non, non lle deixamos que expoña a emenda. Bueno, a señora que estaba no uso da palabra, a señora Rei, fixo unha pregunta. Se vostede non a quere contestar, deixámola de novo no uso da palabra e despois, cando sea, vostede fala da emenda cando ela decida. A ver, usted non lle quere contestar a pregunta. No, estálle preguntando unha cousa. Se non quere contestar, doulle a palabra a ela para que siga, vale? Vale. Señora Rei, está usted de nuevo. Bien, no contestada la pregunta que podía aclararnos la enmienda, yo le agradezco al Partido Popular, o mejor dicho, al Grupo Municipal Partido Popular de Pontevedra desde el Grupo Mixto, su interés y su apoyo a esta moción, pero no podemos aceptar una enmienda ya que consideramos que en la ley está reflejado todo lo que dicen en su enmienda y no al lugar. En cuanto a la moción que presenta Ciudadanos, el Gobierno gallego aprobó la Ley 10/2014 de 3 de diciembre de accesibilidad que incluye las limitaciones físicas, intelectuales, sensoriales y mentales, donde no se recogen medidas específicas para personas ostomizadas. Por medio de esta moción pedimos algo que no recoge la ley y pretendemos dar visibilidad a un colectivo que trabaja cada día por la integración. Una persona ostomizada lleva una bolsa externa por la que evacúa los desechos orgánicos. Es decir, se exterioriza el colon a través de la pared abdominal y se sutura la piel. Hablamos de 70.000 personas ostomizadas en España y más de 4.000 en Galicia. Las personas que tienen estoma tienen dificultades evidentes a la hora de llevar a cabo una vida normal. Necesitan acceder a aseos o a baños de forma rápida para cambiar o vaciar la bolsa y con ello evitar olores o posibles fugas. Necesitan baños adaptados porque tenemos que pensar que una fuga provocaría quemaduras en la piel, arrodillarse no es lo más adecuado y para limpiar la bolsa necesitan agua, además de unas medidas higiénicas mínimas que no se llegan a cumplir en muchos casos. Las leyes y normativas de accesibilidad, tanto españolas como autonómicas, los han dejado huérfanos. No definen criterios de diseño para esos aseos adaptados a estos pacientes ostomizados. Esto genera que muchas personas no quieran salir de sus casas y dejen de tener una vida social activa. Desde nuestro grupo municipal consideramos que, aunque la ley no la contemple, debemos hacer lo posible para garantizar la integración social de estas personas y, por ello, entendemos que la Administración y las instituciones públicas deben ser pioneras en el diseño de espacios adaptados. Por todo esto, proponemos solicitar al Concello de Pontevedra que inste a la Xunta de Galicia para que el proyecto de rehabilitación de la antigua sede de la Xunta en Pontevedra cuente con aseos adaptados a personas ostomizadas. Y con la discapacidad, señor Moreira, no se juega. Moitas grazas, señora Rei. Algunha intervención previamente ao señor Moreira? No. No, señor Moreira. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Despois de ter a honra de que se me pregunte o xefe da oposición, eu pensaba que ao revés se lle preguntaba ao goberno, pero en todo caso quero seguir coa miña intervención dicindo que é relevante que se lle reclame unha cousa a Xunta de Galicia que adoptou un uso público para este edificio, non un uso privado, como estaban variando outros gobernos na administración autonómica. Por lo tanto, parecenos a caída a proposta, pero tamén debo dicir que me tería gustado, señor alcalde, que se plantexara unha moción na que se lle pediría unha cousa parecida ao Concello de Pontevedra. E me gustaría particularmente que estiveramos falando tamén de reclamar as adaptacións aos aseos, por exemplo, do novo edificio da Casa Consistorial, pero seguimos agardando a que o Concello de Pontevedra teña a súa sede definitiva, pero iso non é posible. Por lo tanto, estamos a favor desta iniciativa, pero tamén debo dicir que por que poñernos limitacións? Por que poñernos limitacións? Por que non somos máis ambiciosos? Porque, evidentemente, a técnica avanza dunha forma que realmente é verdadeiramente rápida. E cada día hai novas técnicas
patentadas por enxeñeros, por arquitectos, que redundan en beneficio do uso tanto dos aseos públicos como de dependencias para persoas que teñen outro tipo de discapacidades. Aí temos que ser ambiciosos a todas as discapacidades. E por que non ter en conta tamén as persoas con obesidade mórbida? Por que non ter en conta as persoas que teñen insuficiencia renal, que a mellor tamén teñen as súas necesidades nun momento determinado? Por que non ter en conta as necesidades de persoas diabéticas, que a mellor tamén hoxe en día hai equipamentos ou solucións técnicas e adaptativas arquitectónicamente que antes non existían cando se aprobou a Lei de Accesibilidade e hoxe sí que existen. Nós queremos ser ambiciosos, se vostedes non aceptan esta emenda e a limitan a que se pide na moción, pois non pasa nada, ímola a votar a favor. Ímola a votar a favor. E podíamos ir incluso máis alá, e propoñer, por exemplo, que no exterior do edificio da Xunta de Galicia pois adoptara un número suficiente, se pintara un número suficiente de plazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida. Pero neste caso, se lle plantexamos a portavoz do Grupo Mixto, a mellor tiña un problema ao plantexar esta moción. A mellor tiña un problema, porque isto non hai que pedir a Xunta de Galicia, senón que hai que pedir ao Concello de Pontevedra. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A pesar das horas, igual é polo que me dixo a miña compañeira da falta de sucre, agardo que sexa iso, porque senón a intervención que acaba de ter o señor Moreira é simplemente para que non quedase recollida en acta. Era o mínimo que podía pedir que a súa intervención non quede recollida na acta. Vamos a ver, esta moción foi a comisión e esta moción reflicte, e como dixo a portavoz de Ciudadanos, o traballo para visibilizar que está facendo unha asociación que ten un traballo incansable que reúne a todas as persoas de todas as idades afectadas por este tipo de problemas. Asociación que, desde logo, merece todo o noso respeto e que, ademais, evidentemente que teñen necesidades deste tipo. Esta moción non ten ningún problema. É instar o Concello a que a Xunta, cando faga esas obras, teña en conta esta situación. Que pasou na comisión? O que pasou na comisión, cando se tratou esta moción, é que o Partido Popular, os membros do Partido Popular, non sabían que facer, porque como era unha moción instando a Xunta, non vai a ser que meta a pata e máis teño. Eso foi o que pasou. E poden decir o que queiran, porque unha moción destas características a que se lle presenta unha enmenda que non di absolutamente nada, pero o único que di é así non a podía votar, teño que cambiala un pouco para xustificar que metín a pata na comisión, é o que se deduce. Pero claro, despois de que meteron a pata na comisión do plan aplaudindo coas orellas que viñera a Secretaría Xeral de Urbanismo e lle deron na cara sendo a Secretaría Xeral a que decide non vir, claro, a partir de agora, calquer cousa que afecte a Xunta, teño que consultala previamente, non vai a ser que despois me tire o señor Rueda das orellas. E xa bastante problemas ten o Grupo Municipal de Pontevedra co señor Rueda como para buscar máis. Eso foi o que pasou na comisión. Pediron, coméntano despois, salen para fora e di que burrada non votar a favor desto, porque é unha moción absolutamente en positivo, donde ademais visibiliza o traballo dun colectivo moi importante de xente. E entón presentan unha enmenda que di vamos a ser máis ambiciosos. Pero se o seu argumento na comisión era que non está recollido na legislación, e ora resulta que non, eso non, por elevación, máis. Queren remediar a metedura de pata da comisión, pero de verdade, un pouco de vergonza. Deberían votar a favor sin intervir en nada máis. Moitas grazas, señora da Silva. Algúnha outra intervención? Se non hai intervención, sométese o punto, porque a emenda non se decae, sí. Non se acepta. Hai que votar a emenda. Señor secretario. Bueno, vamos a votar entón a emenda. E que votamos a emenda? Preguntaba ao señor Rueda. Perdón. Votamos a emenda. Votos en contra da emenda. Votamos en contra da emenda e xa está, resolto o problema.
Votos abstencións, 2. Votos a favor da emenda, 7. Ben, entón votamos agora a moción na súa integridade. Votos en contra da moción, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número de orden. Señor Mosqueira, ten a palabra. Sí, solamente para disculpar que me teño que ir, que estou de presidente en funcións da Diputación e me están chamando, teño que ir. Vale. Nada máis. Vale. Seguimos co orde do día, punto número 15. Perdón. Punto número 14, proposición do Grupo Municipal do PP sobre a construción dun novo terreo de xogo no campo de fútbol de erva sintética da Xunqueira e de acentamento dos seus espacios complementarios. Isto ten unha emenda do Grupo Municipal Mixto Cidadáns. Señor secretario, ten a... Na Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes determinouse a proposta original por unanimidade favorablemente. Como xa dixo, hai unha emenda presentada posteriormente ao propio ditamen polo Grupo Mixto Ciudadanos que verás el voto. Que ao revés? Sí. Vemos ao revés aquí. Ten a palabra o señor Abeigón. Señor Abeigón. Señora, aí va. Gracias de nuevo, señor alcalde. Como usted bien dijo, el título de la propuesta o de la moción que plantea el Grupo Municipal del Partido Popular es construcción de un nuevo terreno de juego en el campo de fútbol de hierba sintética de Asunqueira y adecentamento de sus espacios complementarios. En la exposición de motivos, en el primer párrafo, mandamos el mensaje que de forma subliminal siempre presentamos en nuestras mociones de poner en valor algo que siempre es positivo destacar, que es la práctica de la actividad física y el deporte, bien para la mejora de la salud, bien como un instrumento de ocio, incluso como una opción a aquellos que quieran competir. Desde el Grupo Municipal Popular sabemos de la importancia que tienen las instalaciones deportivas, pero también sabemos de la precariedad en la que se encuentra el campo de fútbol de hierba sintética de Asunqueira 1. Que fue creado en el año 1998 y que sufre un descomunal desgaste que lo hace casi inservible para la realización de los entrenamientos que allí se desarrollan. Concretamente hay 5 equipos locales que entrenan allí, de categorías de deporte base, y también para la disputa de los partidos que en fin de semana se celebran en estos mismos equipos, en estas mismas instalaciones, y que movilizan al cabo del año a cientos y cientos de jugadores, por no decir miles, que tampoco exageraríamos. ¿Y por qué lo sabemos? Pues lo sabemos porque, tirando de agenda de trabajo, el 1 de diciembre de 2014 nos reunimos con Carlos Rodríguez, de la agrupación juvenil de Lérez, que nos dijo que en el campo estaba inservible y requería una reforma. Les podía enseñar la fotografía, pero si lo que se va a cuestionar es la calidad de la imagen en vez de valorar el trabajo, bueno, pues también se la enseño. Bien, lo sabemos porque el 23 de febrero de 2015, visitamos in situ al Salgueiriños, uno de los clubes más emblemáticos de la ciudad, y compartimos con ellos una sesión de entrenamiento, un día de lluvia, y comprobamos cómo el campo no drena y se forman burbujas de agua que inundan el campo. Lo sabemos porque en febrero de este año, del año 2016, la foto, sí, tenemos foto. Tenemos foto, en color también. Bien, tenemos foto. Lo sabemos porque en febrero de 2016 mi compañero José Luis Martín y yo mismo hicimos una inspección técnica al campo y cambiamos, sí, así como lo oyen, y cambiamos impresiones con los empleados del IMD que trabajan allí haciendo horas extras y que también reconocen
el lamentable estado del campo. Aquí está la fotografía también. Pero por último, lo sabemos porque el 10 de marzo de 2016 este grupo municipal mantuvo una reunión con doña Guadalupe Murillo, presidenta del Pontevedra Club de Fútbol, con don Carlos Rodríguez de la Asociación Juvenil Lérez y con don Óscar Ortigueira de la Asociación Cultural Deportiva Seca, estando invitados también el Sagrediños y el Portero 2000, que no pudieron asistir. ¿Y qué temas se trataron? Pues se trató el césped, los vestuarios, la iluminación, las gradas, el servicio de bar, los horarios para entrenar y para jugar los partidos, el mantenimiento de personal, la seguridad, la accesibilidad, los equipamientos, los precios, todas estas cuestiones que la gente que hace deporte y que realmente suda la camiseta saben y valoran. Según los estatutos del Instituto Municipal de Deportes, la creación de nuevas instalaciones deportivas, así como la conservación y reparación y administración de las de propiedad municipal, es una gestión, es uno de los cometidos que tiene el IMD. Y teniendo en cuenta que en los presupuestos generales del Ayuntamiento de Pontevedra hay contemplados 1,7 millones de euros para infraestructuras deportivas, más concretamente para la construcción de campos de fútbol de hierba sintética, presentamos esta moción para proponer el siguiente acuerdo aquí en el Pleno. Que se proceda lo más brevemente posible a la construcción de un nuevo terreno de juego en el campo de fútbol de hierba sintética de Asunqueira 1 y se realicen las oportunas labores de mantenimiento y adecentamiento de los vestuarios, de los aseos públicos y de deportistas y de los almacenes allí ubicados. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Beigón. Señora Ribeiro, ten a palabra. Bueno, tiña unha intervención máis longa, pero dadas as horas, simplemente vou a resumila, sobre todo tendo en conta que xa na comisión correspondente expliquei como estaba a situación deste campo de fútbol. Poderíamos resumila así: mentras vostedes facían inspeccións técnicas e visuales dende o Concello de Pontevedra, os técnicos municipais estaban facendo o proxecto para a reforma deste campo de fútbol da Xunqueira 1. 14 de marzo foi entregado xa para o servizo de contratación por parte do técnico correspondente e en estes momentos está a piques de ser aprobado por Xunta de Goberno un campo de fútbol con un orzamento, como lles comentei tamén na citada comisión, de 363.233 euros e que, como digo, en breve pasará a aprobarse por Xunta de Goberno. En todo caso, comentarlle que efectivamente ten razón nunha cousa que dice, que por ese campo de fútbol pasan moitísimas persoas, co cual é podemos decir que está deteriorado, pero polo gran uso que ten, é dicir, 450 deportistas pasan cada semana por riba dese céspede e agora vamos a facer unha remodelación do mesmo, sin máis. Non teño nada máis que decir. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Rei non tiña unha emenda, non? Sí, pero si ya está arreglado el campo es un poco absurdo la moción. Pues la verdad que sí. Entón, sometemos a votación, non? No. A ver. Señor Abeigón, ten a palabra. Bueno, me olvidé de decir que quería terminar mi intervención agradeciendo a los diferentes grupos que conforman la corporación que la votaran de forma unánime en la correspondiente comisión y que sensibilizaran así con el deporte en nuestra ciudad. Es importante que quede constante este agradecimiento porque es trasladar las palabras de la gente que habitualmente desarrolla allí su actividad deportiva. Me dá a impresión de que o señor Abeigón non escoitou a concelleira, non? Sí, porque senón é imposible que poida decir eso que acaba de decir, pero bueno, en todo caso quedan atas as palabras do señor Abeigón. Imposible sometemos a votación. De hecho está que lo dije. Sí, que sí. Sometemos a votación a moción. Votos en contra da moción? Ningunha. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 15.
Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular instando ao Goberno a realizar un informe técnico sobre o estado actual do complexo deportivo de Campo Longo. Señor secretario, ten a palabra. Na sesión da Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural deste mes ditaminouse favorablemente coa abstención do Grupo Municipal do BNG e co voto en contra do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Abal. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, como son casi las 3 de la tarde, vamos a ser breves y a seguir la tendencia que ha hecho la señora Ribeiro. Bien, es de todos conocidos y no voy a entrar aquí ahora en un histórico de las deficiencias y los errores y los desaciertos en toda la gestión sobre la nueva licitación del complejo deportivo de Campo Longo. Creemos que ha llegado el momento de pararse un poco, ver dónde estamos, ver a dónde queremos ir y ir con las garantías suficientes. Como sabe la señora Ribeiro, este grupo, después de que el BNG decidiera anular, como nosotros estuvimos reivindicando durante bastante tiempo, la explotación conjunta del complejo deportivo de Campo Longo con el complejo lúdico deportivo da Parda, entregamos una serie de sugerencias en el mes de julio, en donde se nos informó que en septiembre se nos daría respuesta a ellas. Quiero esto decir que a pesar de todo vamos en una actitud constructiva y nuestra máxima preocupación es que esas instalaciones por fin sean licitadas, sean reformadas y los usuarios y empleados tengan instalaciones dignas. Bien, a las inspecciones técnicas que usted se refería, señor Ansos, que parece ser que está dando órdenes por la anterior moción, que está dando órdenes a los técnicos, pues podía haberlas dado aquí en Campo Longo. En la anterior moción podía haberla dado aquí en Campo Longo. Resaltar que el informe técnico actual fue encargado por el propio Concello, conocedor de que excede los tiempos de uso, las maquinarias, las instalaciones y el complejo. Fue en el 2011, ese informe detectó 49 patologías de urgente modificación, 9 patologías eran para arreglar en 6 meses, otras 9 en 12 meses, y las máximas que llegaban para solucionar eran en 36 meses, plazo ampliamente superado. Creemos que va a tener que volver a hacer una prórroga, sería la octava, ya no la séptima, sería la octava, y mientras se tramita el nuevo concurso, entendemos que debe estar un informe en el cual todos los usuarios, los empleados, den la certidumbre necesaria. Reiterar también por alusiones que decía el concejal del BNG, Demetrio Junquera, que si hoy tenemos esta prórroga en las peticiones de Campo Longo fue porque el Grupo Marea votó a favor, fue el único grupo político de la oposición que votó a favor de esta prórroga, lo cual no deja de ser sorprendente para nosotros. Nada más, que es una moción en positivo. Creemos necesario el informe técnico que ponga luz sobre todo lo que está sucediendo. En los últimos meses están apareciendo numerosas quejas de usuarios y empleados también. Está habiendo desprendimientos de losetas, de falso techo, y creemos necesario este informe técnico. Nada más. Grazas, señora Val. ¿Algunha intervención? A ver, aquí. Señor Rei, ten a palabra. A respecto do último que acaba de decir César Abal, daquela votamos a favor porque asistimos a esa reunión sin ter o coñecemento do informe que presentara a intervención e do informe que presentara a Secretaría. Como consta na acta da seguinte reunión onde se fixo constar iso. Sobre esta moción que se debate aquí hoxe, nós pensamos que como con todos os enfermos o primeiro que hai que facer é para chegar á curación un bo diagnóstico, non? E o certo é que o estado actual do complexo deportivo de Campo Longo reclama medidas urxentes no plano administrativo e tamén no plano estrito de mantemento. No ano 2000 foi adxudicado por 10 anos e desde entón
foise prorrogando anualmente con reparos da Secretaría de Intervención nos últimos anos. Desde xuño de 2015 corría o reloxo para darlle unha solución a isto e agora estamos a só 2 meses de vernos na obriga de volver ao mesmo, é dicir, de volver a darlle unha prórroga anual. E mentres a listaxe de deficiencias coñecidas por todos non deixa de aumentar. Sen embargo, é unha instalación deportiva que conta con 1.200 abonos individuais, con 500 abonos de familia, con 200 abonos de pensionistas separados e con decenas de grupos e de colexios. Máis de 2.000 veciños e veciñas de Pontevedra utilizan estas instalacións e son atendidos por un cadro de persoal composto por máis de 40 profesionais que fan das piscinas de Campolongo e do resto das instalacións do complexo unha oferta insustituíble en Pontevedra. E como é lóxico, o estado actual e as perspectivas inquietan tanto os usuarios como os propios traballadores do complexo que ao longo de todos estes meses e por 6 veces solicitaron entrevistas para que se lles informase de que se pensaba facer con estas instalacións. Para nós tamén é importante saber que se pensa facer con estas instalacións, porque prácticamente as únicas noticias que imos tendo son aquelas que o Grupo de Goberno se digna evacuar na prensa de Pontevedra. Por exemplo, non se sabe se se vai seguir adxudicando a concesión destas instalacións ou se se vai ir a rescatar a xestión directa das mesmas. Non se sabe se o proxecto de reforma vai ter un orzamento de 4 millóns de euros ou de 3 ou de 1 ou do que sexa. Non se sabe se se pensa vincular a reforma e ao custo que teña a obra de reforma a concesión. E condicionado tamén con isto a posibilidade de que se o orzamento é demasiado elevado se estea pensando nunha concesión tamén para 30, 40 ou 50 anos ou similar. Son preguntas que trouxemos aquí desde Marea Pontevedra o mes pasado e que quedaron flotando no aire como na canción de Bob Dylan. Pensamos que, como con todos os enfermos, o que dicía ao principio, é importante un primeiro paso contar cun diagnóstico adecuado e imos votar a favor de que se faga este informe. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señora Castro, ten a palabra. Sí, boa tarde. Moi brevemente dicir que nós vamos a votar en contra desta moción. Creemos que facemos unha oposición constructiva, non destructiva, por iso entendemos que este non é o momento de plantexar esta moción, xa que, por un lado, existe un informe do ano 2011 que están a tener en conta neste momento na elaboración dos pliegos, e tamén esperamos, o que nos esperamos é que estos estén feitos canto antes para poder licitar a obra de reforma que remate con todas estas deficiencias. Sendo a empresa que asuma estas obras a que analice unha vez asuma e as deficiencias que existen, se son as mesmas de 2011 ou ten que facer ou existen novas carencias. Por lo tanto, non creo que sexa o momento de alarmar nin de poner máis pedras no camiño, senón creo que é necesario intentar que este proceso remate canto antes e iso será o mellor tanto para os traballadores como para os usuarios. Moitas grazas, señora Castro. Señora Ribeiro, ten a palabra. Bueno, a respecto do asunto a que nos trata, que a auditoría que pide por parte do Partido Popular, imos votar en contra da mesma. Sobre todo tendo en conta que en este momento pois o que é o documento de auditoría, por certo pública, non, de coñecemento se queremos de todos e todas, pois é o que se está utilizando para a elaboración dos pregos actuais, igual que serviu de base para a elaboración do anteproxecto anterior, non? E dado que se está rematando con ese proceso unha nova, chamemos de auditoría, retrasaría aínda máis, non? Hai que ter en conta que a anterior auditoría ocupaba 300 folios, se non me equivoco, é dicir, que tiña un análise detallado e moitas das cuestións que en aquel momento se resaltaron siguen estando en este momento
visibles e plenamente en vigor. E é por esa cuestión que, bueno, sobre todo, como comentei antes, en este momento se está rematando a elaboración por parte dos técnicos dos pregos para que logo vayamos á comisión e ali podamos falar sobre os mesmos e así, pois, eso, consideramos que é innecesario. Gracias. Moitas grazas, señora Ribeiro. Señora Abal, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Empezando por la señora Ribeiro. Vamos a ver, usted me dice que ya se está terminando el pliego, pero es que usted también me dijo que las obras iban a estar comenzadas en el verano de 2012. Luego nos dijo que iban a estar comenzadas en el verano de 2013. Luego nos dijo que iban a estar comenzadas en el verano de 2014. Luego nos dijo que iban a estar comenzadas en el verano de 2015. Y ahora nos ha anunciado que iban a estar comenzadas en el verano de 2016. En el verano de 2016 no van a estar comenzadas, señora Ribeiro. También nos dijo que iba a traer el pliego en comisión en septiembre. En septiembre. Ni una palabra ni formal, ni una comunicación formal ni informal. Y estamos en abril, entrando en mayo, y no tenemos conocimiento ninguno. Yo no me puedo fiar de su palabra, señora Ribeiro, lo siento mucho. No me puedo fiar de su palabra. El informe al que aludimos y que el PSOE dice no acepto su argumentación, toda vez que este informe fue realizado por un periodo de tiempo en un horizonte corto, máximo de 36 meses. Independientemente de que esté el pliego, de la exposición pública, de todo el proceso que tenga que realizarse, y si, como yo mucho me temo, aunque esté el pliego, las obras, ustedes, el mejor tiempo para hacer las obras sería en verano de 2017, estaríamos hablando de un año más para poder adecuar las obras. Y creemos que es sumamente necesario que haya un informe técnico, sean 6 meses o un año, que justifique esas instalaciones el año o los 6 meses que permanezca abierto, señora Ribeiro. Al señor Rey no era un reproche, la verdad. Usted puede votar lo que buenamente quiera y esto es lo bonito de la democracia, que en algunos puntos estemos de acuerdo, en otros no, y que podamos debatir sobre ellos. Pero fíjese, usted mismo ha dado la explicación y esa explicación que usted ha dado no es coherente con lo que llevaron en su programa. Ustedes tenían conocimiento de la situación laboral de los empleados mucho antes de votar. Ustedes se reunieron con ellos y votaron a favor, teniendo conocimiento de una situación laboral precaria que lo está permitiendo este Concello. Este grupo alegó, este grupo se comprometió a que haya una equiparación salarial con un técnico municipal de las mismas características y creemos, y que es posible, es el momento de hacerlo, que en el nuevo pliego tenga en cuenta esa equiparación salarial que deben tener los empleados que realizan una función, la verdad, bastante ardua. Insistimos, este informe técnico es muy necesario, las obras no van a estar comenzadas este verano, se puede alargar 6 meses, un año, esperemos que sea lo más pronto, y es para dar certidumbre, para dar garantías a todos. El informe anterior está ampliamente desfasado. Nada más. Muchas gracias, señor Abal. Vamos a someter entón o punto a votación. Votos en contra. 14. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 10. 7, 2, 9. 10. Rexéitase por maioría da corporación presente. Ben, pasamos ao punto número 16, proposición do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego en relación ao recente acordo entre a Unión Europea e Turquía sobre a expulsión colectiva das persoas refuxiadas. Señor secretario. A Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural ditaminou favorablemente por unanimidade, pero se ven con unha nova redacción que ven seguindo, pois, no punto segundo quedaría instar as autoridades europeas a posta en marcha medidas urxentes que protexan as persoas refuxiadas, especialmente as mulleres e aos menores das mafias e das tratas de persoas, tal e como veñen denunciando numerosas organizacións que están a traballar no terreo. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Fouces Díaz. Bueno, boa tarde, gracias, señor alcalde. Un último esforzo, xa queda pouco. Para nós esta é unha moción importante, que agardo que para toda a corporación, e ca excusa de que a Unión Europea e Turquía asinaron un acordo, traémola a este pleno.
Podíamola ter traído en plenos anteriores porque o que leva acontecendo durante estes meses dá para esta moción e para moitas máis. O 7 de marzo, Turquía mercou a expulsión de 160.000 refuxiados e refuxiadas que están amoreados nas portas de Europa por alrededor de 6.000 millóns de euros, o que sairía 37.500 euros por refuxiada. Pouco, parece pouco, pero a Turquía lle compensou e a Unión Europea tamén. A cambio, o diñeiro, a cambio a posibilidade de que Turquía entre na Unión Europea dunha forma máis lixeira e tamén, pois, a cambio facer envainar nestes últimos días, se viu como envainou a propia Merkel e toda a gran potencia Alemanha para encausar a un cómico que facía algún tipo de sátira ao respecto de Erdogan, non? Polo tanto, bueno, títeres cómicos están últimamente bastante de moda e terían que empezar a pensar que está aberta a veda que van a por eles. Este acordo, por suposto, conculca todos os dereitos humanos, as convencións internacionais de refuxiados, de refuxiadas, pero aí está, asinado por todos, e o que estamos a viver en este momento é unha inmensa cantidade de xente que está intentando escapar dos conflictos bélicos, da pobreza e de todas as inxerencias que os grandes poderes están a facer nos lugares onde lles interesa, que non solamente beben do conflito sirio, sino que beben de outros conflitos, do iraquí, do palestino e de outros moitos, e que, ademais, contan ca complicidade do silencio de grandes medios de comunicación como o asasinato de miles de persoas no Yemen no mes de febreiro por parte do gran guardián de Occidente, que é Arabia Saudí, e que prácticamente non tuvo ningún eco mediático. Os 50 millóns de refuxiados e de refuxiadas que están en este momento no mundo non solamente están en Idiomei, en Lampedusa ou en Lesbos, sino que están en múltiples lugares do mundo, como en Kenia, en Tanzania, na India, que beben, como digo, de outros conflitos do redor. Esta moción está presentada no 11 deste mes e xa se vai quedando anticuada porque siguen acontecendo novidades e eu creo que é necesario reflectilas aquí, non? A Unión Europea, a través dos tratados do TTIP, do TTP, de todos os tratados que se están poñendo en marcha, está executando que podíamos falar de tráfico de persoas traballadoras para poder chegar aos mini-jobs, a eses tan ansiados mini-jobs, non? Para eso sí que é capaz de permeabilizar todas as fronteiras e intentar que todo o mundo chegue ao terrecuncho onde a multinacional de turno precise esa man de obra. Para o resto, medidas restrictivas e peche absoluto, utilizando, eso sí, países que poderíamos denominar de segunda liña, como pode ser Hungría, Eslovaquia ou Polonia, ou a tan admirada e querida Grecia, que esta última semana, aparte de todo o que leva feito neste momento, utilizada como tonta útil das expulsións, nos leva agasallado con unha maniobras militares aéreas enriba dos campos de refuxiados, cementando o pánico e a desesperación entre todas as persoas que ali están. Lexitimar dunha maneira ou doutra, a través dos máis media máis potentes e a través do apoio de determinadas inxerencias bélicas, é fomentar un discurso que nos vai a levar a unha situación seguramente moito máis lamentable da que estamos a viver e, por suposto, sin ningunha solución para todas as persoas refuxiadas en este momento. Necesitamos e temos que comprometernos a fomentar un discurso crítico, evitar que, como digo, non queden legitimadas as accións militares no terreo, sexa en Siria, en Afganistán, en Palestina, no Kurdistán ou en Libia, tamén chamada a guerra de Hillary, que era moi aplaudida tamén por determinados sectores. Non só o Estado Islámico fai accións terroristas, a semente dos actos terroristas tamén salen dos mercenarios
que están neste momento espallados por parte das empresas privadas que están dando conta dos gasoductos e dos pozos de petróleo. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación o rexeitamento do acordo do 7 de marzo de 2016 entre a Unión Europea e Turquía relativo á recolocación, devolución e confinamento en territorio kurdo e noutros países non comunitarios de aproximadamente 160.000 persoas refuxiadas en tránsito en países membros da Unión Europea por mor dos conflitos armados e das inestables guerras, así como de outros problemas de pobreza. Tamén pedimos a posta en marcha de medidas urxentes que protexan as persoas refuxiadas, especialmente as mulleres e os menores das mafias e das tratas de persoas, tal como veñen denunciando numerosas organizacións que están a traballar no terreo. E, por último, promover un discurso crítico para que non se lexitime ningunha das razóns pola que os centros de poder deciden intervencións militares unilaterais ilexítimas en base exclusivamente aos seus intereses económicos. Gracias. Moitas grazas, señora Fouces. Sin algunha intervención, señor Iván Puentes. Sí, nós estamos totalmente de acordo co contido da moción e evidentemente vamos votar a favor. O que pasa que sí que no terceiro punto, que xa foi obxecto de discusión na comisión, no que di promover un discurso crítico para que non se lexitime ningunha das razóns polas que os centros de poder decidan intervencións militares unilaterais ilexítimas en base exclusivamente aos seus intereses económicos, a nos parecenos que entendemos que o que se quere evitar é episodios como de Irak, por exemplo, ou de Afganistán, non, con intervencións fora de todo tipo de amparo legal desde o punto de vista internacional, pero sí que creemos que redactado así queda un tanto inconcreto e non sabemos exactamente cales son esas intervencións militares nin quen son eses centros de poder. Entón, nos proporíamos, se é posible aceptalo, unha enmenda de sustitución que fora, decir, terceiro, promover un discurso crítico para que non se lexitime ningunha intervención militar unilateral ilexítima realizada á marxe da legalidade nacional e internacional en base exclusivamente a intereses económicos de determinados poderes. Creo que di máis ou menos o mesmo, pero recollo o espírito da reforma da Lei de Defensa Nacional do ano 2005 do Goberno Socialista, na que xa calquera intervención militar no que a España respecta ten que contar necesariamente co beneplácito do Congreso dos Deputados para evitar episodios como a intervención española en Irak durante a anterior etapa de goberno e, ademais, ese tipo de intervencións de contar coa autorización do Congreso teñen que estar sempre respaldadas por resolucións das Nacións Unidas. Grazas, señor Puentes. Señora Fouces. Non hai máis intervencións. Ben, non podemos aceptar a proposta que nos facedes porque realmente para nós este parágrafo foi redactado con moitísima sendo moi consecuentes no que estamos a decir e efectivamente o que nos entendemos que non se lexitime ningunha das razóns polas que os centros de poder decidan intervencións militares unilaterais e ilexítimas. Entendemos que todo o que está acontecendo en este momento, por moitos avales que en un momento dado poidan ter, está dando lugar a todo isto. Por lo tanto, nós non estamos en disposición de aceptar a proposta do PSOE. Señor Moreira, ten a palabra. Brevemente, simplemente para comunicar que imos votar a favor a proposta de acordo. A proposta de acordo, señor Puentes. Sí, lamentamos que non se este de acordo porque creo que se estaba dicindo prácticamente o mesmo, pero polo menos concedéndolle a algunhas institucións con moitas eivas a capacidade de trazar acordos internacionais. En todo caso, como o espírito en xeral o compartimos, imos votar a favor. Ben, pois entón sometemos o punto a votación. Votos en contra da moción ningún, abstencións ninguna, votos a favor. Apróbase por 24 dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Ben, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación, no seu caso, da proposición do Grupo Municipal de María Pontevedra sobre readaptación da sinalización horizontal e vertical de diversas plazas destinadas a vehículos de servizos sanitarios. Sométese a votación. Hai algún posicionamento contrario?
Se non, dase por admitida a urxencia de todos os grupos, señor secretario. Ten a palabra a señora Moreira. A señora Moreira. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Os servicios de transporte sanitario que percorren o noso municipio se atopan nos entornos dos centros de atención ambulatoria con que as prazas destinadas para este servizo non se adaptan á súa envergadura ou ben falta sinalización vertical ou se precisa un repintado horizontal. Logo de entrevistarnos con técnicos dos servicios de emerxencias sanitarias e visitar os centros de atención ambulatoria, fixemos unha relación coas deficiencias detectadas. Algunha delas son: non dispoñen de praza de estacionamento para os servicios de emerxencias fora do recinto sanitario, como sucede no PAC da Parda, onde o acceso ao centro sanitario se encontra ocupado por vehículos particulares. O ben as prazas existentes están permanentemente ocupadas por vehículos particulares que contan cunha tarxeta de autorizados, cando é un estacionamento sinalizado para vehículos de emerxencias sanitarias acreditados. O vemos na Virxe Peregrina. No Centro de Saúde de Lérez, as prazas resultan de tamaño insuficiente pola envergadura dos vehículos. Cabe recordar que unha ambulancia medicalizada precisa sobre 9,10 metros de longo para baixar unha padiola. Nalgúns casos, a falta de sinalización vertical e horizontal está en mal estado, de xeito que apenas se distingue, como no caso de Monteporreiro. Ou xa non existe sinalización nin espacio habilitado para estes vehículos, como sucede na Casa do Mar de Bollabao, ou en Ponte Sampaio tamén. Tendo en conta o dito, é unha realidade que os técnicos teñen un serio problema diario ao desempeñar o seu traballo, do que tamén somos vítimas os usuarios. Por isto, Marea Pontevedra propón ampliar a lonxitude e a anchura das prazas segundo a necesiten, repintar a sinalización horizontal e poñer vertical nos lugares que se precise a tal efecto. En concreto, no Centro de Saúde de Virxe Peregrina se valore pintar un cebreado diante da subida das escaleiras de acceso onde poidan estacionar os vehículos, xa que as prazas existentes ocupadas por vehículos particulares con tarxetas de autorizados. Poñer sinalización vertical a tal efecto e durante as festas de Peregrina poñer ao pé da rampa da baixada que existe unha senal provisional, xa que queda espacio suficiente. Sen invadir o carril de saída de tráfico. Na Parda, sinalizar prohibido circular agás os vehículos de emerxencias, prohibido estacionar en todo o recinto agás os vehículos de emerxencias e indicar a existencia dun aparcamento público disuasorio nas inmediacións do centro. No Centro de Saúde de Lérez, facer un repintado adaptando a novas dimensións das ambulancias. Neste momento están ocupando un carril da rúa. Poñer sinalización vertical e no caso de que se cambie a ubicación da plaza existente. En Monteporreiro, que se despraza a praza existente quedando máis próxima á rampa de acceso e facer un repintado e poñer unha sinalización vertical de vehículos de emerxencias. Na Casa de Mar de Mollabao, que se desprace, poñer sinalización vertical e horizontal fora do túnel e instar as administracións competentes a que valoren poñer unha praza de estacionamento no interior do devandito túnel. En Ponte Sampaio, estudar crear unha praza para vehículos de transporte sanitario e poñer sinalización vertical e horizontal nas cimentacións deste centro que carece dunha plaza. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Rey, ten a palabra. Vamos a votar a favor de esta moción sin que sirva de precedente porque no es una moción para traer al Pleno de Pontevedra. Entiendo que debería haberse tratado en la comisión correspondiente. Muchas gracias, señora Moreira. Señor Iván Puentes, ten a palabra. Nos imos votar a favor tamén. Bueno, señor
resposta a unha demanda que os profesionais sanitarios nos teñen trasladado desde hai tempo tamén, e entendemos que é unha cuestión fácil, doada, barata para cumprir tamén incluso por parte do Concello, e que melloraría sin dúbida as condicións de seguridade para todos os cidadáns de Pontevedra que acuden aos centros de saúde. Por lo tanto, imos votar a favor. Moitas grazas. Señor Vara Torres, ten a palabra. Sí, moitas grazas. Ben, non sei se o Grupo de Marea Pontevedra establece algún tipo de relación entre a extensión das mocións e a práctica da oposición. A extensión e cantidad das mocións, non? Porque teñen unha produción moi elevada. Eu creo que no labor da oposición non é tan importante a cantidade como a calidade, non? En todo caso, tamén creo, compartindo o argumento que se citou anteriormente por parte do Grupo de Ciudadanos, que a esta moción viríalle ben un paso polo debate da Comisión e incluso un paso polo informe dos técnicos. Vostedes teñen pouca paciencia para esperar a que se traten as mocións nas comisións e así saen as veces, non? Por exemplo, eu creo que aquí hai erros de concepto, non? Sobre todo cando nos piden que fagamos cuestións que non son da nosa competencia. Debería tamén levar un primeiro apartado que fose instar ao Goberno ou a quen corresponda. Desde logo, nós no interior do espazo do centro da Parda non temos ninguna competencia para actuar, como tampouco temos na vía na que está o centro de saúde de Ponte Sampaio, que é de competencia autonómica, por lo tanto non podemos facer aí un estacionamento para ambulancias. En todo caso, como temos unha visión ampla e ambiciosa das melloras que hai que facer na contorna dos centros de saúde, estamos levando a cabo actuación nese sentido, como se fixo no hospital, como se fixo no ambulatorio ABS Peregrina, como se vai facer tamén no de Monteporreiro e en outros centros sanitarios, pois, vendo o lado positivo desta moción, pois imos votar a favor, aínda que lle recomendaría que tivese un pouco de paciencia, porque lle ofrecemos tratala na seguinte comisión, podería vir ao próximo pleno e viría seguro que moito mellor resolta a parte propositiva. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Vara Torres. Señora Moreira. Moitas grazas. Esta moción non se trata dun capricho noso. Foi presentado o 14 de marzo, xa no rexistro do Pleno. Marea Pontevedra pon voz ás deficiencias que os servicios sanitarios atopan diariamente cando realizan o seu traballo na procura de garantir a calidade de servizo dos traballadores e, en consecuencia, dos usuarios. Pensamos que os custes serán menores en relación ao beneficio conquerido e detectar estas deficiencias e solucionalas debería ser responsabilidade do Concello e non unha preocupación dos técnicos sanitarios. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Somete o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto seguinte, que mocións urxentes, que eu saiba non hai ninguna. Control e seguimento do Goberno local, dación de conta do expediente de modificación de crédito 1 e 2 de 2016, do Concello do Instituto Municipal de Deportes. Alguna intervención? Non hai intervencións. 19, dación de conta da liquidación dos orzamentos xerais de 2015. Alguna intervención? Sí, señor Aval, ten a palabra. Perdón. No pasa nada. Me gustaría decir aquí, si quiere el concejal Raimundo González rectificarlo, el superávit del ejercicio de 2015 es de 1,2 millones de euros, nada más. Atento, señor Aval, porque xa o dixo un compañeiro seu hai un pouco. Señor González Carballo, lea o informe de intervención que viña para o pleno e máis ben é un 800. Pero lea o que xa lle ven aí. Podía aproveitar para facer un ruego. Que falaron hai un momento do Centro de Saúde de Ponte Sampaio, hai unha pancarta ali do Partido Popular das eleccións xerais, a ver se a podían retirar. É que xa queda para as seguintes que veñen agora. Moitas grazas polo rogo, terás en conta, supoño, por parte do Partido Popular. Pasamos ao punto seguinte, que é punto número 20, dación de conta do acordo da Xunta de Goberno Local de solicitud de subvención para a prestación de servicios sociales ao Aveiro
do Decreto 99/2012. Algúna intervención? Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, despois de ler detidamente a solicitude de subvención e comparala co que se fixo ano pasado, comprobo que non teñen vostedes, aínda que vayan presumindo delo, moito interés na prestación dos servicios sociais e voulles explicar o porqué do meu comentario. Na modalidade básica ou de libre concurrencia, Servicio de Xestión Directa do Concello, gastaron vostedes no ano 2015 23.789 horas e aínda así teñen lista de espera, pero resulta que para este ano solicitan vostedes 21.420, é dicir, 2.369 horas menos a pesares da lista de espera. Como se pode explicar isto? Pois moi sinxelo. Non invirten o que deberían en servicios sociais porque prefiren poñer cartos para o hormigón. Tendo esa lista de espera e sabendo que as persoas que solicitan o servizo son persoas que o necesitan e que fan co pago tamén aporta cartos a Xunta de Galicia, non todo pon o Concello, por que non aumentan vostedes de verdade o presuposto e non poñen máis persoal? Non me veñan coa historia de que si a lei o impide, porque cando queren, ven que saben contratar asistencias técnicas. Na modalidade de dependencia é vergoñenta a desidia que hai. Desprezan vostedes 210 horas, coa falla de horas que teñen, que a Xunta ofrécelles a maiores das solicitadas por vostedes. E a razón que aducen é a falta de presuposto por parte do Concello. Non lles dá vergoña dicir iso cando logo salen presumindo de que teñen superávit? Como non van a ter, se non invirten os cartos nas necesidades dos cidadáns? Saben vostedes, señores do Goberno, o número de miles de horas que están a perder os usuarios do SAF polo seu desleixo? Non nos veñan coa excusa de que a Xunta paga ahora 9,70, que xa estou farta de oír iso, e que a vostedes cobra ya a empresa que vostedes contrataron e a que agora vanlle prorrogar o contrato a 15,03. Os 9,70 son os mesmos para todos os concellos de Galicia, independientemente da cor política. Voulle poñer uns cantos exemplos para que, como dicía o anuncio, busque, compare e se encuentra algo mejor, cómprelo. Pois van ter que mercar, porque as cousas neste goberno están a facerse mal nos servicios sociais. No SAF de ambas as modalidades, pero no da dependencia é de traca. Non foron vostedes quen nin de usar o límite disponible de horas. Isto é un desleixo incrible, incrible. Como lles decía, voulles dar uns exemplos. Pontevedra, 82.539 habitantes, concedéronlle polo SAF de dependencia 321.752 euros. Esa é a cantidade que recibiu o noso Concello polo SAF de dependencia. Vamos a ver agora o que recibiron as 7 grandes cidades. A Coruña, 2.287.148,28 euros. Se vostedes o fixeran como na Coruña, agora mesmo os pontevedreses teríamos 774.000 euros, non 321.000. En Santiago, con 95.000 habitantes, 514.000 euros. En Lugo, con 98.000, 779.000. En Ourense, con 106.000 habitantes, 1.026.000. En Vigo, con 295.000 habitantes, 1.518.000. En Ferrol, con 69.000, 1.482.000. Se aquí se fixera como ali, teríamos 1.439.000. Que lles parecen estes datos das grandes cidades? Non lles gustan, non? Pois se nos quedamos con un concello máis pequeno xa é de pena comparar. Vilagarcía, 37.000 habitantes, 296.000 euros. Poderíamos ter, se o fixéramos como a eles, 330, un pouquiño máis do que xa temos. A Estrada, con 21.000, 355.000 euros. Lalín, con 20.000, 345.000. Poio, aí ao ladiño, con 16.000, 271.000. En Marín, con 25.000, 210.000. E xa para rematar, porque xa é vergoñento, Ponte Caldelas, que ten 5.540, percibiu 291.000 euros. Se aquí se fixera como ali, estaríamos a cobrar 4 millóns de euros, que serían para todos os pontevedreses que teñen o SAF de dependencia. A nosa pregunta é: van vostedes, señores do Goberno, facer algo ao respecto? Isto é unha autolimitación por parte de vostedes que non son capaz de entender, e a onde nos queran levar a todos os cidadáns de Pontevedra tampouco entendo. Se atendemos ao presuposto do ano pasado para o SAF, 804.000 euros, se sumamos as aportacións da Xunta e os copagos dos usuarios, o Concello acabou poñendo do seu peto 184.615 euros. 2,43 veces menos do que gastou o señor Bará en poñer hormigón diante do hospital. Aí é onde se ve canto lles importan a vostedes os problemas reais dos pontevedreses. Xa remato, porque, bueno, traen a dación de conta do que veñen de solicitar, dame pena porque que poucas aspiracións teñen, demostran con esta solicitude, señores do Goberno, que non lles importa nada todo isto. Que pena de Pontevedra. Moitas grazas. Non me dixo se lle gustou o hospital, gustoulle como quedou? Non. Bueno, está ben sabelo. Está ben sabelo que non lle gustou. Iso é o que doi, iso doi moito, eso. Señora Fouces, ten a palabra, va.
Bueno, vou ser breve. Como diría miña nai, o falar non ten cancelas. Francamente, alucino. Nos levábamos como 2 anos intentando que nos dera a Xunta 6.000 horas máis, pouco menos que nos tuvemos que poñer de seonllos para que nos deran 6.000 horas máis. Asumímolas nós por libre concurrencia, despois a Xunta, cando tuvo a ben, non las deu. Mire, para que aumenten unha hora no SAF de dependencia, hai que botar meses colgados do teléfono, chamando, porque como eles teñen que poñer algo, por suposto, non o que deben, algo de diñeiro, o que argumentan, e co argumentan con certa lóxica, é non temos partida para aumentarvos as horas. Independentemente da lista de espera que teñamos en dependencia ou deixemos, lles trae exactamente igual. Nos, na lista de espera que temos, como vostede dice, en libre concorrencia, non é tal lista de espera. Aí hai persoas que se están anotando porque nos permitimos que se anote as persoas que en principio non teñen nin siquiera valoración de dependencia. Nin siquiera ningún grado, estou falando eu, nin siquiera ningún grado de dependencia. Polo tanto, aí hai xente que está apuntada con previsións de futuro e a nos parece mal. Nos parece incluso que estamos a traballar con outros criterios que ao mellor en outros sitios non se están facendo. Cando a Xunta de Galiza, por fin, tome a determinación de que a dependencia non pode recaer desta maneira brutal nos concellos cos que estamos moi mal financiados para poderlo soportar, ao mellor aí empezarán os grandes recortes da dependencia, porque se dará conta da cantidad de diñeiro que hai que mobilizar, que non creo que estén en condicións de facelo. Nos, polo de agora, seguimos dando conta do recado. Sempre que temos a posibilidade de pedirlle á Xunta de Galiza que necesitamos máis horas para a dependencia, yo pedimos, estamos dispostos a mobilizar máis diñeiro para a dependencia se a Xunta non lo autoriza. E aí seguimos. Non botei en falta que non dixera nada de todos os programas que a Xunta non subvenciona e todas as cousas que temos que sufragar exclusivamente por o noso peto. E polo seu tamén, polo seu peto tamén. Moitas grazas ás dúas. Pasamos ao punto seguinte, que ven sendo coñecemento das resolucións e decretos tanto da alcaldía como dos concelleiros responsables. Algúnha intervención? Non? Preguntas. Hai unha pregunta do Grupo Municipal do Partido Popular en relación coa limpeza dos terreos na rúa Otero Pedrallo e a rehabilitación da Ponte do Couto. Señora Cañizares, ten a palabra. Bueno, xa un pouquiño tarde, pero imos aló. Ben, presentamos unhas preguntas para facer aos concelleiros de limpeza viaria, de patrimonio, medio ambiente e do rural, baseadas na exposición de motivos que presentamos o día 14. Vale. Bueno, expoño os motivos. O Camiño de Santiago na ruta portuguesa do Concello de Pontevedra discorre en boa parte pola parroquia de Tomeza e vai a carón do río que coñecemos como dos Gafos. O río dos Gafos é un espazo de interese natural, de interese local, protegido pola Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia. E cando chegamos tamén á cidade de Pontevedra polo Camiño Portugués, na entrada da cidade, polas rúas da avenida Conde Bugallal e Otero Pedrallo, onde está o albergue de peregrinos, dende esta rúa hai un acceso a unha das pontes máis antigas do río dos Gafos, que é a Ponte do Couto. Hai dúas asociacións que xa presentaron no seu día escritos para a conservación deste ponte. Unha é a Vai polo Río e outra é tamén a Asociación de Amigos do Camiño Portugués. Segundo, hai un cartafol da Asociación Vai polo Río onde fala de como é a ponte, de que cousas se encontraron nese momento ali, que pode ser que se sean indicadores que esta ponte sexa romana. Ben, os peregrinos e camiñantes que chegan a Pontevedra teñen unha imaxe de benvida que non é a que representa a nosa cidade, chea de beleza, pois aí atópanse cun vertedoiro ilegal que cada vez é máis grande. Entón, as nosas preguntas aos concelleiros é
bueno, tedelas aí redactadas. Cada canto tempo pasan os equipos de limpeza do Concello por esta zona e retiran todo o lixo acumulado no camiño que leva a Ponte do Couto. Non que valeiren nos colectores, senón que retiren televisión, rodas, etc., que hai no camiño, nas beiras das leiras con blindantes. 2. Esta paraxe está considerada espazo natural de interese local protexido, porque é patrimonio do Concello de Pontevedra non amosa interese na rehabilitación desta ponte do paraxe que a rodea. 3. Porque o medio ambiente do Concello de Pontevedra non controla o vertedoiro ilegal que se produce neste punto de entrada á cidade. E 4. Bueno, pois imaginade isto nas rúas centrais ou nas rúas do centro de Pontevedra, en Rúa Benito Corval ou mesmo na Michelena. Considérase rural esta zona e por iso non ten o mesmo tratamento na recollida de lixo que si fora no centro ou nalgúns dos barrios centrais da cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cañizares. Señora da Silva, ten a palabra. Bueno, como esta pregunta está dirixida a varios concelleiros e concelleiras, eu vou contestar unha parte. O meu compañeiro Luís Bará, que tamén tiña encendido, vai contestar outra parte. Hai preguntas que na pregunta xa traen a resposta. A primeira pregunta, que xa vostede leu, pois, lóxicamente, coa regularidade contemplada no contrato. A empresa cumple co contrato que ten establecido e os técnicos municipais comproban que así o fan. Non se pode confundir, como parece que vostede quere, vertidos incontrolados coa situación que se dá, que vostede parece que quere decir aquí. Por lo tanto, a primeira pregunta, coa regularidade contemplada no contrato. A segunda pregunta, a resposta é, claro que amosa interese, pero deso creo que é do que lle vai falar o meu compañeiro. A terceira pregunta, medio ambiente do Concello non controla, non é que non é medio ambiente do Concello, é o Servizo de Disciplina Urbanística e Medioambiental do Concello de Pontevedra o que sí controla estas situacións. Entón, digolle que sí se controlan estas situacións por parte do Servizo de Disciplina Urbanística e Medioambiental do Concello. E a cuarta pregunta é curiosa, porque a diferencia na recollida está establecida no contrato, en función de cada zona, contrato que foi asinado no seu momento polo alcalde do Partido Popular, Juan Luis Pedrosa. É ese contrato o que diferencia zonas. Lóxicamente, contesteinas a todas. Imagine isto na Rúa Benito Corval ou mesmo na Rúa Michelena. Pon usted. Eu imagineino. E considérase rural esta zona? Parte sí, parte non. E por iso non ten o mesmo tratamento na recollida de lixo que se foran no centro ou nalgúns dos demais barrios da cidade. E o que lle contesto é a diferenza na recollida ben establecida no contrato que no seu momento asinou Juan Luis Pedrosa. Moitas grazas, señora da Silva. Señor Bará, ten a palabra. Ben, recoméndolle que mellore un pouco as súas fontes de documentación a respecto do ámbito do Enil e tamén da suposta natureza romana desa ponte, que está xa constatado que non é romana. Hai restos arqueolóxicos que apareceron aí de orixe romana, pero non a ponte. A ponte é moi posterior. Pero, bueno, aquí como todo antigo se chama romano, se confunde romano con románico, e estas cousas, pois, paso que pasa. Con respecto á cuestión que ten que ver coa Concellería de Patrimonio Histórico, que non é patrimonio, que é outra concellería, non? Sí que teño que decir que o Concello, este Goberno, ten a máximo interese na rehabilitación desa contorna, que é un enclave que ten unha grande complexidade urbanística, ambiental, e tamén canto á mobilidade e a outros aspectos que están aí implícitos, tamén patrimonial, que temos esa actuación priorizada e incluída na estrategia urbana de fondo que solicitamos para os fondos europeos, a estrategia DUSI, e que se conseguimos esta financiación vai ser moito máis doado abordar unha solución global de todo ese espazo que non é unha actuación puntual de limpeza ou rehabilitación, senón que ten que ser unha actuación que cambie a organización do espazo e da mobilidade de toda esa zona. Non dé clave o cambio da función que cumpre nestes momentos a Rúa Otero Pedrallo, que terá que ser unha rúa de un único sentido e, polo tanto, mellorar moito a mobilidade peonil
e a accesibilidade e a mobilidade en xeral en toda esa zona, non? E iso posiblemente teña que tamén ir relacionado cunha mellora necesaria nos accesos, que son bastante mellorables e, podemos dicir, desastrosos as dúas estacións. E nesa tarefa esperamos contar, porque vai ser necesario, coa colaboración de Aguas de Galicia, cousa que xa lle transmitiu o alcalde de Pontevedra, o presidente da Xunta, porque para continuar todo o que se ten feito xa, que é moi importante na zona do Gafos, do Paseo dos Gafos, gustaríanos contar con esa colaboración para acometer a continuidade da senda peonil que agora está interrompida no contorno da estación de autobuses. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Bará. Non hai máis preguntas que eu saiba. Rogos, algún rogo? Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Simplemente vou facer un rogo, fareino tamén na xunta de portavoces, pero é para rogar que os expedientes para consulta estean a disposición dende o momento da convocatoria e non dende o sábado. Perdemos día e medio de posibilidade de consulta. Entón, se se convocan os plenos os xoves, son normal que os expedientes estén a disposición dende o momento da convocatoria. Señor secretario, quere falar? Eu non... É que non sei a que se refire. Terceiro. Pois que se especifique, por favor. Xa, pero que nos, os da oposición, si Varano nos lo di, non o temos claro. Se non hai máis rogos ni máis preguntas, levanta a sesión. Boa tarde a todos e a todas.